Moi bo día a todos e a todas, benvidos á sesión ordinaria do Pleno do Concello correspondente ao mes de outubro. Damos a benvida aos membros da Corporación, ao señor Secretario Xeral, señor Interventor Xeral, personal municipal que nos acompaña, xornalistas e tamén todos aqueles que nos siguen dende a tribuna de convidados e a través do streaming. Como saben, comezaremos este pleno como todos os plenos ordinarios, guardando tantos minutos de silencio como mulleres foran asasinadas pola violencia de xénero dende o anterior pleno. Segundo os datos que facilita a Delegación do Goberno contra a Violencia de Xénero, o número de mulleres asasinadas no ano 2025 é de 28, quedando 36 menores orfos e orfas no 2024, 16 no 25 e 485 desde o ano 2013. O número de menores asesinados ou asesinadas ascende a 3 no ano 2025. Desde o pleno do pasado mes de xullo confirmáronse 2 asasinatos. O 16 de setembro de 2025, Ginesa, de apelidos non coñecidos, de 64 anos en Cartagena, Murcia, e o 28 de setembro, unha muller de identidade non coñecida de 29 anos en Sevilla. Por lo tanto, solicito a todos que nos poñamos en pé. Moitas grazas. Paso a dar lectura á declaración institucional do Concello da Coruña con motivo da declaración por parte da ONU do 2025 como Ano Internacional das Cooperativas. O Concello da Coruña, como institución comprometida co fomento da economía social e do cooperativismo na cidade, quere expresar a súa satisfacción pola decisión da Organización das Nacións Unidas de declarar o ano 2025 como Ano Internacional das Cooperativas, baixo o lema "As cooperativas construen un mundo mellor". A Coruña é unha cidade cun tecido diverso, cunha realidade urbana e tamén rururbana que se enriquece coa pluralidade dos seus sectores económicos e sociais. Neste contexto, a economía social e o cooperativismo representan unha oportunidade de futuro. Contribúen a xerar emprego estable, a promover a igualdade de oportunidades e a impulsar a innovación, a vez que reforzan a cohesión da comunidade. As cooperativas forman parte esencial da economía social, sendo unha das ferramentas máis sólidas para demostrar que o progreso económico pode ir da man do respecto ambiental e da equidade social.
Non falamos só dunha maneira de organizar empresas, senón dunha visión compartida que aposta pola participación democrática, pola inclusión e polo compromiso cos retos do noso tempo. Na provincia da Coruña, a creación de cooperativas duplicouse nos últimos 5 anos, pasando de 21 constitucións no 2020 a 42 no 2024. O noso municipio acolle ao redor do 20% destas novas entidades, o que mostra a capacidade da Coruña para atraer proxectos vinculados á economía social e á innovación. O Concello leva anos traballando a favor do emprendemento cooperativo e do desenvolvemento local a través de programas propios, de accións conxuntas e de compartir espazos con entidades representativas do territorio. A colaboración público-privada, articulada a través de instrumentos como os convenios de colaboración, é unha mostra do valor de sumar esforzos para consolidar proxectos con capacidade transformadora. O Ano Internacional das Cooperativas é unha ocasión para poñer en valor este camiño e para reforzar as políticas públicas que favorezan o nacemento e a consolidación de empresas cooperativas. Supón tamén unha oportunidade para avanzar cara a unha maior intercooperación e para facilitar o acceso aos fondos europeos e estatais que dan prioridade á economía social como eixo de desenvolvemento. Con esta declaración, o Concello da Coruña únese á celebración mundial do Ano Internacional das Cooperativas e reitera o seu compromiso coa promoción de modelos económicos máis xustos, sostibles e innovadores. Queremos que a nosa cidade siga sendo exemplo de boa gobernanza, de dinamismo económico e de aposta pola inclusión, traballando sempre en consonancia cos obxectivos de desenvolvemento sostible. Hoxe facemos un chamamento á cidadanía, ás entidades sociais, ás institucións e ao conxunto do tecido económico para que compartan este espírito e se sumen á celebración, contribuindo a construir unha Coruña máis próspera. Con esta declaración, a Coruña únese á celebración do Ano Internacional das Cooperativas e reafirma o seu compromiso coa promoción de modelos económicos sostibles, xustos e innovadores, amosando como as cooperativas contribúen á construción dunha cidade máis solidaria, sustentable e equitativa. Continuamos coas comunicacións de alcaldía que xa rematan con esta declaración e pasamos ao asunto 2 e 3 da área de alcaldía. Señor secretario. Asunto número 2, comparecencia no procedemento ordinario 4204/2025 promovido pola Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia contra o acordo plenario do 5 de xuño de 2025 da aprobación definitiva da ordenanza reguladora das vivendas do uso turístico da Coruña. E asunto número 3, comparecencia no procedemento ordinario 4213/2025 promovido por GLV contra o acordo plenario de 5 de xuño de 2025 da aprobación definitiva da ordenanza reguladora das vivendas do uso turístico da Coruña. De conformidade co aprobado na Comisión de Portavoces, se dará conta destes asuntos e se pasará directamente a votación. Ben, pois como xa teñen na documentación, se trata de 2 acordos plenarios no que se establece o personamento nos 2 procedementos ordinarios onde se recurre á ordenanza das vivendas de uso turístico e tamén se acorda conferir a representación municipal tanto o director da asesoría xurídica como os letrados dos servicios xurídicos municipais. Polo tanto, sen máis, procedemos á votación do asunto número 2. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Asunto número 3. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Consellería de Economía e Planificación Estratégica. Asunto número 4, señor secretario. Aprobación definitiva da nova ordenanza fiscal número 6, reguladora da taxa pola prestación do servizo de recollida, xestión, transporte e tratamento de residuos de competencia local para adaptar a Lei 7/2022 do 8 de abril de residuos e solos contaminados por unha economía circular. Ten a palabra o voceiro do Goberno, señor Laje Tuñas, e despois hai unha quenda de debate de 4 minutos. Señor Laje, cando queira. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todas e a todos. Hoxe traemos aquí a pleno a aprobación definitiva da ordenanza número 6, que, como saben, é a que regula en termos fiscais o coste de recollida, xestión, transporte e tratamento de residuos. Unha actuación semellante a que teñen que aplicar o resto de concellos en Galicia e no resto de España para axustar os seus canons ao regulamento aprobado por Bruselas e que aprobamos xa de xeito inicial neste mesmo pleno pasado mes de xullo.
Cabe contextualizar o punto no que estamos. Despois da aprobación inicial no mes de xullo, abreuse un período de participación pública onde só consta dúas alegacións o conxunto do articulado e da modificación da ordenanza fiscal número 6. Unha delas corresponde a un grupo político, neste caso do Partido Popular. Non debemos de evaluar se o feito de que houvese moita ou pouca participación significa algo, pero en calquera caso o que sabe a maioría da poboación informada e que se interesou por este asunto é que o que estamos a cumplir é a transposición dunha directiva comunitaria. Esta transposición de directiva comunitaria hai un tempo para facela, nos estamos no límite neste ano 25. Cabe recordar que foi o propio Concello de Madrid un dos primeiros en aplicala, e significa ni máis nin menos que trasladar os costes dos servizos aos cidadáns. É dicir, que non podemos ter un servizo que sea deficitario. Neste caso, cabe recordar que o coste dos servizos ao que alude a ordenanza número 6 está por debaixo da metade do que sufraga calquera cidadán cos seus impostos. Por lo tanto, estábamos nunha situación, pois, comparativamente con calquera concello, eu podría aquí facer unha referencia a todas as capitales de provincia en España e veríamos como, según os datos do ano 2024, somos a quinta provincia con menos, a quinta capital de provincia, perdón, con unha cuota máis baixa. Isto non é máis que nada información, é un tema estadístico. Evidentemente, hai moitas singularidades e características moi diferenciadas dependendo de como se prestan os servicios, incluso como naceron, como se desenvolveron. Por lo tanto, non importa máis que un dato numérico que os cidadáns ás veces tamén fan esa comparativa. Se nos aproximamos un pouco máis ao noso país, creo que podo decir, poden comprobar calquera de vostedes, que a Coruña é a cidade de Galicia que ten o coste máis baixo en termos de impostos sobre recollida e tratamento de residuos. Cabe recordar, por falar da outra cidade que tamén ten un volumen importante de habitantes, como é Vigo, que este ano teñen que afrontar un coste de 138 euros anuais. Sin ir máis lonxe, nos concellos limítrofes tamén vemos subidas relevantes. Concellos limítrofes como Arteixo, onde o recibo subiu un 28% e os costes están por riba dos 100 euros. E máis, o con os nosos socios de fai anos, o Consorcio das Mariñas, estableceu este ano unha cuota de 169,88 euros por ano, que é bastante máis do que pode chegar a pagar un fogar medio coruñés no ano 2027. Cabe recordar, como lles decía ao comenzo, que a normativa europea obriga a repercutir o custe do servicio nos usuarios. No noso caso, a recadación non cubre nin a mitade dese custe. Partemos dunha tarifa moi baixa, seguimos a ser, despois desta aprobación que se produzca en pleno, a cidade de Galicia que ten o recibo do lixo máis baixo e, ademais, entramos nunha parte que eu creo que é importante, na posta en marcha de medidas de concienciación cidadá para a reducción da xeración de residuos e na correcta reciclase dos mesmos. A través desta ordenanza fiscal, na Coruña imos aplicar un novo modelo que consistirá nunha cantidade fixa e nunha cota variable en función do consumo de auga e do roteiro de recollida conforme ao contrato de lixo que temos.
As variables inclúense para que as familias con menos membros e, polo tanto, con menor produción de residuos paguen menos. Non estamos inventando nada. Por agora, os modelos que existen son os que se poden aplicar e todo quedará condicionado a unha evolución futura que teña que ver cos novos contratos que se establezcan nos vindeiros anos. É evidente que buscar un equilibrio entre a xeración de residuos e a repercusión xusta do seu custe é algo que busca calquera administración. Se intenta acertar con esta ordenanza reguladora e tamén se intenta cumprir co que é unha obriga legal. Cabe recordar que a proposta, para todos os que poidan estar seguindo o pleno, é que no ano 2026 a cantidade fixa sexa de 60,98 euros, a que se tería que sumar unha variable en función de metros cúbicos de auga consumidos mensualmente e outra vinculada ás rutas do transporte de recollida de lixo. Tanto a cantidade fixa como a variable irán experimentando actualizacións progresivas ata o ano 2029. É dicir, non se fai unha subida desproporcionada pasando de 0 a 100, sino que se fai de maneira progresiva para poder adaptala a partir do ano 27 aos novos contratos e ás novas actualizacións derivadas de todas as políticas de reducción de residuos e as variables que se introduzcan cos pregos que haxa desde o ámbito ambiental. Facémolo así porque entendemos que é unha transición máis suave, que mantén máis estable a cantidade fixa, se intenta evitar un impacto directo nas economías familiares e, de paso, tamén ir concienciando a cidadanía sobre a importancia de coidar os nosos recursos hídricos e de fomentar os aforros en términos de economía sostible. Quero rematar recordando que non estamos a poñer en marcha unha medida illada, sino unha norma que é acordada no seo da Comisión Europea, a cal se transpón ao ámbito estatal e así se traslada ao ámbito municipal. O feito de que non se actualicen as tarifas podría ter implicacións de sancións económicas para todas aquelas entidades locais que non o fagan. E, polo tanto, estamos a falar concretamente dos concellos de máis de 5.000 habitantes e, polo tanto, non só a cidade debe de cumprir, sino que debe de facelo da mellor forma posible. Poderíalles dar exemplos, eu creo que os coñecen, non se trata de salientar aquí canto costa noutro concello, pero a realidade é que os números permiten ver que a formulación progresiva da aplicación desta taxa vamos a levala con un período bastante suave. Creo que a ninguén lle gusta pagar máis, creo que é preciso adaptarse ás normas e creo que tamén é preciso actuar con certa coherencia. Creo que a xestión dos residuos é un dos retos que hai non neste concello, sino en xeral, e, polo tanto, creo que cada vez se prestará menos á demagoxia e máis á responsabilidade á hora de abordar debates destas características. Desde o punto de vista fiscal, o que estamos a facer é ni máis nin menos que cumprir cunha normativa. Entendo perfectamente algunhas formulacións que teñen feito os grupos con respecto ás melloras que se poidan introducir, aos servicios e incluso a cuestións que teñen que ver con políticas concretas que supoñan incrementar a concienciación e tamén a reducción de residuos. Todo iso forma parte seguramente deste debate, pero de debates un pouco máis amplios. En calquera caso, estamos diante dunha decisión que ten que ver con un marco normativo e o que estamos a facer é aplicala. Creo que, sendo respetables as alegacións formuladas, creo que non teñen encaixe dentro do marco ao que estamos a referirnos e, polo tanto, hoxe trátase de dar o seguinte paso, que é a aprobación definitiva. Se houbese posibilidades de millora na ordenanza número 6,
Creo que imos a ter oportunidade, antes de que remate o ano, de abordalo. En calquera caso, decirle aos grupos municipais que se consideran que hai algo que aínda pode ser modificable, pois estamos abertos, ca man tendida, a intentar introducir melloras. E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Comezamos o turno de intervencións polo BNG, señor Jorquera. Moitas grazas. Como xa se explicou, a esta ordenanza tan só presentaron alegacións a Asociación Provincial de Empresarios da Hostalería e o Grupo Popular. Con respecto ás alegacións da Asociación Provincial de Empresarios da Hostalería, aínda que discrepe da ordenanza, é de salientar que recoñeza que dá cumprimento a unha obriga legal que establece que os cidadáns deberán pagar conforme o custo real do servizo e que valore positivamente o compromiso de aplicar unha suba gradual. Quero lembrar que o BNG, na negociación desta ordenanza co goberno local, unha das cuestións que propuxo foi precisamente o establecemento dun período de adaptación para aliviar o impacto que esta actualización terá nos cidadáns. Por ese motivo, nesta ordenanza introdúcese unha disposición transitoria para unha actualización gradual da taxa até 1 de xaneiro de 2029. Con todo, non compartimos, como alega a asociación, que para a hostalería sexa unha carga fiscal excesiva ter que pagar, ademais, unha taxa pola instalación de terrazas e unha taxa turística, algo que, segundo a asociación, vulnera os principios de capacidade económica e equidade tributaria recollidos no artigo 31 da Constitución. Con todos os respectos, é como se eu alego o mesmo por ter que pagar o IRPF, o imposto de circulación ou, entre outras, a taxa do lixo. Son feitos imponíveis distintos. Se un local de hostalería xera lixo, debe pagar a taxa correspondente. Se fai unha utilización do dominio público, do espazo de todos, instalando unha terraza para obter un aproveitamento económico, que menos que pague, e a taxa turística a quen já hai que repercutir é aos turistas. E estes días, nos que coñecemos a interposición dun recurso contencioso administrativo contra esta taxa, vimos en prensa turistas que decían cousas tan sensatas como esta. Os turistas xeramos residuos, consumimos auga e recursos, e iso hai que pagalo. Na alegación sexta, alega que a ordenanza non prevé bonificacións. Non é certo. Contémplanse, entre outras, reducións por dispor dun composteiro doméstico, facer entregas nos puntos limpos, boas prácticas no depósito de voluminosos, reducións por establecemento dunha adecuada separación de residuos, cun xestor autorizado para a recollida, tratamento e xestión de residuos, ou bonificacións para as empresas de distribución alimentar ou de restauración que colaboren, por exemplo, doando alimentos a comedores sociais e bancos de alimentos. Coincidimos, iso sí, en que o obxectivo da lei é avanzar con unha economía circular e fala expresamente de implantar sistemas de pago xeración. Por xeración. Por iso, o BNG cree que hai que avanzar nese obxectivo. Hai que incentivar que persoas e empresas reduzan, reciclen e reutilicen, que separen e depositen correctamente o lixo, e hai que avanzar cara a un novo sistema de contenerización aplicando sistemas que permitan realmente o pago por xeración e impidan que se vertan residuos sen control. As alegacións do PP en moitos aspectos son coincidentes coas anteriores. En calquera caso, xa que coñecemos o non polo non, o que está abonado o PP neste Concello, e tamén a súa demagoxia fiscal, porque resulta que a Xunta decretou unha suba do canon de Sogama do 64%, no Consorcio das Mariñas a taxa media é de case 170 euros, en Arteixo de máis de 127 e en Madrid, nalgúns distritos, chega aos 574. A diferenza do PP, como xa temos manifestado, o BNG prefire facer unha oposición útil. Como actualización desta taxa é unha obriga legal, centramos os esforzos en que houbese unha distribución xusta do esforzo fiscal que representa esta actualización. Que este maior esforzo fose acompañado dun sistema de exención, reducións e deducións que tivese en conta situacións de vulnerabilidade e as familias con menos recursos, pero que tamén incentivase boas prácticas en materia de reducción e reciclaxe, ou en establecer un período de adaptación para aliviar o impacto que esta actualización terá nos cidadáns. Pero quedan deberes por facer. É necesario un reforzo de inspección para penalizar as malas prácticas,
É necesario, dunha vez por todas, desenvolver campañas de información e sensibilización para facilitar que cidadáns e empresas fagan unha xestión correcta do lixo. E, por último, de nada vale unha adecuada separación se logo só se recicla unha pequena parte do lixo que chega á planta. Por iso, volvemos a verbalizar o desexo de que a licitación do servizo de xestión e tratamento de lixo deixe de dormir o sono dos sustos para que a planta de Nostián sexa, dunha vez por todas, unha verdadeira planta de reciclaxe. En calquera caso, e polas razóns expresadas, imos votar a favor da aprobación definitiva desta ordenanza. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno do Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Buenos días a todos y a todas y a todas aquellas personas que nos siguen por streaming y que nos acompañan en este pleno. Bueno, traen ustedes hoy una aprobación, como ustedes han manifestado, esta ordenanza fiscal número 6, reguladora de la tasa de prestación del servicio de recogida, gestión, transporte y tratamiento de residuos dentro de la competencia local, para adaptarla a la Ley 722 de 8 de abril de residuos y suelos contaminados para una economía circular. La verdad que dicho así, esto suena muy bien, pero si lo traducimos a Román Paladino nos encontramos que esta norma fiscal lo único que pretende es subir la tasa de basura un 43% a todos los coruñeses. Hablaba el señor Laje, cuando hacía su explicación, que el coste del servicio era de los costes más pequeños que había respecto a otros ayuntamientos. Yo no se lo voy a discutir, pero yo no hablo del coste del servicio. Yo hablo de la calidad del servicio. Y si es por la calidad del servicio que se presta en esta ciudad respecto a estos temas, los coruñeses no tenían que pagar. Tenían ustedes que indemnizarlos, porque ustedes están cobrando por unos servicios que no se prestan. Por otro lado, vemos que la ley tiene unos principios que ustedes ya, desde ese momento, de esta norma que pretenden aprobar hoy, no van a aplicar. La ley habla de que la necesidad de reducir la generación de residuos. Todos sabemos, en el origen, todos sabemos que no lo van a hacer, tal como lo están planteando. La ley pide aumentar el reciclaje. Esto es imposible. Ya sabemos que con Nostián, por mucho que queramos, esto no va a suceder. Y la ley pide minimizar el impacto ambiental. Y nos conocemos, desde luego, en este momento, qué medidas van a tomar al respecto. Ya digo, nosotros no estamos en contra de que se haga una ordenanza, pero no estamos en contra de esta ordenanza. Y le voy a decir una cosa. En un ayuntamiento como el de Santiago, esta misma ordenanza que se presentó se rechazó. Entonces, no es que estemos en contra en que se adapte la ordenanza a la ley, estamos en contra de la adaptación que están ustedes haciendo con esta ordenanza a la ley. Mire, nosotros estamos en contra por las formas porque al final todo ese principio que viene en la ley, que es necesaria una tasa específica, diferenciada, no deficitaria y ajustada a quien contamina paga, fomentando el pago por generación de residuos, no se está cumpliendo. En las propias alegaciones estábamos hablando de las formas, que no nos parecían las más acertadas. ¿Por qué? Hacen ustedes un cálculo del gasto, que supone en el estudio económico, del coste, mejor dicho, total estimado de 32,5 millones de euros. Vamos a ver, nosotros le hemos dicho y hemos manifestado que esto lo hemos consultado con personas, peritos que conocen el tema, son temas muy técnicos, que están ustedes en ese coste total, que están ustedes computando costes directos de todo medio ambiente sin diferenciar partidas ajenas como son las de recogida y tratamiento. Añaden partidas no vinculadas al servicio, como el alcantarillado, el mantenimiento de vertederos antiguos o amortizaciones, inversiones y gastos sin conexión demostrada con los residuos. Y también hicimos respecto a los costes indirectos. Se basan en el total de los empleados de medio ambiente sin que se dediquen exclusivamente a la basura. Luego hay una cuota, es verdad que hay una cuota variable, hay una cuota fija. En el tema de las viviendas va por el consumo de agua. O sea que puede haber una persona que consuma poca agua y que cree demasiados residuos, que genere muchos residuos, que esta persona va a pagar menos que aquella persona que consuma mucha agua y genere pocos residuos. Con lo cual, tal como es el espíritu de la ley,
ustedes lo que están haciendo, tal como están regulando, no cumple ese espíritu de que contamina paga. Y respecto a las actividades económicas, vamos a ver, no veo nada acertado el ejemplo que dio usted respecto a los hosteleros. Uno paga el IBI, uno paga el impuesto de circulación si tiene coche, si no, no lo paga. Los hosteleros tienen que pagar terrazas, que les han aumentado casi al doble el impuesto de las terrazas. Ahora tienen el problema de la tasa turística y aún por encima, ahora le vamos a aumentar casi un 43% en el aumento de la tasa del ISO. Bueno, y respecto al fondo. Ustedes, como dije antes, hablan de la calidad del servicio. Yo le voy a decir cómo están estos servicios. Recogida de basura. Estamos sin contrato desde el 2017. Como ustedes saben, en su día el Tribunal Superior de Justicia de Galicia anuló la adjudicación que ustedes habían hecho. Tratamiento de basura. Estamos sin contrato desde el 2020. Planta de Donostián no cumple la normativa, ni siquiera saben ustedes, pese a esa inversión de futuro que se pretende hacer ahí, que al final Donostián nunca va a cumplir los parámetros que pide la Unión Europea. Pero lo que más me llama también la atención, que ustedes en subir impuestos, se les llena la boca, 43%, no pasa nada, tal, y luego después a la empresa que gestiona Donostián, le han ustedes perdonado 7,3 millones de euros sin dar a día de hoy una explicación clara de que esa condonación de la deuda beneficie a los coruñeses. Hasta ahora nadie ha escuchado una explicación de por qué ese perdón de los 7,3 millones que le hacen una empresa privada que es Donostián y ahora aún por encima nos suben a todos los coruñeses un 43% la basura y el reciclaje. Ya le digo, ustedes van a hacer esta normativa. El problema no es solo lo que pretenden cobrarnos de más a los coruñeses y coruñesas. El problema es el servicio que nos se prestan. Van a cobrarnos más por seguir haciendo lo mismo y lo que están haciendo hasta ahora lo siguen haciendo mal. Ahora, es muy propio de los partidos socialistas, aquí en este caso apoyados por el Bloque Nacionalista, de poner impuestos. A ustedes les gusta mucho fiscalizar, les gusta mucho subir los impuestos a los españoles, lo estamos viendo en este momento en el Gobierno central, en el Gobierno del Estado. Nunca tanto se recaudó en este país. El 57% de los impuestos vienen del IRPF. La clase media ya no puede soportar más impuestos. La clase media está sufriendo con la inflación y ustedes, en vez de aliviar la situación, lo que hacen es poner un impuesto más. Un impuesto más que dicen ustedes lo vamos a poner de una forma progresiva para que no haya un impacto en las familias económicas. Oiga, no, digan la verdad. Lo hacen de forma progresiva porque es una medida electoralista. Que dentro de año y medio va a haber elecciones. Entonces no les interesa que se suba todo ahora. Una vez que pasen las elecciones, subirán ustedes ese 43%. A nosotros ese cuento no nos lo vamos a creer. Ya digo, cobran más, pero el servicio sigue siendo malo y no se presta. Muchísimas gracias por su atención. Gracias, señor Lorenzo. Turno do señor Laje. Gracias, señor alcaldesa. Señor Jorquera, manifestarlle sensibilidade e un grado de coincidencia elevado coas súas aportacións e decirlle que, desde logo, non só temos en conta a reflexión que fixo, sino que eu creo que compartimos que hai decisións que teñen que ver cun alcance, desde logo, estrutural e con reformas necesarias para ter en conta unha evolución positiva e que permita, ademais, un grado de concienciación máis elevado. Bueno, señor Lorenzo, non sei se empezar polo final, a verdade é que estaba tomando aquí unha serie de notas, pero eu creo que teño primeiro que agradecerlle que diga que temos certa intelixencia a hora de programar esa subida que a facemos por lei, non por gusto, non porque queiramos que a xente pague máis. Os costes dos servicios deben de ser repercutidos. Supoño que neso estará de acordo. E, efectivamente, ten razón. E non o digo eu, o di vostede. A previsión que temos é, precisamente, que o coste non se repercuta no ano 26 e no ano 27, é dicir, en 2 anos, senón que se faga nun período moito máis amplio. Porque, evidentemente, o impacto é menor.
Non é igual asumir unha subida en 2 anos que asumila en 5 ou en 6. E vostede dixo o correcto. Temos previsto seguir gobernando, como vostede dixo. Eu entendo que vostede, cando menos, sea capaz de recoñecer que traballamos con planificación. E a planificación é unha subida progresiva. Progresiva significa que no que resta de mandato o impacto vai a ser moito menor. Moito menor que que? Pois que comparativamente o que están facendo outras cidades. Pode mirar todas as capitales de provincia o que está sucedendo. Vostede dixo, bueno, teñen previsto subir impostos no seguinte mandato. No seguinte mandato, se hai que facer algunha subida de impostos, se explicará, señor Lorenzo, se explicará. Pero, en calquera caso, quero decirlle que o que temos é planificación. Planificación para que o impacto que reciban os cidadáns no recibo non sea pois desmesurado, que sea un coste que se vai asumindo progresivamente. Vostede dixo que non estaba de acordo cas formas. De feito, tomei nota, non estamos en contra, pero estamos en contra. Estamos en contra por las formas. Entón, señor Lorenzo, se están en contra polas formas, están de acordo no fondo? Non quedou moi claro. Ao final, nunca pensei que se iba a escoitar neste pleno que a comparativa era con Santiago, porque en Santiago lo han rechazado. Santiago pasan moitas cousas, señor Lorenzo, pero en calquera caso, permítame que lle diga que temos que aprender de todos, pero que hai exemplos moi variados, empezando pola xestión do seu propio partido, que noutros sitios pois tamén ten adoptado decisións ao respecto. Mais ben, podíamos empezar por aí. E as formas e o fondo son as mesmas, porque basicamente o que se fai é unha transposición dunha directiva comunitaria. Co cal, vostede non está de acordo nas formas, cuestiona o informe do Servicio de Xestión Tributaria deste Concello, considera que os cálculos non son correctos. Bueno, mire, o Concello non estivo sin contrato desde o 2017. O Concello estivo sin contrato ata que chegou este goberno que, co que nos atopamos, adxudicamos o contrato. Podíamos ter botado todo abaixo, non o fixemos. E os tribunales decidiron que ese procedimento e ese pliego que arrancou non con este goberno non era correcto e botaron abaixo. E agora hai que ir a unha nova redacción e a licitar novamente o servizo. Ata aí ten razón. A cuestión é, vostede ven a falar do servizo. O servizo seguro que é mellorable, sempre todo é mellorable. Pero o que recoñecen incluso os seus propios compañeiros do Partido Popular, señor Lorenzo, é que nesta cidade hai un antes e un despois de Inés Rei como alcaldesa á hora de falar da recollida de lixo. É que quen se plantou, quen puxo fin a unha mafia que tiña secuestrado o servicio de recollida de residuos foi esta alcaldesa e este goberno, señor Lorenzo. E iso o recoñecen incluso os seus compañeiros como dicindo, bueno, a verdade é que esta decisión é positiva para todos, goberne quen goberne no futuro. De entrada, vostede hoxe xa foi capaz de recoñecer que no seguinte mandato seguiría gobernando Inés Rei, cousa que lle agradezco, e decirlle que os servicios poden funcionar millor, pero ao final quen tivo a valentía de plantarlle cara, xogándose incluso o tipo a nivel personal, foi a alcaldesa que goberna este Concello desde o ano 2019. Creo que os servicios todos son mellorables, todos, señor Lorenzo, pero o que estábamos hoxe aquí a discutir é se aplicábamos unha directiva comunitaria ou non. O fixo Madrid, o fixo Vitoria, o fixo Xixón, o fixo Oviedo. O fan todos os concellos indistintamente da cor política que teñan. Polo tanto, era unha oportunidade para discutir o que sea millorable, pero non para cuestionar as propias decisións que temos que aplicar todos.
Mato, señor alcaldesa, salvo que a súa proposta sexa opoñerse a esta transposición legal e que teñamos que asumir ser multados por incumplir a norma. Xa lle adianto, para que o saiba, que a política deste Concello para o ano 2026 en materia fiscal non é de suba de impostos, é de un tratamento fiscal xusto. Polo tanto, os discursos que veñan prefabricados de outros sitios, eu creo que deberían de pechar a carpeta e intentar centrarse no que facemos aquí. Aquí é importante saber que acordos se adoptan. E aquí adoptamos acordos que van dirixidos a non incrementar as cargas fiscais, senón a que haxa un reparto xusto da fiscalidade, señor Lorenzo. Polo tanto, 2026, vostede non terá a oportunidade de facer o discurso que traía prefabricado. Eu creo que hai que falar do que se fai e non do que din que se fai, que é moi diferente. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Remata aquí o debate deste asunto. Procedemos á votación. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Grazas. Queda aprobado. Asunto 5, señor secretario. Dirección de Área de Planificación Estratégica, aprobación da adhesión do Concello da Coruña á Asociación Internacional de Cidades e Portos, a IVP. Señor Laje, ten a palabra, despois hai unha única quenda de 3 minutos. Bo día de novo, grazas, señora alcaldesa. Traemos hoxe aquí unha proposta de adhesión á Asociación Internacional de Cidades e Portos, que, como saben, é unha organización internacional sen ánimo de lucro fundada en agosto de 1988 na cidade portuaria de Le Havre, en Francia, por iniciativa de varias cidades e portos europeos. Propoñemos a aprobación desta adhesión do Concello a esta asociación internacional que está interesada en que esta cidade tamén conforme este colectivo. É importante, entre outras cuestións, porque contribuye a que a cidade teña maior trascendencia e, desde logo, a factores que eu creo que non se lle escapan a ninguén. Estamos diante do proceso de maior transformación da cidade que se pode producir no século XXI, unha segunda modernización que ven acompañada da integración de terrenos portuarios na cidade, aproximadamente 1.100.000 metros cuadrados, e, polo tanto, estamos diante dun escaparate internacional onde se quere coñecer o proxecto Coruña Marítima, onde se lle dá a oportunidade a este Concello de ser un actor internacional relevante. Quero recordar que desde que a alcaldesa reuniu a todas as administracións implicadas no desenvolvemento da fachada marítima o 23 de febreiro de 2021, se teñen dado moitos pasos para definir entre todos a cidade que queremos e a que deixaremos ás vindeiras xeracións. Creo que é un impulso, diría que inédito, que supuxo de feito o desbloqueo dunha situación que levaba enquistada dende o ano 2004. Hoxe estamos a falar abertamente de como será a Coruña aberta ao mar en solo público, chamando a integrarse ese solo na urbe nunha reconfiguración urbana que se presenta como a maior oportunidade para deseñar o noso futuro. Hoxe, xunto coa autoridade portuaria, que quero unha vez máis destacar o bo entendemento máis alá dos debates necesarios que se produzcan, pero o entendemento que a Administración Central do Estado, Adif, Puertos del Estado, Ministerio de Transportes, a Xunta de Galicia, co seu presidente ao fronte, e tamén a Autoridade Portuaria, co seu presidente, o señor Fernández Prado, se está producindo un diálogo permanente intentando construir consensos que permitan dar pasos. Esos pasos son imprescindibles para que haxa un proxecto como que visualizou a nosa alcaldesa xa fai uns anos, poñendo en marcha o proceso máis transformador que vai a vivir esta cidade nos próximos 50 anos.
Eu pediríalles o apoio para esta iniciativa, para formar parte desta asociación internacional, o feito de que este convidada a propia alcaldesa, o presidente da autoridade portuaria, a explicar en Nova York, en vindeiras datas, este proxecto de transformación da cidade, creo que é algo que todos deberíamos de vivir con orgullo. Porque, ao fin e ao cabo, estamos a falar da nosa cidade, aínda que non sempre quen a goberne sexa da nosa cor política. Creo que estamos diante dun exercicio de madurez política por parte dos diferentes actores políticos e institucionais e creo que é relevante que neste pleno nos adiramos a unha asociación internacional destas características. O vínculo entre a cidade e o porto é evidente, forma parte da nosa historia e, ademais, non deberíamos de obviar que a integración da Coruña nunha asociación destas características tamén é unha ferramenta importante para a promoción da cidade e para situala entre as urbes máis importantes do planeta que en algún momento pasaron por un proceso semellante. Espero que seamos capaces de obviar as diferencias e poñer por diante todo aquilo que nos une, que eu creo que é moito. O diálogo, o sentido común son ferramentas que deberían de abundar e axudar a facer política, a única política que necesita a xente, que é a política boa, e, polo tanto, creo que no proxecto no que estamos embarcados, como é Coruña Marítima, creo que está poñéndose de manifesto moito sentido común, moita xenerosidade e, desde logo, unha vontade clara de construir por riba de partidismos. E iso é ni máis ni menos un proxecto de cidade. Agora, dannos a oportunidade de adherirnos a unha asociación internacional destas características. Eu o que lles pediría é que tuéramos altura de miras e que fóramos capaces de dar un paso xuntos da man, máis alá das diferencias partidarias, lóxicas e dos enfoques que teña cada quen. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Comezamos o debate, señor Jorquera. Moitas grazas. En primeiro lugar, permítanme que aproveite agora, dado que non o fixe na anterior intervención, para saudar o público que estea seguindo este pleno, as traballadoras e traballadores do Concello da Prensa e os membros da corporación. E antes de entrar en materia, sinceramente, a mí nunca me gustou entrar en competencias de medallas, pero simplemente quero salientar que o BNG tamén se xogou o tipo e tamén incluso mesmo no persoal denunciando a mafia que estaba instalada no servizo de recollida. E polo demais, alédome de que o señor Laje fixese público agora mesmo que o goberno local non traballa na hipótese de cara ao próximo exercicio dunha suba xeralizada de taxas e impostos. Alédome porque sabe el perfectamente que foi unha das cuestións que o BNG trasladou ao goberno local na primeira reunión que tivemos para iniciar formalmente a negociación dos orzamentos do ano 2026. Mas entrando xa en materia, o BNG non ten ninguna obxección á adhesión do Concello da Coruña á Asociación Internacional de Cidades e Portos. Somos unha cidade portuaria, o porto forma parte da nosa identidade e é un dos nosos motores económicos e a propia historia da Coruña non se pode entender sen o seu porto. Pero dado que entre os fins da asociación e os obxectivos que fundamentan esta proposta está a mellora da relación entre a cidade e o porto e coñecer outras experiencias e, ademais, no obxecto e finalidade da proposta menciónase o proxecto Coruña Marítima, permítanme que faga unhas breves reflexións. Como apuntaron algúns comparecentes na Comisión Especial da Fachada Marítima que teño a honra de presidir, hai que aprender de outros modelos, pero sen caer na imitación. Como dixo un comparecente, hai que evitar o corta e pega e a urbanalización, isto é, a banalización do urbanismo e a perda de identidade. Por iso, concedemos moitísima importancia a aproveitar e poñer en valor o coñecemento existente na Coruña e en Galiza e concedemos moita importancia a primar nos criterios de intervención o cuidado da paisaxe urbana tendo en conta o impacto da paisaxe na calidade de vida. Nese sentido, veñen de celebrarse estes días unhas xornadas moi interesantes
organizadas pola Fundación Juana de Vega e a Escola Galega da Paisaxe, nas que houve aportacións moi a ter en conta nese sentido. E, en segundo lugar, non debemos esquecer que o porto ten que seguir sendo porto. Algúns exemplos de transformación portuaria que moitas veces se poñen como modelo foron intervencións en áreas en desuso, moitas delas en cursos fluviais, e este non é o caso do porto interior. O porto de Punta Langosteira non cobre todas as necesidades da Coruña en materia portuaria, foi concebido como un porto refuxio, con poucas liñas de atraque, e boa parte do chan xa está ocupado ou o seu uso está comprometido. Por iso, o proxecto Coruña Marítima debe preservar e potenciar as actividades productivas, tendo en conta as necesidades presentes e futuras do porto da Coruña. E para iso é importante tamén resolver o problema da débeda do porto da Coruña con portos do Estado pola construción do porto exterior. Por múltiples razóns, polo seu impacto nas taxas portuarias e nos investimentos que ten que acometer o porto da Coruña, dado que esta situación lle está a provocar unha asfixia económica, e tamén para evitar que o pago da débeda condicione decisións sobre o futuro dos terreos portuarios. Mais, en calquera caso, feitas estas consideracións, o BNG votará a favor da adhesión á Asociación Internacional de Cidades e Portos. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Perdón, turno para o Partido Popular. Señora Fariña. Muchas gracias, señora alcaldesa. En primer lugar, quiero saludar a los miembros de la corporación, trabajadoras y trabajadores de este concello, así como a los medios de comunicación presentes y al público que está siguiendo este pleno. En este asunto vamos a votar la aprobación de la adhesión del Ayuntamiento de La Coruña a la Asociación Internacional de Ciudades y Puertos. La Asociación Internacional de Ciudades y Puertos es una organización sin ánimo de lucro que se fundó en 1988 y desde sus inicios su objetivo principal ha sido impulsar estrategias de desarrollo sostenible conjuntas entre puertos y ciudades. Su crecimiento le ha permitido consolidarse como un referente dentro de las asociaciones internacionales existentes actualmente, teniendo presencia en 45 países. Ciudades como Bilbao, Santander, Barcelona o Ceuta ya forman parte de la misma. Por ello, desde el Grupo Popular, queremos dejar claro que vemos con interés esta iniciativa, ya que La Coruña es una ciudad que ha tenido al puerto como un motor fundamental en el crecimiento económico y en su desarrollo urbano. La pertenencia a redes internacionales no cabe duda de que aporta visibilidad, favorece los accesos a otros proyectos, conocimientos, experiencias, recursos, integrando criterios de sostenibilidad, innovación y competitividad. Sin embargo, no podemos pasar por alto que la clave está en la colaboración y coordinación entre distintas administraciones y los ciudadanos. En este contexto hablamos de la Autoridad Portuaria de La Coruña y del propio Ayuntamiento, que deberán transformar los proyectos internacionales en proyectos concretos para nuestra ciudad, mejorando la gestión urbana y portuaria, pero siempre priorizando los intereses de los ciudadanos. Los ciudadanos esperan que este tipo de acuerdos, como bien dijo el señor Jorquera en los distintos foros que hubo, esperan que este tipo de acuerdos y asociaciones lleven consigo resultados concretos, como más oportunidades de empleo o mayor sostenibilidad ambiental. De hecho, la Autoridad Portuaria de La Coruña formó parte de la Asociación Internacional de Ciudades y Puertos hasta el año 2011 y en el año 2008 esta asociación destacó el papel ejemplar del puerto de La Coruña en materia de sostenibilidad, reconociendo que fue el primer puerto europeo en obtener la máxima calificación de la Global Reporting. Aún así, con todo esto debemos dejar claro que si los coruñeses disfrutamos de la apertura del puerto a la ciudad, se debe a la labor realizada por la Autoridad Portuaria. La alcaldesa presenta un proyecto de Coruña Marítima sin haber contactado en ningún momento con nuestro grupo, como viene siendo habitual, aunque acaba de decir el señor Laje que este es un proceso de la mayor transformación de la ciudad en el siglo XXI. No es un proyecto consensuado y aunque esta iniciativa supone una ocasión para situar a La Coruña como una ciudad portuaria con un futuro sostenible y competitivo, no es un proyecto en el que estas instituciones, tanto Ayuntamiento como Autoridad Portuaria, deberán presentar en la próxima reunión que se celebrará en Nueva York en el mes de noviembre con motivo de la presentación de este proyecto, pero no es un proyecto para la foto de la señora alcaldesa,
sino que debe ser un proyecto para los ciudadanos. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Fariñas. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Fariñas, eu, aparte de agradecerlle a posición favorable, o digo sempre, e creo que é importante, o fondo voulle decir no que discrepo, que é pouco, pero teño que agradecerlle eso que antes, incluso desde o seu grupo, houve un tempo en que ridiculizaban, que era o talante, non? E se metían con Zapatero. Eu agradezcolle moitísimo o talante e a forma que ten de trasladar a súa crítica. Solo lle teño que decir que hai algo que eu creo que é erróneo, por ser xeneroso na calificación, do que vostede dixo. Vostede dixo que este era un proxecto que non estaba consensuado. Non, unha cousa é que se é un proxecto que lidera a alcaldesa Inés Rei, que nace ca alcaldesa Inés Rei e con este goberno, que compartimos ca autoridade portuaria, que acordamos ca Xunta de Galicia, co señor Rueda, coa Administración General do Estado. Unha cousa é que o lidere, que o teña conceptualizado a alcaldesa Inés Rei, e outra cousa é que non formen parte do proxecto e que non estea consensuado. O proxecto de Coruña Marítima creo que é o proxecto de maior consenso institucional que se teña dado seguramente nos últimos 30 anos. Tanto é o proxecto máis consensuado que unha boa parte de administracións de outro ámbito territorial e xeográfico nos piden e nos preguntan como se fai, como se pon de acordo as 6 administracións diferentes para ser capaces de elaborar un proxecto como Coruña Marítima. Por lo tanto, creo que aí se equivocou. Agás, ao que se refira ao Grupo Municipal do Partido Popular, é que está de acordo o señor Rueda, o señor Fernández Prado e vostedes non. Quero pensar que vostede non quixo decir eso. Aínda que o que dixo poderíamos darlle para atrás, mamo viola no fútbol e ver o que dixo. E o que dixo é que non estaba consensuado. Eu creo que non quiso decir eso. Que estaríamos diante da noticia do Pleno, que é que o Partido Popular da Coruña non está de acordo co proxecto de Coruña Marítima. E eu, como sei que vostede é ben intencionada, máis alá das organizacións políticas están os comportamentos das persoas, dígolle que en todo o demais estamos de acordo. E que, evidentemente, claro que é unha oportunidade para poñer, non en Nova York, non, en calquera espacio mundial, poder poñer a cidade no escaparate, contar que proxecto se ten e o interés que leva suscitando. Pero non llo conto eu, pode llo contar o seu compañeiro de partido ben na Xunta de Galicia, o propio conselleiro da Presidencia, que tamén participa en Coruña Marítima, o señor Calvo, que me olvidaba del, para non falar solo do señor Rueda, para que despois ninguén se poña nervioso. E se quere, e non vai hasta Santiago, pode llo preguntar ao señor Fernández Prado. Non é para facer unha foto á señora alcaldesa. A señora alcaldesa fotos eu creo que poucas non ten. Creo que do que se trata é de outra cousa. Digo un pouco por quitarlle ferro ao asunto. O máis importante, que a Coruña entre a formar parte da Asociación Internacional de Cidades e Portos. O máis importante, que seamos capaces de ter debates desta natureza na forma en que os estamos tendo. Aínda que non coincidamos sempre en todo, pero onde o respeto, o talante, a forma de entender a política sea en positivo, en positivo. Por lo tanto, benvidos esa, e desde logo que se hai que tomar nota e enterarse de algo, eu pido que o aclaren neste pleno. Señor Jorquera,
Eu entendo a aportación que fixo, o comparto, creo que non hai que copiar de ningún sitio, o que hai que aprender de moitos. E, polo tanto, tomar nota de todas as experiencias previas, tamén para ver ali onde se equivocaron. Non só onde acertaron, sino tamén para aprender do que non se debe de facer. Sempre tendo claro unha cousa, que se debe de preservar os espacios públicos e non ir a ningún tipo de privatización. É dicir, o espacio público debe de estar protegido. Pero estamos diante da maior transformación da cidade neste século XXI. E este proxecto é un proxecto que está tendo participación, implicación dos profesionales, posicións críticas pero positivas, tamén a do BNG, e, polo tanto, vamos a mirar cara adiante e vamos a construir entre todos e todas a cidade do presente e do futuro e non nos deixemos levar por regates cortos nin por, por cousas que merece a pena nin comentar. Altura de miras, que eu creo que estamos chamados a iso. Nada máis e moitas gracias. Grazas, señor Laje. Procedemos á votación deste asunto número 5. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas, queda aprobado. Asunto número 6, señor secretario. Dirección Diaria de Urbanismo, aprobación provisional da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal para a inclusión no catálogo de protección de novos elementos. Pode sair. Ten a palabra o señor Díaz Gallego, concelleiro de Urbanismo, e a continuación unha quenda de debate de 4 minutos. Gracias, señora alcaldesa. El 12 de noviembre de 2018 se aprobó inicialmente por este pleno del Ayuntamiento de A Coruña el documento de modificación puntual del Plan General de Ordenación Municipal de Coruña e incorporación de elementos al catálogo, documento número 1. Según consta en la memoria de ese documento, el objeto de la modificación puntual del Plan General de 2013 vigente, de ese documento 1, era la inclusión en el documento del catálogo del plan de una serie de elementos de carácter etnográfico, arqueológico y arquitectónico que se estimaba conveniente conservar, mejorar o recuperar, así como la actualización y el completar, digamos, la información contenida en algunas fichas individuales del catálogo existente. Esta modificación puntual del Plan General proponía en su momento la inclusión en el catálogo del Plan General de 4 elementos arqueológicos, 3 elementos etnográficos y 40 fichas con elementos arquitectónicos. La relación de esos elementos es por todos conocida, como digo, se trajo a ese pleno de noviembre de 2018. El documento aprobado inicialmente se sometió a información pública por un plazo de 2 meses. Y durante ese periodo se presentaron 69 alegaciones, entre ellas pues, de los grupos municipales que estamos hoy aquí, el Grupo Municipal del Partido Popular. Una vez recibidas y analizadas los informes sectoriales, que también se recabaron en ese periodo, y también, como digo, las alegaciones presentadas, se decidió ya con este Gobierno municipal, en el mandato pasado, realizar la que se llamó la separata número 1 del documento de modificación del catálogo, en la cual se excluían una serie de elementos y se introdujeron 10 elementos que no había ninguna duda por parte de los informes sectoriales ni por parte de las alegaciones que eran merecedores de la catalogación y que además contaban con toda la documentación completa y con toda la justificación, ¿no?, en aquel momento para introducirlos en el catálogo del Plan General. En aquel momento, por recordar, se introdujeron edificios como el de la Citroën, que había tenido por encima esas dudas, ¿no?, desde demolición en el mandato anterior, edificios del movimiento moderno pues como Juan Flórez 28, como el edificio de la Cooperativa de Alféreces, el edificio Pogo en Fernando González, el Banco del Noroeste, o el grupo de viviendas del Claudio San Martín en Los Castros, por ejemplo, ¿no? Esa separata número 1 se aprobó definitivamente por este pleno municipal en la sesión celebrada el 7 de octubre de 2021. Lo que traemos, por tanto, hoy a pleno es lo que llamamos la separata 2, es el resto de aquellos elementos que se habían aprobado inicialmente en el pleno de 2018, excluyendo de esta separata, como obviamente tanto los elementos que se catalogaron en la separata 1 como algunos edificios y algunos elementos sobre los que sigue habiendo dudas y sobre los que se requiere una mayor documentación, un mayor trabajo de profundidad, ¿no?, en profundidad. Por ejemplo, se excluyen en esta separata 2 que traemos hoy al pleno los hórreos, ¿no? Hay una petición de Patrimonio de la Xunta de Galicia en la cual se exige que el Plan General de A Coruña, como se han hecho en otros planes generales, individualice las fichas de los hórreos. Consideramos que eso es un trabajo que tiene que tener más recorrido, que tiene que tener mayor alcance y que
que por eso en esta separata número 2 no consideramos que tuviese cabida, ¿no? Tenemos que analizarlo con mayor detalle. Elementos arqueológicos, lo que también falta detallar, como también se ponía en manifiesto por los informes sectoriales en su momento, que esos elementos arqueológicos de verdad tengan un valor determinado o ver el alcance que tiene que tener su protección. Estamos viendo como, por ejemplo, uno de los elementos que se proponía, que es el elemento arqueológico del Castrillón, las excavaciones que están haciendo ahora para el desarrollo del polígono del Parque de Oza, el ámbito del Parque de Oza, ya demostraron que no existía ese elemento arqueológico, por lo tanto, bueno, pues requiere un mayor trabajo antes de traerlo a este pleno, o edificios como el antiguo Club del Mar, ¿no? Que la propia demarcación de costas consideraba que no debería catalogarse y que no tenía valor para ello, y hizo un informe sectorial desfavorable a ese respecto. La lonja del Gran Sol, que, bueno, pues también por un informe sectorial y una alegación del puerto de A Coruña se consideraba que la catalogación como integral en su momento pues podía dificultar su uso portuario, y consideramos que esa catalogación, que es necesaria porque es un edificio desde luego magnífico, deberá hacerse en el marco de todos los trabajos urbanísticos del puerto. O, bueno, viviendas en la avenida de Monelos y en Irís, unas que consideramos que no tienen valor como para ser catalogadas y otras que se han incorporado al núcleo de Irís, que ya está catalogado como núcleo tradicional. Teniendo en cuenta, por tanto, lo anterior, los elementos que se proponen para su inclusión en el catálogo del Plan General son 28 fichas de elementos arquitectónicos, 3 etnográficos, son 28 fichas, 24 de tipo arquitectónico, 3 etnográficos y un asentamiento tradicional, como digo, es el de Irís. Se incluyen además 2 correcciones motivadas por escritos que se han presentado a la concejalía, que son 2 fichas que ya venían de catálogos existentes, como en la avenida de Oza y en Alfredo Vicenti, ¿no? Que no quedaba claro en el Plan General de 2013 que estuviesen catalogados porque hubo cambios en las numeraciones de las calles, y fruto de informes que hemos solicitado a Patrimonio de la Xunta de Galicia se confirman que están catalogados, y por tanto lo que procedía ahora, aprovechando esta modificación, era, bueno, pues aclarar y corregir esos datos que pudiesen estar que no fuesen incorrectos, ¿no? En la ficha, y evitar también cualquier tipo de problema que pudiese conllevar la desaparición de estos bienes que sí que tienen que estar protegidos. Por lo tanto, la propuesta de acuerdo que traemos a este pleno municipal es, primero, tomar en conocimiento el contenido del informe de contestación a las alegaciones, que se incluye como anexo 1 en la memoria justificativa del documento de la modificación puntual del Plan General. Segundo, aprobar provisionalmente el documento denominado Modificación Puntual del Plan General de Ordenación Municipal de A Coruña para la incorporación de elementos al catálogo, documento 1, separata 2, septiembre de 2025, redactado por los arquitectos Alfredo Garrote Pazos, Mónica Mesejo Conde y Sara Prieto Hortas. Tercero, remitir este acuerdo junto con un ejemplar del documento técnico aprobado provisionalmente a la Dirección General de Patrimonio de la Xunta de Galicia, a la Dirección General de Costa y del Mar, del Ministerio de Transición Ecológica y Reto Demográfico, para los efectos de la emisión de los informes previos a aprobación definitiva, y llegar también esta copia de este expediente administrativo completo a la Consellería competente en materia de ordenación del territorio para su emisión del informe preceptivo y vinculante previsto en la Ley del Suelo de Galicia. Y, bueno, y quinto, obviamente, notificar este acuerdo a los servicios y departamentos municipales interesados en la tramitación de este expediente. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Iniciamos o debate. Ten a palabra a señora Beira, o tempo de 4 minutos. Grazas. Sí, desde o BNG queremos expresar o noso apoio decidido a que a ampliación do catálogo do Pexón se converta nunha oportunidade real para mellorar a nosa cidade e para reforzar a nosa identidade colectiva que nos fai singulares. O catálogo non é só un listado técnico, é un espello do que somos, do que herdamos e do que queremos transmitir ás futuras xeracións. Ampliar o catálogo significa ampliar o cuidado pola Coruña, polo noso patrimonio e polo noso xeito de vivir. Hai 3 ideas fundamentais para nós que motivan, de feito, o noso voto favorável e que tamén son propositivas para o goberno local. O primeiro é que, efectivamente, este catálogo é un recoñecemento, é unha posta en valor. Cada novo elemento que se inclúe é unha oportunidade para recoñecer a súa importancia e tamén para facelo visível diante da cidadanía. A segunda cuestión que queremos tamén salientar ou apuntar é que é un catálogo vivo ao servizo da xente, ou así debería ser, non? Creemos que este catálogo ten que ser útil, ten que ser dinámico e debemos dar ferramentas reais para conservar e rehabilitar, pero tamén debemos de ensinar e divulgar este catálogo. Nos creemos que ten que converterse en un recurso educativo, turístico, cultural e mesmo económico, que poida
ter a capacidade de xerar orgullo, de atraer novas iniciativas sostíveis arredor do patrimonio. En terceiro lugar, creemos que tamén responde a un modelo de cidade sostível e humano. A ampliación do catálogo debe ir da man sempre dun modelo de cidade que aposte pola sustentabilidade entre o que fomos e o que queremos ser. Debemos preservar o que fomos urbanística e arquitectónicamente, coñecer como construímos os fogares, como construímos as fábricas, os comercios, as infraestructuras, é fundamental para proxectarnos no futuro. Para concluir, desde o BNG vemos neste paso unha oportunidade para avanzar cara a unha Coruña que coida do seu patrimonio, que respecta a súa memoria, que aposta polo futuro cun modelo urbano sostível e cohesionado. Pero tamén creemos que falta un paso por dar, que esta separata é unha pata, nunca mellor dito, é unha pata, mas falta outra, non? Falta a do patrimonio arqueolóxico, que nos aí creemos que o goberno municipal ten que poñerse as pilas, porque creemos que é urxente, dado o que se está a producir no propio nacemento da viaxe de Visma, creemos que é urxentísimo proceder á catalogación desta viaxe de Visma e proceder tamén a esa divulgación sobre o que é a viaxe de Visma, por onde camiñou esa viaxe de Visma, por onde discorreu esa viaxe de Visma. Nos creemos que é fundamental facer este traballo e tamén, por suposto, urximos o goberno local a que traballe nesta nova separata, porque, efectivamente, é fundamental que eses achados arqueolóxicos da nosa cidade que foron xurdindo nestes anos se inclúan nesa outra pata do catálogo. En definitiva, e para rematar xa, o noso voto a favor é a favor dunha Coruña orgullosa de si mesma e capaz de seguir medrando sen perder a súa identidade. Nada máis pola nosa banda. Moitas grazas, señora Beira. Turno do Partido Popular, señor Deus. Moitas grazas, bo día a todos. Este asunto para a aprobación provisional da modificación puntual do Plan Xeral para incorporar elementos do catálogo de protección ao Plan Xeral do 2013 ten os seus antecedentes no ano 2016, cando o Goberno Municipal de entón inicia un procedimento para modificar ese catálogo, que, por certo, fora aprobado facía tan solo 3 anos atrás. En outubro de 2017, elaborase un primeiro documento que é aprobado pola Xunta de Goberno Local en novembro, someténdose a trámite de consulta pública durante 2 meses. Como consecuencia dos informes emitidos polas distintas consellerías e as suxestións de particulares, redátase un novo documento de modificación puntual con data setembro de 2018, a cal é aprobada inicialmente no pleno de decembro de 2018. Nese pleno, xa o Partido Popular advertía da falta de consistencia na xustificación patrimonial que un documento deste tipo necesita e, ademais, indicábase que moitos dos elementos que se incorporaban non teñen o valor necesario para a protección que se lles propón. Esta falta de coherencia neste expediente que heredaron vostedes levañes a realizar unha separata de mínimos desta modificación puntual que foi aprobada no pleno de outubro de 2021. Hai que lembrar tamén que durante este período de alegación deses 2 meses presentáronse un total de 69 alegacións, sobre todo de particulares e de propietarios preocupados polo contido desa modificación. A estes 10 elementos do documento 1 engádeselle agora 84 elementos, 3 etnolóxicos e 81 arquitectónicos. Destes últimos, 75 pasarán a ter protección ambiental e 6 terán protección estrutural. Na elaboración do Plan Xeneral de 2013 procedeuse xa a actualización do catálogo de protección, incluindo novos elementos que non figuraban no Plan Xeral do 98. Nada xustificaba a realización dunha modificación puntual no ano 2016. É certo que o catálogo pode ser modificado para incluir ou excluir elementos, pero tamén é certo que se han de seguir as determinacións exixidas pola legislación en materia de patrimonio cultural. A intención é deixar pouco espacio á discrecionalidade. E así o indicaba o informe da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural emitido o documento xa en 2018. Se advirtía unha falta de criterio homogéneo, é dicir, discrecionalidade. Botábase en falta un estudio pormenorizado dos edificios da segunda metade do siglo XX. E, además, se catalogaban edificios cun nivel de protección ambiental sin identificar ningún valor relevante.
E precisamente son esas indicacións as que, ao noso entender, non se tiveron en conta na elaboración deste documento, sendo ademais aspectos que se poñen de manifesto nas alegacións presentadas, as cales indican que non se justifica suficientemente a inclusión ou ben no catálogo e solicitan a súa exclusión. Neste sentido, teñen especial interese as expresións tamén da Secretaría Xeral do Pleno, que ademais de indicar a falta de tempo para ditaminar sobre este expediente, as presas de última hora marca deste goberno municipal, diñes que o Pleno, ademais de tomar coñecemento do informe de contestación ás alegacións, debe aprobar ou non ese informe elevándono a acordo corporativo, porque pouco conocemos das alegacións que se presentaron. Ademais, apunta que hai un informe municipal que debería estar incorporado a este expediente e que non está porque o deixaron para a aprobación definitiva. Para que estas modificacións, en conclusión, sexan entendidas e respetadas polos coruñeses, é imprescindible que as decisións estén adecuadamente justificadas e que se cumpla o principio de igualdade entre os cidadáns. É dicir, tiñan vostedes que poñerle a este documento un pouco de sentido común, a este documento que vostedes heredaron. A todos estes elementos que se pretenden introducir no catálogo se lles van a afectar as condicións de protección que figuran no Plan Xeral, coas consecuencias urbanísticas e económicas que isto trae consigo. E non só aos devanditos inmobles, senón tamén aos lindeiros polo seu perímetro de afección, provocando en ocasións unha pérdida do valor patrimonial polas restriccións que se impoñan e as consecuentes dificultades para realizar reformas, ampliacións ou investimentos. Por estes motivos, e porque cremos que moitos dos elementos incluídos no documento non teñen suficientemente justificada a súa inclusión, imos a manternos a postura de absternos neste asunto. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Deus. Turno de peche para o señor Díaz Gallego. Sí, gracias, alcaldes. Agradecer el voto favorable del Grupo Municipal del Bloque Nacionalista Galego. Compartimos, obviamente, la necesidad de proteger nuestra ciudad, sus edificios y sus elementos de valor cultural y por ese motivo, como también nos exigía, digamos, la señora Beira, continuaremos con este trabajo de catalogación, completando con el resto de elementos que quedan pendientes y que deben ser incorporados, como digo, y como decía en mi primera intervención, con el mayor rigor, tanto histórico como técnico, porque además la ciudad lo merece, no merece prisas, merece que analicemos con calma efectivamente esos restos arqueológicos, merece que analicemos con calma esa catalogación que deviene de esos hórreos, que hay que hacer esas fichas individualizadas, y merece que analicemos con calma si algún edificio que a lo mejor en este momento se nos pudo pasar su catalogación merece tal consideración. En cuanto además a la mención concreta del viaje de Visma, que es un elemento que además, pues estos días también ha generado alguna duda, incluso hemos recibido algún escrito al respecto, es un elemento que está catalogado y que está protegido en sus elementos visibles, digamos, y por ese motivo también dentro del polígono de Visma se ha hecho una separata, digamos, aparte para los elementos arqueológicos que hay que conservar, se ha hecho un proyecto de musealización, un proyecto de rehabilitación. Es cierto que la aprobación inicial que se llevó en el mandato, en el gobierno de Marea Atlántica, en el año 18, tenía una propuesta muy ambiciosa de catalogación de todo el trazado, pero también es cierto que hay que analizar con rigor, porque hay ámbitos, por ejemplo, del Agra del Orzán, en los que, porque mucho que pasase en origen el viaje de Visma por ahí, pues hay edificios con sótanos, con 3 sótanos, con 4 sótanos, en los que no creo que quede nada, y a lo mejor esa catalogación puede suponer más un problema para los vecinos del barrio que una oportunidad. Hay que analizar con rigor el trazado, hay que analizar con rigor en qué partes de ese trazado puede conservarse algún elemento, y hay que, digamos, dibujar un contorno de protección que no genere problemas a los vecinos y que garantice la protección de un elemento tan singular que, forma parte de nuestra historia, porque es cierto que sin agua no hubiese existido esta ciudad, con lo cual es un elemento muy singular y muy representativo de lo que es nuestra historia como ciudad. En cuanto a la intervención del señor Deus, como decía en mi intervención inicial, ustedes presentaron una alegación efectivamente en ese momento, después de la aprobación inicial, una alegación que yo creo que fue atendida tanto en la separata 1 como en la separata 2, porque se quejaban de falta de rigor que nosotros compartíamos en aquellas fichas iniciales que presentó el Gobierno de Marea Atlántica. Se completaron, se eliminaron elementos que considerábamos que no tenían que catalogarse y se dotó de sentido a aquellos que sí. Dice que no es justificable que después de que se aprobase el Plan General de 2013 se plantee una modificación en 2016, pero es que le voy a explicar por qué sí es justificable. Primero, porque ustedes, entre la aprobación inicial de 2009, que se impulsa por el Gobierno del Partido Socialista con el Bloque Nacionalista Galego en aquel momento, y la aprobación definitiva, eliminaron elementos del catálogo, por ejemplo, el edificio de Citroën, un edificio medio movimiento moderno de Andrés Fernández Abarat, estupendo, que merece estar catalogado y que ustedes eliminaron, con lo cual ya es un motivo por sí mismo para el cual llevar aquella modificación
en 2016, porque non podía derribarse un edificio como el edificio de la Citroën, y después por su propio gobierno de la Xunta de Galicia del Partido Popular. La Xunta de Galicia es la primera que le dice al Concello da Coruña: oigan, acabo de delimitar el camino inglés, he detectado estos elementos que ustedes no tienen incorporados a su catálogo, incorpórenlos, o sea, pónganse de acuerdo. La propia Dirección Xeral de Patrimonio Cultural de Galicia nos dice: señores, hay estos elementos que nosotros hemos catalogado y que ustedes tienen la obligación de incorporar. Por lo tanto, era perfectamente razonable que en 2016 se abriese esta modificación de catálogo. Otra cosa es que ahí compartimos con ustedes esa apreciación, que esa modificación de 2016, aprobada en 2018 inicialmente, le faltaba rigor, le faltaba trabajo y le faltaba documentación para poder justificarla, y seguramente le sobraban elementos que ya se han caído de estas dos separatas, pero bueno, creo que estaba más que justificada, como digo, tanto por la descatalogación que llevó a cabo el Partido Popular como por la propia petición del Gobierno de la Xunta de Galicia y de la Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que nos instaba a incorporar, como digo, elementos que se encontraban en el catálogo del Camino Inglés, o elementos como los hórreos, que efectivamente esta ciudad no los tiene catalogados individualmente, con los problemas que también está generando eso en algunas zonas de la ciudad. Está claro que no compartimos en absoluto la visión sobre el patrimonio, sobre nuestro patrimonio y sobre su conservación, pero bueno, no es algo nuevo y desde luego, visto su discurso, pues tampoco sé si me gustaría compartirla. En todo caso, bueno, hay que agradecer, como digo, el voto favorable del Grupo Nacional, del BNG, del Bloque Nacionalista Galego, que va a poder permitir sacar adelante esta separata 2 y comprometernos como Gobierno municipal a trabajar en un nuevo documento de modificación del catálogo que incorpore aquellos elementos que se han quedado fuera ahora y que se incorpore, como decía, con el mayor de los rigores y con el mayor de las justificaciones técnicas e históricas y relativas a conservar, ¿no?, ese patrimonio de la ciudad que hemos heredado y que lo que tenemos que hacer es trasladarlo a las generaciones futuras. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Díaz. Procedemos á votación deste asunto. Votos a favor. Grazas. Votos en contra. Abstencións. Grazas. Queda aprobado. Remata aquí a parte resolutiva do Pleno. Pasamos á parte non resolutiva. Control e seguimento da xestión, señor secretario. Tomas de coñecemento das resolucións da Xunta de Goberno Locales da número 15.680 de 8 de setembro de 2025 a 16.944 de 27 de setembro de 2025. E dos decretos da Alcaldía desde o número 6.666 de 8 de setembro de 2025 ao 7.309 de 26 de setembro de 2025. A continuación, mocións, rogos e preguntas. Moi ben, moitas grazas. Pois comezamos pola primeira das mocións que presenta o Bloque Nacionalista Galego sobre instalacións deportivas municipais. Solicito primeiro, tenente de alcaldesa, me sustitúa brevemente na presidencia e xa lle dé a palabra ao propoñente da moción. Grazas, señor tenente da alcaldesa. Sí. O complexo polideportivo, quería comezar, como é habitual, saudando as persoas presentes, tanto as que nos siguen por streaming como presencialmente, por suposto o persoal de prensa e o persoal desta casa que nos acompaña hoxe. O complexo deportivo de San Diego, polideportivo de San Diego, leva 5 anos coa súa concesión caducada. Esta caducidade ten provocado a falta de investimentos por parte da concesionaria, o que ten, a súa vez, desembocado na erosión da calidade do servizo e no deterioro das instalacións. As e os usuarios queixanse dende hai meses de reducción drástica das clases dirixidas, da falta de monitores na sala de máquinas e da falta de mantemento dos sistemas de seguridade, das baldosas da rampla exterior, da cuberta, do pavimento da zona de musculación, dos bancos dos vestiarios femininos, das zonas de ducha, dos aparellos de musculación, entre outros. A isto úneselle tamén a falta de accesibilidade ao recinto para persoas con mobilidade reducida. Por outra banda, aínda continúa a xestión en precario do Polideportivo do Castrillón, unha situación que subsiste dende a súa inauguración en decembro de 2022. Como é sabido, nos últimos días anunciouse a convocatoria da concesión para a xestión conxunta de ambos polideportivos, o que aínda demorará meses en resolverse.
Con todo, o Goberno está aprazando para a resolución desa convocatoria a abordaxe de todas as deficiencias enunciadas nesta moción. Mas o problema é que moitas desas deficiencias impiden o desfrute correcto das instalacións por parte das usuarias dende hai xa demasiado tempo. Por iso, parece razoable que o propio Concello asuma os investimentos de urxencia necesarios para evitar a degradación das instalacións e do servizo e así que se garanta o correcto uso do espazo. Ademais, a táboa de prezos que se ten anunciado xunto coa nova licitación implica unha suba xeralizada que está sendo criticada pola veciñanza. O certo é que non parece axeitado incrementar os prezos públicos a usuarios que levan anos sufrindo o abandono das instalacións. E no caso de que ese aumento estea xustificado polos investimentos que se deben levar a cabo, o lóxico sería que o aumento non sexa anterior á completa execución das obras e non posterior. Alén disto, se ven nun primeiro momento o Goberno Municipal anunciara que se convocaría un concurso cun único prego para estes dous polideportivos e máis para a piscina de San Amaro, finalmente esta parece que vai quedar descolgada e non se volveu ter noticia da convocatoria da súa concesión, a pesar de que subsisten grandes desavinzas económicas entre a actual concesionaria da piscina e o Concello. Para finalizar, compre lembrar que se mantén aínda a situación de abandono do campo de golf da Torre, unha situación que foi obxecto dunha moción xa promovida por este grupo municipal en xuño e que foi aprobada por maioría e no que o Goberno municipal se comprometía a convocar a maior brevidade a súa concesión. Por todo isto, propomos en primeiro lugar que se instar o Goberno local a que interveña a maior brevidade para garantir a correcta prestación dos servizos no Polideportivo de San Diego, en particular evitando a reducción das actividades dirixidas e levando a cabo as intervencións necesarias para evitar que o deterioro das instalacións se agrave, mas tamén pedimos que o Goberno local se comprometa a que o aumento de prezos, en caso de darse, non sexa previa a realización das obras de mantemento do Polideportivo. E, finalmente, exiximos ao Goberno local que convoque a maior brevidade a concesión da piscina de San Amaro e o campo de golf. Moitas grazas. Grazas, señor Soto. Ten a palabra o señor García. Gracias, señor Laje. Buenos días y bienvenidos a los señores del BNG. Se dan cuenta después de 6 años que Inerrey no tiene política deportiva ni proyecto deportivo en Coruña. Pero bueno, es su problema. Señores del BNG y señores del Gobierno municipal, esto es nuevo para ustedes. Yo llevo 6 años aquí. Desde el señor Borrego hasta el señor Vázquez han pasado 4 concejales y todo sigue igual. Traemos mociones que tienen los mismos asuntos que desde el año 2019. Yo intentaré explicar por qué está esto así, porque evidentemente no hay una política deportiva municipal ni seria ni rigurosa y no hay gestión deportiva municipal. Describen ustedes instalaciones que llevan en algún caso 9 años de caducidad, 9 años. Increíble, pero les pueden añadir contratos de mantenimiento de instalaciones deportivas, de contratos de mantenimiento de campos de fútbol, de conserjería de instalaciones, de escuelas deportivas municipales y aparte recordar la inejecución de obras que han dibujado en el presupuesto y no han desarrollado. Ustedes, ¿qué es para ustedes el deporte? ¿Es entregar medallas, ir a eventos? Es una falta de respeto a todos los profesionales de deportes, a los verdaderos gestores del deporte y a los que están en las trincheras, no los que están en los despachos. Yo me niego a salir por esa puerta y que tengamos que asumir esta gestión, que tengamos que consentir esta forma de gobernar inoperante. Me niego a realizar el paripé de estas mociones, porque son las mismas, no llegan a ninguna parte. Parece ser que quieren solamente ver el semáforo en verde mañana en el periódico. ¿Para qué estamos aquí? ¿Para qué nos pagan? ¿Para qué les pagan? Para esto. Para tener mociones que nos pregunten en el tejido deportivo qué va a pasar. Y llevamos 6 años con lo mismo. Yo me niego. Yo creo en el tejido deportivo. Creo en el sector público. Ustedes no sé a qué creen. ¿Cuántas veces he dicho que no cumplen el programa electoral? Han cumplido con la ejecución de la fábrica de armas, con los campos de fútbol de FEANS, han cumplido con el complejo de Susán, han cumplido con la base náutica municipal, han cumplido con la apertura de horarios en los centros escolares, han cumplido con la Casa de la Raqueta, han gestionado espacios para poder acometer un futuro en las instalaciones deportivas de La Coruña, han planificado instalaciones que verdaderamente hacen falta para el tercer sector, han construido el campo de fútbol de Virse do Mar, han desarrollado una línea estratégica del deporte de Coruña a 12 años, han modificado alguna estructura de la gestión del servicio municipal.
pero se hacen estas preguntas, de verdad. Consideran que lo que tenemos aquí cumplen con los niños, cumplen con su electorado. Quieren disponer de las mejores instalaciones deportivas municipales. Quieren dar oportunidades a nuestras entidades, a nuestros deportistas, dar las mejores oportunidades para poder crecer y competir. Y señores de Benegá, han firmado escritos de gobierno con el gobierno municipal y muchas de estas acciones no las han ejecutado. Como decía mi compañero, efectivamente tragan con todo. ¿Se puede permitir que un ayuntamiento de La Coruña no pueda solicitar ayudas a la Xunta de Galicia para reformar instalaciones deportivas? ¿O al CSD con más de 600.000 euros para poder reformar instalaciones? Y no se hayan solicitado. Ustedes siguen. En definitiva, estamos hablando del futuro deportivo de una generación importante para La Coruña. Todo esto en el ámbito deportivo. Han pasado gobiernos que dicen ser progresistas. La Marea, el PSOE, Benegá, pero ¿pueden decirme qué instalaciones deportivas nuevas han construido en estos 12 años? Lo peor no es esto. Lo peor es que no existe ninguna planificación del deporte coruñés a 12 años vistas. Muchas gracias. Moitas grazas, señor García. Turno para o concelleiro de Deportes, señor Vázquez. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, vamos a hablar de la moción, ¿no? Porque yo ya, con estos del Partido Popular, ya no sé de qué va este tema. Bueno, antes de nada quiero saludar a todos los presentes, a todas y a todos los presentes y a los que nos siguen por streaming. Nosotros somos conocedores de la situación en la que se encuentra cada una de las instalaciones deportivas municipales y la necesidad de adecuar estas instalaciones a los nuevos tiempos, como también lo somos de las preocupaciones y el malestar de los usuarios y trabajadores, porque tenemos contacto con ellos para informarles puntualmente de las gestiones que vamos realizando. Incluso yo suelo acudir a estas instalaciones para ver su situación, qué es lo que se hace y estar incluso hablando con los propios usuarios. Lo he hecho todavía la última vez ayer para ver temas como los de seguridad, lo de los accesos. Hay 3 accesos que cumplen la accesibilidad, 2 completamente, uno tiene algún problemilla, que la rampa es muy subida, pero bueno, el tema de la entrada, el tema del control de seguridad ya está funcionando, se reparó, el pavimento está prácticamente todo, excepto una parte de una máquina, que es una máquina pesada que se ha retirado y ha quedado hundido, pero lo van a subsanar. Digo esto porque estamos en ello, ¿no? Trasladamos igualmente a las empresas concesionarias las deficiencias detectadas, tanto en lo referente al mantenimiento de las instalaciones como en las actividades que desarrolla en cumplimiento de sus obligaciones para la correcta prestación del servicio. En relación con las actividades, los centros cumplen con lo recogido en los pliegos técnicos, siendo el resto de la programación una decisión de los centros deportivos en base a estudios que hacen de mercado sobre tendencias actuales para renovar así el tipo de actividad. Es normal que baje el número de actividades en el mes de verano, igual que sufre un incremento muy alto en invierno, y así se produce, ¿no? Igualmente nos comentan, y eso lo he visto yo incluso donde se solicitan currículos vitae en las actividades definidas como el body pump o el body combat, que parece ser que es en todo el sector la carencia que hay de monitores, pero sí que he visto en el panel de actividades donde se solicita personal de este tipo, ¿no? Sobre el complejo deportivo de San Diego y Castrillón, ya está aprobado el estudio de viabilidad y el anteproyecto de obra. Estamos trabajando en la razón de los pliegos de prescripciones técnicas ya para que la licitación sea a la mayor brevedad posible, yo creo que muy pronto, cumpliendo así el compromiso adquirido por nuestra alcaldesa Inés Rey. En lo referente a la segunda cuestión que nos plantea, como ustedes saben, el estudio de viabilidad no es vinculante para el contrato final. Lo será en lo indicado en los pliegos de prescripciones técnicas, donde se pueden ofertar mejoras como las que ustedes plantean, que es no la no subida hasta que se vayan produciendo las mejoras en la instalación. De la piscina de San Amaro estamos estudiando diferentes fórmulas para la concesión de esta instalación. Actualmente estamos realizando una auditoría del estado de la misma y en conversaciones constantes con la Junta Directiva de la entidad, incluso valorando la gestión directa con medios propios. En relación con la concesión del campo de golf, puedo decirle que está prácticamente listo el estudio de viabilidad, nos faltan unos pequeños datos de la concesionaria. Contamos con llevarlo a la aprobación de la Junta de Gobierno en fechas próximas como primer paso para su licitación. Señora García, ¿qué quiere que le diga?
Es que no sé, usted sigue lo mismo, catastrofista, alarmista, no hacemos nada. O sea, que venga usted a hacernos este chorreo con el máster que tienen ustedes con la concesión del Viña, 11 años. O sea, como para pedirles dinero si no tenían para en 11 años hacer una modificación. ¿Qué quiere que le diga? Pero bueno, siga usted así, no tenemos nada, no hacemos eventos, por cierto. El domingo está la C10 con récord de inscripciones, se puede pasar usted por allí para ver que hacemos algo. Nada más, yo creo que en definitiva estamos trabajando para que se licite cuanto antes la prestación de servicios de estos complejos deportivos. Sabe que no estará fácil, estudios económicos, inversiones necesarias, importantes, proyectos deportivos nuevos. Es el compromiso adquirido por nuestra alcaldesa Inés Rey y en el que, repito, estamos trabajando para que sea lo más rápidamente posible. Vamos a votar a favor de la moción. Muchas gracias, señor Vázquez. Procedemos a votación desta moción. ¿Votos a favor? Grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda moción presentada polo Bloque Nacionalista Galego sobre o conflito en Israel en Gaza. Señor Jorquera. Moitas grazas. O Grupo Popular bloqueou en varias ocasións que puidese haber unha declaración institucional do Concello da Coruña de condena do xenocidio que se está a cometer en Gaza. A última, a de A Coruña pola Paz, que convoca unha marcha este sábado na nosa cidade, previa á manifestación nacional que terá lugar este domingo en Santiago. Hai unha representación de A Coruña pola Paz na tribuna, por iso aproveito para enviarlles un saúdo. E dado ademais que neste mes de outubro fanse 2 anos desde que o Estado de Israel comezou a súa campaña de xenocidio, presentamos esta moción que propón no seu primeiro punto que o Pleno do Concello da Coruña manifeste a súa clara e contundente condena do xenocidio e da ocupación sionista. Moitas veces temos debatido neste pleno sobre a diferencia entre competencia e incumbencia. E, efectivamente, o que está pasando en Gaza non é de competencia municipal, pero a todos nos incumbe como parte da humanidade. Porque ninguna institución pode permanecer impasível e silenciosa ante o maior acto de barbarie que se está a cometer no que levamos de século XXI. Ante o terrível masacre e a limpeza étnica que se está a cometer ante nós con total impunidade. Calquera que coñeza a historia sabe que houbo quen preferiu mirar cara outro lado cando o réxime nazi en Alemania empezou a aplicar o seu plan para acadar o que eles denominaban a pureza racial. E mesmo cando a Alemania nazi comezou o seu plan de expansión territorial para acadar o que eles denominaban o seu espazo vital. E creo que todos sabemos as terríveis consecuencias que iso tivo para a humanidade. Pois estamos ante un escenario semellante. Nos últimos meses, con total impunidade, o Estado de Israel asasinou a máis de 70.000 personas, ademais das que están a morrer de fame ou por enfermidades provocadas polo masacre perpetrado por Israel. Estamos asistindo a matanza planificada e sistemática de civís, o asasinato sistemático de persoas agardando para intentar conseguir comida para as súas familias, a destrucción de cidades, hospitais e zonas de entrega de axuda humanitaria. Hai quen argumenta que todo isto ten a súa orixe nos atentados de Hamás do 6 de outubro de 2023, como se co pretexto de acabar con Hamás estivese xustificado acabar con todo un pobo e apropiarse do seu territorio para construir un resort. Pero a orixe non está en 2023. A orixe está en 1948 e mesmo antes. A orixe está na ocupación a sangue e fogo por parte de Israel do territorio do pobo palestino. A orixe está nos innumeráveis incumprimentos por parte de Israel das resolucións das Nacións Unidas. A orixe está na conversión de Gaza no maior campo de concentración do mundo. A orixe está en seguir colonizando Cisxordania con novos asentamentos ilegais. De feito, xa hai ministros israelís que anuncian que a anexión de Cisxordania é o seguinte obxectivo. É para chorar. A teoría do espazo vital dos nazis replicada polo Estado de Israel. É para chorar. Miren, señoras e señores do PP, cando eluden falar de xenocidio non é por unha cuestión xurídica.
Si Israel pierde lo que está haciendo, Occidente se pondrá al borde de una derrota total. Isto dixo o señor José María Aznar. Lo que está haciendo Israel. Miren, as cousas hai que chamalas polo seu nome. E o que Israel está facendo é un xenocidio. E se non o paramos, quen gañará será a barbarie, quen perderá será toda a humanidade. Polas razóns expresadas, pedimos o voto favorável a esta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular, señor Rodríguez. Bo día. Señor Jorquera, para que quede nítidamente claro dende o primeiro segundo. Condenamos rotundamente a masacre que supón o ataque generalizado e sistemático co que o goberno de Israel está a castigar a poboación civil de Palestina. Rotundamente e sen paliativos. E a nosa condena nin é menos rotunda, nin fai de menos o que está a ocorrer en Gaza por non compartir a cualificación xurídica que vostedes queren impoñer. Deixemos a cualificación xurídica de xenocidio para a Corte Penal Internacional. Esta postura, esta posición, señor Jorquera, non é exclusiva do PP. É a que están a manter e seguen a manter a día de hoxe a Unión Europea e as Nacións Unidas. Fan vostedes causa hoxe aquí do término xenocidio, pero ao mesmo tempo vetan no Parlamento de Galicia a Declaración Institucional en Memoria das Vítimas do Holocausto. Ou negan minutos de silencio ás vítimas do atentado de Hamás de hai 2 anos, porque a súa iniciativa comeza o 8 de outubro de 2023, pero a situación actual comeza o 7 de outubro de 2023. Para nós, señor Jorquera, non hai vítimas inocentes de primeira ou de segunda, nin tampouco, no seu caso, hai xenocidios bos ou malos. A nós, o uso do término xenocidio, por exemplo, non nos impide respetar minutos de silencio, aínda que non compartamos ese término. Pero nos gustaría que eses minutos incluíran a todas as vítimas inocentes, e a eso vostedes se negan. Pero o importante é que concordamos na condena do que está a suceder. Concordamos tamén en que esta barbarie ten que parar. Eu penso que sí. En que urxe unha solución negociada que contemple a apertura de corredores de axuda humanitaria, a liberación dos reféns secuestrados por Hamás e dos presos palestinos e o cesamento inmediato da actividade militar contra a poboación israelí. Concordamos, penso. Concordamos en que o futuro debe pasar por 2 estados mutuamente recoñecidos, con fronteiras seguras, excluindo o control de Gaza por potencias alleas ao pobo palestino, pero tamén ao control de Hamás, que non pode ser parte da solución para o pobo palestino porque é unha organización terrorista. Concordamos. Daquela, señor Jorquera, non é moito máis importante aquilo no que concordamos que aquilo no que disentimos. Quen está a frustrar o consenso e por qué? Porque o peor é que vostedes negan o consenso por estrategia política. Prefiren atrincheirarse aquí naquilo que nos separa e tentar sacar rédito político dunha masacre que todos condenamos. É preocupante, señor Jorquera, a formulación que vostedes fan do boicot contra Israel, porque renuncian a distinguir entre gobernos, estados e povos. E isto é moi perigoso porque facilmente pode identificarse co discurso do odio que vostedes tanto critican. Pero o máis grave é que vostedes plantexan un boicot incoherente, pero sobre todo hipócrita. Como veñen vostedes a pedir o rexeitamento de todo tipo de comercio co Estado sionista, cando vostedes, co seu voto imprescindible, veñen de entregar as subias vía convenio a un fondo que ten como principal socio ao grupo Edmond de Rothschild? Pero que pode haber máis sionista cos cartos do Rothschild, señor Jorquera? Lideraron a Nakba Palestina hai un século. Foron claves o recoñecemento do Estado de Israel con importantes doazóns á campaña de Truman. E hoxe continúan a financiar o liderado sionista a través de fundacións e asentamentos en Cisjordania. Eu esperaba, señor Jorquera, que xa que vostedes insisten en frustrar o consenso, alo menos se anunciara que retiraba inmediatamente o seu apoio a ese pelotazo urbanístico que vai encher os petos de quen financian o sionismo que vostedes denuncian. Ou é que o seu compromiso co drama que está a vivir a poboación de Gaza, señor Jorquera, chega xusto ata onde empezan a perigar os sillóns da señora Rei en Coruña ou da señora San Martín en Santiago? Mire,
Remato xa, señora alcaldesa. Volvamos ao consenso e ao sentido común. Aquí moitas veces nos enche a boca falando de debates que non queremos importar de outros lugares. Hoxe perdemos unha oportunidade para non facelo, señor Jorquera. E por iso eu redoblo a aposta polo consenso e o sentido común. Se pode condenar a atrocidade que está a cometer o goberno de Israel sen entrar en cualificacións jurídicas que non nos corresponden. E iso non significa para nada, nin justificar ou defender ao goberno de Netanyahu, señor Jorquera, que é o que vostede nos acaba de dicir. E se pode defender a poboación palestina, e iso non supón defender ou justificar a Hamás. Se pode e se debe facer sen que Hamás teña nada polo que nos felicitar. Nen sequera considerar a Israel un adversario pode justificar ser amigo de Hamás. Eu dubido que alguén na Franxa estea hoxe pendente deste debate, pero pode que algún coruñés si o este. Repito, volvamos á senda do consenso e do sentido común en algo no que estamos de acordo no fundamental e disentimos en cuestións accesorias. Eu penso que en calquera caso, uns, os gazatís, e outros, os coruñeses, non lo agradecerían. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Turno para o Goberno, señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Jorquera, adiantarlle o voto favorable do Grupo Socialista á súa iniciativa. É evidente que neste pleno falamos de moitos asuntos que atinxen a nosa cidade, pero tamén entendemos que o que está a suceder no mundo e o que está a suceder en Palestina forma parte do debate cotiá. Creo que ninguén pode pechar os ollos diante do xenocidio ao que se fixo aquí referencia. Eu a veces penso que o PP perde máis tempo en negar unha palabra que en ver que posición ten sobre o que está sucedendo. Quer dizer, que están empeñándose permanentemente no que non se empeñaron cando se tratou da invasión de Ucrania. Decían que había que esperar á Corte Penal Internacional. Pois o Partido Popular, para falar de o genocidio en Ucrania, en palabras do senador do Partido Popular, non esperou a Corte Penal Internacional algunha. Polo tanto, son dobles raseiros que me imagino que terá que ver coas simpatías de uns e de outros. Creo que se lle poden poñer barbarie, masacre, xenocidio, simplemente o que é chamativo pois son os silencios e seguramente unha posición bastante vergonzante da sociedade occidental diante do que está sucedendo. Por certo, tamén dos países árabes que miran para outro lado e teóricamente son irmáns do pobo palestino. E iso creo que non nos debe de restar un ápice á hora de pronunciarnos con contundencia, a posicionarnos e a facer o que fixo o propio presidente do Goberno de España, que creo que primeiro atacábano por posicionarse sobre Palestina e agora o que vemos é que a maior parte dos estados en Nacións Unidas secundaron unha posición que o propio presidente do Goberno anunciou no seu momento. Dicen no Partido Popular que non hai vítimas de primeira e de segunda. Bueno, ás veces eu teño algunha dúbida razonable sobre a posición do papel do Partido Popular sobre as vítimas. O pasado luns, unha parte dos membros desta corporación estivemos no cemiterio de San Amaro. O Partido Popular non. Porque as vítimas do franquismo tampouco son de segunda, son víctimas. Son persoas, familias que non puderon coñecer onde están os restos dos seus familiares. E algúns de vostedes siguen negando o dereito das familias a poder ter enterrados os seus seres queridos e a saber onde están despois de que o franquismo asesinara a moita xente. Co cal, eso de que non hai vítimas de primeira e de segunda, ao mellor poden decir aqueles que, pois, sí que fixeran o tránsito entre a ditadura e a democracia sin que lle estuvera coste algún. Pero os que se deixaron a vida e as familias que de algún xeito vivimos o que é ser
apaleados polo franquismo e polos falangistas, temos memoria e sabemos que non é verdade. Sabemos perfectamente que vostedes si diferencian e consideran que hai vítimas de primeira e de segunda. E en Palestina, en Israel, seguramente tamén en Israel hai población que non está de acordo co que fai Netanyahu. Vostedes queren falar da Corte Penal Internacional? A Corte Penal Internacional xa dictou a orden de arresto de Netanyahu fai un ano. Póñense con disquisicións xurídicas e danlle voltas. É dicir, quen non condena o terrorismo? Quen non o condena? O Partido Socialista o que se atopou sempre que houve tirios e trollanos que por unha cousa de quítame aquí estas pallas ou non condenaban o franquismo ou non condenaban o terrorismo de non sei quen. Contra a violencia, tolerancia cero. Tolerancia cero. Houve un atentado en outubro do ano 23. Sí, foi un acto terrorista, condenado polo goberno de España e condenado por calquera persona con un mínimo de sensibilidade. As vítimas do Holocausto, só faltaría. Toda a solidaridade co pobo xudío. Por certo, ten razón o señor Jorquera, se resulta que agora son os mesmos que aplican as políticas que lle aplicaban os nazis, que complexo hai? Non pode haber ningún complexo. É compatible defender o pobo palestino con condenar a Hamás e o terrorismo de Hamás. Habría que preguntarse quen alimentou a Hamás para dividir a autoridade nacional palestina. Habería que preguntarse quen se beneficiou de acabar con Yasser Arafat. Non defendemos agora os dous estados. Defendémolo fai moito tempo. Quero recordar que houve unha cumbre de paz no ano 91 en Madrid, sendo Felipe González presidente do goberno, Francisco Fernández Ordóñez ministro de Exteriores, sobre Oriente Medio, para traballar no camiño dunha solución. Polo tanto, hai precedentes. A quen lle interesou alimentar a Hamás en Gaza e romper a Autoridade Nacional Palestina, que era o embrión do Estado palestino? Sería unha boa pregunta, porque tamén habría que preguntarse quen alimentou a ese señor que despois houve que perseguir, chamado Bin Laden. Polo tanto, supoño que non é o pleno do Concello da Coruña no que hai que meterse nesas profundidades, pero creo que é compatible decir claramente non ao Holocausto, non ao terrorismo de Hamás, e sí ao pobo palestino. E, por certo, condenar o xenocidio de Israel, sí. Van a discutir ahora de cal é a palabra. Hombre, ver todos os días como morre xente, como non teñen, é dicir, o máis mínimo escrúpulo con nenos, ver a xente morrendo de fame, de verdade, que non lles fai ter un mínimo de sensibilidade. Bueno, pois, eu creo que se iso é así, deberíamos de... A mesma sensibilidade, por certo, non sei por que se revolven nas cadeiras, a mesma sensibilidade que deberían de ter cando reivindicamos a memoria democrática e a memoria histórica e poder desenterrar das fosas comuns aqueles familiares de moita xente que non sabe onde están exactamente e poder telos nunha tumba como o resto das familias deste país. E, sin embargo, fan política con eso para intentar excitar a determinadas posicións extremas. Convivencia, respeto pola vida, E despois discutan o que queiran. Se pode condenar o terrorismo e se pode defender a Palestina. Se poden facer as dúas cousas ao mesmo tempo. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Procedemos á votación. Votos a favor. Entendo que incorporando a emenda de corrección que presentamos os puntos 2 e 3. Sí. Votos a favor. Votos en contra. Moitas grazas. Queda aprobada. Terceira moción do BNG sobre o novo Chuac. Señor Jorquera. Grazas. Mire, señor Rodríguez, por desgraza vexo que para triunfar no PP hai que imitar o estilo Tellado. Ese señor con tan bo gusto en relación co debate anterior que frivolizou coas fosas. Aí ben pouquiño.
o estilo Tellado, o insulto, a mentira e apuntarse a todos os bulos ultras, como vostede acaba de facer, por certo, coas xubias. Da igual que sexa un bulo da ultradereita ou un bulo da ultraesquerda. Con que sexa un bulo ultra, a vostedes lles vale. Ese é o seu estilo. Pois, a verdade, dame pena, dame auténtica pena. Mais, centrándome na segunda moción, permítame que repase primeiro os antecedentes. Porque, como vimos en tempos de desmemoria, é importante facer memoria. O 28 de xaneiro de 2020, o daquela presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, presentou na Coruña con grande aparato de propaganda o proxecto de Novo Chuac. Foi unha presentación virtual, sen un proxecto redactado, ningún calendario e uns compromisos de investimento orzados, realizada sin información nin diálogo previo co persoal sanitario, a veciñanza da contorna e o conxunto da cidadanía, que coñeceu só o proxecto a través dos medios de comunicación. Mais, aínda así, o proxecto foi presentado como a mostra do compromiso da Xunta coa Coruña cun investimento histórico de 500 millóns de euros. Este anuncio fíxose, curiosamente, pouco antes da convocatoria das eleccións galegas de 2020 e coincidindo coas protestas contra a deterioración da sanidade pública froito dos recortes e as políticas privatizadoras do PP que culminaron nunha multitudinaria manifestación en Santiago de Compostela o 9 de febreiro. Por esta razón, o BNG xa advirtiu daquela que se estaba anunciando un investimento a longo prazo no Chuac para ocultar a falta de compromiso no día a día coa sanidade pública. E fronte ao que algúns denominaron Hospital Espello, o BNG falou de Hospital Cortina de Fume. Cortina de fume porque a realidade é que en Galiza se estaban desmantelando os hospitais comarcais, cortina de fume porque cando o señor Feijóo anunciou o novo Chuac, no vello Chuac había andares enteiros por acondicionar e pechaban 300 camas no verán, e os recortes e a precarización das condicións laborais seguían deteriorando, en particular a atención primaria básica para reducir as necesidades de hospitalización. Por desgraza, as advertencias do BNG estánse a confirmar. A Xunta asegurou que o 80% do novo Chuac sería unha realidade neste ano 2025 e que o hospital estaría totalmente concluído no 2027. E chegados a 2025, a realidade é que non se iniciou a construción de ningún dos bloques proxectados, nin siquiera se levantou un só pillar. Tan só hai labores de excavación no espazo no que se levantará a torre polivalente. Nos ámbitos sanitarios, fálase xa dunha demora de anos a respecto das previsións iniciais e o propio persoal do hospital alerta de como esta situación pode limitar seriamente o desenvolvemento de novas prestacións asistenciais e afectar moi negativamente o funcionamento normal do complexo. E, sinceramente, non sei se é máis preocupante a situación en sí ou as explicacións que dá o conselleiro. Cito textualmente: a cuestión é que as cousas empezan xa a arrancar. Menos mal, empezan xa a arrancar cando tiñan que estar prácticamente rematadas. Cito textualmente: é difícil construir o tempo que se fai asistencia, é difícil compaxinar, hai que facer un puzzle. E pregunto, e logo non o sabían cando proxectaron? Porque fomos outros quen propuxemos un emprazamento alternativo. Estámonos atopando con moita rocha que hai que picar. E logo tampouco o sabían. Redactaron o proxecto sen facer catas do subsolo. Miren, señores do Partido Popular, o compromiso da Xunta coa Coruña podería resumirse así: pasarela mariné de plataforma do baño no Parrote sí, sanidade pública non. Acelerar os prazos. Acelerar os prazos para a plataforma de baño no Parrote sí, mentre siguen desmantelando os servizos públicos e a construción do novo Chuac ao ritmo que vai levar máis tempo que a muralla chinesa. En definitiva, a sustitución da atención ás necesidades reais pola apariencia e a propaganda. Por estas razóns, solicitamos o voto favorable a esta moción,
E informo de que non aceptamos a emenda do PP por apartarse por completo da moción, por plantear cuestións que nada teñen que ver coa cuestión que fundamentan esta moción. Se presentaran unha moción vostedes con eses puntos, poderíamos apoialas. Pero mire, para eso ten que haber orzamentos xerais do Estado e ten que haber disposición a negocialos. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Turno para o Partido Popular. Señor Lorenzo. Gracias, señora alcaldesa. Desde luego, no hay mayor mentira que una verdad a medias, y sobre todo la manipulación de la realidad. Hoy he escuchado aquí que el Partido Popular no había acudido a los actos de memoria histórica celebrados en este concello, y aquí estuvimos representados por nuestra compañera Rosalía. No en el cementerio, porque consideramos que es un acto privado, pero sí estuvimos en el acto. Así que hay que precisar las cosas antes de hablar. El señor Jorquera, me da la sensación que tal como inició usted su intervención, le remuerde a usted mucho en la conciencia el tema de las lluvias, porque usted sabe perfectamente que el tema de las lluvias estamos hablando de que es vamos a darle un convenio, ya le digo, a Capital Judío. Y eso puede usted mirar la página web del fondo de inversión y verá que está formado por Capital Judío. Entonces, yo creo que le está remordiendo la conciencia de ahí su alteración. Pero vamos a hablar de lo importante que es el CHUAC. Y vamos a hablar, es verdad, de los retrasos del CHUAC. Usted trajo esta moción y yo, por supuesto, tengo que, por un lado, compartirla. O sea, yo la evidencia nunca me niego a la misma. Y es cierto que en estos momentos pues el CHUAC no se están cumpliendo los plazos establecidos. Es cierto también que es una obra tremendamente compleja, que surgen problemas de ingeniería, surgen problemas arquitectónicos, problemas de ejecución de obra, pero no cabe duda que estamos hablando de la mayor obra y de la mayor inversión que está haciendo la Xunta de Galicia por un importe de 500 millones. Por eso también me alegro que esta denuncia de los retrasos que se ha hecho, pues que se haya convocado esa mesa de negociación para hablar del calendario actualizado, que creo que se reúnen el día 9 de este mes. Pero mire, señor Jorquera, decía usted que como sigamos así, esto va a durar más que la muralla china. Mire, le aseguro que no va a durar tanto como duró el de Santa Lucía. ¿Me entiende? El Centro de Salud de Santa Lucía, que lleva 11 años de retraso, y veo que usted sigue siendo ese cómplice necesario que tiene el Partido Socialista para realizar su política, a las cuales usted no critica. No digamos ya, pero usted hablaba de que hay un retraso, por supuesto, en la ejecución de las obras desde que se anunciaron. Le recordamos que el gobierno que usted apoya tardó más de 2 años en firmar el convenio. Y las idas y venidas que tuvo el convenio respecto al CHUAC. Pues bueno, todos tenemos que asumir nuestra culpa, pero la crítica debe ser igual para todos. Habla usted de la falta de inversión de la Xunta. Mire, para que se haya medicina pública, lo primero que tiene que haber es que hay que construir infraestructuras. Y yo creo que la inversión de la Xunta, que no voy aquí a defender ni a pararme, ha sido en estos años extraordinaria. Estamos hablando del Hospital Nuevo de Lugo, estamos hablando del Álvaro Cunqueiro en Vigo, estamos hablando del Hospital, por supuesto, de A Coruña, del CHUAC y también del Pontevedra, y de las reformas de Ferrol, Santiago y Orense. Estamos hablando de más de 136 centros de salud que se han construido o se han reformado. Estamos hablando también de inversiones que se han hecho también en las infraestructuras de La Coruña, como puede ser la mejora de los servicios de urgencia, tanto en el CHAC como en el materno infantil, o la creación de los 15 nuevos quirófanos por un importe de 40 millones. Pero, lógicamente, sí, en el CHUAC se están haciendo cosas, no tan rápido como nos deseamos, pero sí se están haciendo cosas. En este momento se han puesto en marcha los nuevos accesos, abierto con un acceso especial para ambulancias. El aparcamiento provisional para los trabajadores también se está realizando. La demolición del hotel de pacientes es algo que es visible cada vez que pasamos por las lluvias. La torre polivalente, por supuesto, que es la que está en este momento con más demora, porque surgieron problemas técnicos. Como todos sabemos, hay que hacerlo por medio de microvoladuras para compaginarla con la actividad actual del hospital. Y también, por supuesto, se está iniciando la urbanización de Pedralonga. Hay retrasos, pero mire, yo como le voy a apoyar en esta moción, también me gustaría que usted me hubiera apoyado en la mía. Porque a mí su silencio cómplice y su distinta manera de valorar o su distinta manera de ver cuando el retraso es de la administración de la Xunta o cuando es el gobierno central o cuando es este ayuntamiento. Veo que sí, alza la voz,
cuando los retrasos vienen por parte de la Xunta, pero no le ve usted ninguna crítica cuando los retrasos vienen de este Concello. Pues, tiene usted claros ejemplos que podría denunciar, que nunca le voy a decir nada. El edificio Pontejos, más de 25 meses. El edificio de Susán, más de 6 años. El mercado de Monte Alto, ya llevamos más de un año de retraso. Nunca le oí decir nada al respecto. Y ya no digamos las inversiones del Estado. Es verdad que están atrasadas, aquí nadie está denunciando nada, incluso algunos temas se anunciaron como los grandes proyectos estratégicos de este gobierno municipal, como era la cuarta ronda. A día de hoy no sabemos nada, entre otras cosas, porque llevamos un gobierno central en Madrid que lleva una legislatura sin presupuesto. Por eso le digo, por un lado, me parece que hace usted bien, y creo que le íbamos a apoyar esta moción. Por otro lado, pierde usted mucha legitimidad moral y política cuando solo focaliza el tema cuando es la Xunta y cuando tiene un silencio cómplice y callado frente a los retrasos de este Concello o los retrasos que hay en el Gobierno central en las inversiones en esta ciudad. Muchísimas gracias por su atención. Moitas grazas, señor Lorenzo. Turno para o Partido Socialista. Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señor Lorenzo, falou aquí de inversións en Pontevedra, en Ourense, en Ferrol. Bueno, creo que dá un pouco a medida de en que punto estamos cando estamos a falar do novo Choac. Que nos veñan a falar do que invirten noutras cidades, a verdade é que eu creo que retrata perfectamente a súa posición. Falemos de feitos concretos. Falamos do novo Choac e do anuncio que fixo Alberto Núñez Feijóo en marzo do 2022. E estamos a 2 de outubro de 2025. Que anunciou Alberto Núñez Feijóo? Que o novo Choac estaría construído ao 80% no ano 2025. Verdadeiro ou falso? Verdadeiro que o dixo, falso que se fixera. E a maiores anunciou que estaría ao 100% no ano 2027. Verdadeiro que o anunciou, falso que vai estar no ano 27. Como toda a credibilidade que teña o señor Feijóo sobre os anuncios que fai, sea a mesma que co novo Choac, creo que poden estar todos tranquilos porque o camiño vai a ser corto. A realidade é que esta cidade é a última cidade na que a Xunta de Galicia invirte para construir un novo complexo hospitalario. Non é opinable, é medible. A Xunta de Galicia actuou noutras cidades de Galicia e a Coruña é a última. Vayamos aos datos. Os datos é que hai un anuncio no 2022 que contemplaba unha inversión, según orzamentos da Xunta de Galicia, fonte orzamentos da Xunta de Galicia, de 371 millón para o ano 2024. No ano 24 houve que cambiar o orzamento previsto da Xunta e contempla para o 2025 249 millóns. Anualidade 26, 338, anualidade 27, 248, anualidade 28, 275. Prometeron unha inversión superior aos 500 millóns de euros. Pero hai unha pregunta clave. Cal é o calendario que manexa a Xunta de Galicia, o de verdade, o real, o que queremos coñecer, para que o novo Hospital da Coruña este en funcionamento? E aí chega o silencio, o apagón informativo, o non decir absolutamente nada. Creo que hoxe ninguén porá en dúbida que a Coruña é recoñecida non só en Galicia, sino en toda España por ser unha referencia sanitaria. E o é porque aquí préstanse servicios sanitarios que non se prestan en ningún outro lugar de Galicia e porque somos pioneiros e vanguarda en campos tan relevantes como o do trasplante de órganos. Creo
sinceramente, que a política ten entre os seus máis importantes fins o de axudar a desenvolver as potenciais que ten unha sociedade. A Coruña é unha potencia en medicina. En medicina, onde a Xunta de Galicia ten as competencias exclusivas. Contamos con magníficos profesionais, pero o que non entendemos é esta maneira de operar da Xunta de Galicia. E non entendemos que non haxa unha posición de pedir e de exixir que se cumpra xa non os prazos, senón o mínimo. Que decirlle aos coruñeses e as coruñesas cando vai estar? Claro que vamos a apoiar a moción. Que fixo o goberno municipal? Pois tomar a iniciativa, facernos eco das peticións dos cidadáns, dos colexios profesionais, dos profesionais do CHUAC. Para que? Pois nin máis nin menos que pedirlle á Xunta de Galicia que convocáramos unha comisión de seguimento do convenio que temos e que aí se aclaren dúas cousas. Remato, señora alcaldesa. O calendario que hai para saber cando vai estar en funcionamento o novo Hospital da Coruña e tamén, por que non decilo, temos un convenio, se nos pideu que cofinanciáramos esta infraestructura. Aportamos 22 millóns de euros, pero puxemos unha condición, que só librábamos os fondos cando se certificaran obras e estiveran executadas. A día de hoxe, dos 22 millóns de euros que o Concello da Coruña dispón desde fai 3 anos para sufragar unha parte desa actuación, só se presentaron certificacións por un pouco máis de medio millón de euros. O ano pasado deixaron sin executar máis de 7.400.000 euros dos que tiñamos dispostos nesa anualidade. E a día de hoxe, non hai información con certidume que nos permita dispor de unha certificación de execución de obra. Non me refiro a facer acopio de materiales. Remato, señora alcaldesa, a posición do goberno municipal, así o explicou a nosa alcaldesa recentemente, vai a ser de exixencia, máxima colaboración ca administración autonómica, que eu teño que recoñecer que a conselleira ten unha actitude completamente diferente á anterior titular. Eso é así. Unha posición construtiva, dialogante, pero os coruñeses e as coruñesas queremos saber cando teñen previsto que o hospital entre en funcionamento. E iso é o único que non aclaran. E nos parece que é unha falta de respeto. Por respeto á cidadanía, deben decir cando. Retrasos hai sempre, señor Lorenzo, retrasos hai sempre. Hai que ser capaces de recoñecelo. Ahora, creo que estamos no noso dereito, como representantes dos cidadáns, de coñecer os prazos. Polo tanto, iso é o que imos exixir. Prazos e que se cumpra, dado que Feijóo minteu, faltou a verdade e non se cumpleu unha soa cousa das que anunciou, a ver se agora, no seguinte anuncio, se cumple algo. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Manteñen a súa enmenda ao Grupo Popular? Sí. Ben, pois daquela votamos primeiro a enmenda do PP e de non prosperar a moción. Votos a favor da enmenda do Partido Popular? Grazas. Votos en contra? Grazas. Queda rexeitada. Votos a favor da moción? Grazas. Queda aprobada por unanimidade. Paramos, si lles parece 15 minutos, 20, 12:40, retomamos a sesión.
Retomamos a sesión plenaria coas mocións presentadas polo Grupo Popular. A primeira delas relativa a servizos sen contrato. Ten a palabra o señor Rodríguez. Ben, bo día de novo. Quero comezar facendo unha confesión. A mí me encantan os debates, me encanta debater. E penso que precisamente porque me gusta tanto, penso que son bastante respetuoso cos termos do debate. Incluso cando nese debate se din cousas coa que non estou de acordo, incluso aquí, bueno, pois se me ten directamente insultado en algunha ocasión. Eu, dentro do ámbito do debate, bueno, non o comparto, penso que non debe ser, penso que habería que poñer fin a ese tipo de cuestións cando se producen. Pero, bueno, o certo que sí ten ocurrido, pero nunca ata hoxe por vostede, señor Jorquera. Eu entendo que a vostede o tema de axuda resulta tremendamente incómodo. Non xa polo orixa dos fondos. E resulta tremendamente incómodo porque vostede non cree. Non cree ideolóxicamente no que se vai a facer aí. Non o cree. E vostede máis eu o sabemos. Pero, en todo caso, non o vai solucionar ese debate interno que vostede poida ter, decir que eu veño aquí a mentir e expandir bulos. Eu voulle mandar os pantallazos, pero convido, se non me crea, que vostede entre nas páxinas web de Ginkgo Advisor, onde di, fundada en 2010 en asociación con Edmond de Rothschild, cando fala da súa misión, ou que os seus socios históricos, o éxito de Ginkgo se apoia na solidez de seus socios históricos, que combinan un patrocinador fundador de referencia, Edmond de Rothschild. Pode vostede entrar aí, e pode entrar tamén na página de o Grupo Edmond de Rothschild, que é a 7ª xeración deses cartos dos que vostedes renegan. Eu entendo, insisto, entendo todo no debate, entendo que sutilmente se nos poida chamar asasinos, franquistas, nazis. Eu non lles vou chamar asesinos a vostedes, pero sí permítame que lles diga que pecan de hipocresía. E non son as subias. Hai un momento nunha emenda de adición do Partido Popular para sumar unha exigencia de petición de infraestructuras pendentes coa cidade, a Xunta, e tamén ao Estado, unha emenda de adición, non de sustitución. E vostedes a rexeitan. Bueno, pois penso que non há máis que engadir sobre a doble moral coa que vostedes xogan, que retiraránse sendo eternas promesas á oposición neste pleno. Van a ser vostedes o Rubén Gorospe da corporación local. Se van a retirar sendo eternas promesas de opositores. Indo ao tema. O incumprimento legal permanente, en palabras do interventor desta corporación en materia de contratación, é unha das sinais que mellor definen a acreditada incapacidade do Goberno de Inerrei para levar a cabo unha xestión ordinaria mínimamente eficiente. O mellor exemplo de esta situación irregular na que se están a prestar servizos importantes sen contrato é a planta de Nostián. Inerrei anunciou a súa licitación nos primeiros 100 días do seu primeiro mandato. E volveu a anunciar, porque non fixo nada, como medía executar nos 6 primeiros meses do segundo. E logo, cando fixo o balance desos 6 meses, nos 100 seguintes. E volveu a prometer no ano 2024, e hai apenas unha semana tamén na súa tradicional entrevista de inicio de curso. En total, o resumo que son camiño de 6 anos en contrato e 36 millóns de euros en facturas irregulares. Se lle sumamos a recorrida de lixo, que tamén está nesa situación, chegamos aos 100 millóns. Esa é unha das causas pola que a señora Rei, só no pasado ano, asinou 1.500 facturas irregulares. A Administración Municipal informou que non procedía a abonar. En total, e sen contar nin Nostián, nin a recollida do lixo. En total, 20 millóns de euros no 24, 184 desde que comezou o mandato. Poderíamos falar tamén das instalacións deportivas ou poderíamos falar tamén das bibliotecas. Isto, ademais, ten como consecuencia un atraso nos tempos de xestión. Este goberno leva incumprindo nos 27 meses que van de mandato, incumpliu 23 o período medio de pago. E nos achegamos case a duplicar ese período. E por si isto fora pouco, estamos ademais a convertir en ordinario algo que tamén tería que ser excepcional, que acudir a recoñecementos extraordinarios de crédito para pagar indemnizacións derivadas de contratación nulas por omitir os requisitos mínimos esenciais do procedimento legal de contratación. E que quede claro, non señora alcaldesa, e non estamos en contra dos recoñecementos extrajudiciais de crédito. O problema non é o recoñecemento, o problema é a causa. É dicir, non é igual un recoñecemento para pagar facturas atrasadas do bus, por poñer un exemplo que tampouco ten contrato, que vir aquí para pagar facturas por ter contratado de xeito nulo.
Como di o Consello Consultivo, con total inexistencia do procedimento de licitación, con ausencia de fiscalización previa de crédito orzamentario e de acto formal de adxudicación, mesmo con carácter verbal. Por lo tanto, o que pedimos simplemente é que se poña remedio canto antes a esta situación. O paradoxo desto é que probablemente van levantar a man para votar a favor desta moción todos os responsables desta situación, empezando polo señor Laje, seguindo polo señor Castro, como executores, e tamén os consentidores, que son a señora Rei e vostedes, señores do BNG, porque como dixo Quevedo, non o que veo a semana pasada, senón o de antes, a hipocresía exterior, sendo pecado no moral, é grande virtude na política. Parabéns, señores do BNG. Moitas grazas. Turno para o BNG, señor Jorquera. Bueno, vamos ver. En primeiro lugar, emprazo o señor Rodríguez a que diga un momento concreto no que eu neste pleno da corporación insultei a alguén. Que mencione a frase exacta, porque logo darse por aludido do exemplo que puxen a respeito do que pasou ca Alemania nazi e pensar que eso é calificar de nazis o Partido Popular, creo que é un exercicio de imaginación pola súa parte, vamos, que supera os maiores autores da historia en literatura infantil. En segundo lugar, mire, hai un refrán que di que non hai maior mentira que unha media verdade, que é o que están facendo vostedes cas subias. Se vostede non quere falar desta moción, retira, senón falamos das subias cando queira. Pero hai un refrán que di que non hai maior mentira que unha media verdade. E iso é o que están facendo vostedes e, ademais, conscientemente. En terceiro lugar, expliquei os motivos polos cales rexeitábamos a emenda que vostedes presentaron a unha moción sobre o novo CHUAC, porque é unha moción sobre o novo CHUAC e vostedes veñen a falarnos da cuarta ronda. Mire, se presentan unha moción sobre a cuarta ronda, teña seguridade que vai ter o noso apoio, pero quero lembrar que o Partido Popular foi quen protestou por presentar emendas que se apartaban por completo do obxecto da moción, quen defendeu que o grupo propoñente debía de ter a capacidade de recitar esas emendas sin someterse a votación. A raíz diso, se nos emprazou a que fixésemos propostas de reforma do ROM, o BNG presentou, nese aspecto damos a razón, propoñemos que o grupo propoñente poida non aceptar aquelas emendas que se apartan totalmente da sustancia da moción e vostedes aínda non dixeron nada. Por lo tanto, se ven vostedes aquí a devaluar a súa propia moción para falar de temas que non teñen nada que ver, pois comprenderá entón que a di que pouco tempo tamén, porque vostede me forzou a falar desta moción. Mire, vostede plantexa unha cuestión que motivou a crítica do BNG en múltiples ocasións, inda que o mellor vostede nese momento non estaba moi atento. Sen ir máis lonxe, no pleno de xullo formulamos unha pregunta ao goberno local sobre esta cuestión, na que fixemos unha breve escolma dos servizos que se están a prestar en precario, pois os contratos están vencidos e a piques de vencer. Iba a facer esa breve escolma, pero tendo en conta que me obrigou a consumir boa parte do tempo con outras cuestións, non a vou a facer. Como di o propio grupo proponiente, na exposición de motivos, os informes do interventor xeral advirten a magnitude do problema. Alertan dun problema estrutural interno que conduce na práctica de facto a que os servizos se presten sen cobertura contractual ninguna, cos problemas que se derivan desta situación. Incumprimento legal permanente, retrasos no pago de facturas, desequilibrios económicos para os contratistas e tensións constantes nos servizos ante a solicitude por parte das mesmas de compensacións que non teñen cobertura legal ou careceren de contrato en vigor. Do mesmo xeito que en múltiples ocasións, inda que ao mellor vostedes non estaban moi atentos, temos denunciado a mala praxe a que alude o punto 2 desta moción, contraer compromisos de gasto sin que houvese crédito e prescindindo total e absolutamente do procedimento legal establecido que levou a que este mesmo ano houvese que recorrer en varias ocasións a revisión de oficio para proceder ao pago e indemnización a empresas que prestaron servizos ao Concello. Pero dado que na exposición de motivos da moción citan informes da intervención municipal e do Consello Consultivo, permítame que eu cite tamén outros informes. Non consta documentación relativa, estou citando textualmente, a antecedentes previos, peticións de oferta,
Vou concluindo, señora alcaldesa. Presupostos, propostas de suministradores, acreditación de solvencia, etc. Non se dita ningún acto administrativo que soporte as adjudicacións nin se formalice ningún contrato posteriormente. Son adjudicacións realizadas de xeito directo por contratación verbal. É entendível a utilización destes procedementos nos primeiros momentos, dadas as difíciles circunstancias en que se tiñan que xestionar os procedementos. Pero eses modos continuaron no tempo e coa normalización dos mercados bótase en falta a utilización de procedementos, incluso dentro da vía de urxencia, máis respetuosos que os principios que inspiran a contratación do sector público. Certa publicidade, concurrencia competitiva, elaboración de pregos ou fichas técnicas, etc., e que non suporían retrasar indebidamente a satisfacción das necesidades. Mire, señor Rodríguez, isto é o que di o informe do Consello de Contas sobre a contratación da Xunta durante a pandemia, citando frases textuais do informe do Consello de Contas de Galiza. Por tanto, estamos de acordo con esta moción, votaremos a favor, pero, dado que fala de hipocresía, practiquen o que predican ali onde teñen responsabilidades de goberno. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Jorquera. Señor Laje, para pechar o debate. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, en primeiro lugar, anunciar que imos a votar a favor desta iniciativa do Grupo Municipal do Partido Popular porque os dous acordos que insta coinciden coa liña marcada xa polo Goberno Municipal e, polo tanto, creo que non ten ningún problema o fondo do asunto. O debate político e a crítica, pois evidentemente, lóxicamente formulada desde a oposición, pois é lóxico que se poña o acento naquelas prestacións que podan ter o contrato en precario ou que están pendentes dunha nova licitación. Poderíamos decir que diante das críticas formuladas, como acaba de facer o señor Jorquera, poñer exemplos. Eu non vou aquí a recordar nin o que fai a Xunta, nin o que pasa na Xunta, nin os reparos suspensivos que hai por contratos, nin se son en X millóns de euros. Dio o propio Consello de Contas. Está claro que os reparos non son bons, os reparos suspensivos non son bons nin na Xunta, nin no Concello da Coruña, nin en ningún sitio. Por lo tanto, creo que facer un debate desta natureza pois é un pouco absurdo. Pode haber debates en dous planos, como se millora a administración. Aí teríamos que falar tamén de outros elementos que creo que non forman parte desta iniciativa, que creo que é unha iniciativa de impulso. Eu podería dar un dato, poden ir á propia hemeroteca, no seu momento, cando chegamos ao Goberno Municipal, demos conta, había máis de 250 prestacións sin contrato, creo recordar que eran 253, pero en calquera caso eran máis de 200 contratos que ou non existían ou esas prestacións facían moito tempo que non se regularizaban. Podo decirlles que hai dúas formas de velo. A nós nos gustaría, a día de hoxe, telo perfecto e, polo tanto, que non houvese ninguna prestación sin un contrato xa regularizado. Estamos nun 80%, é certo que falta un 20% das prestacións que ten o Concello. Hai preto dun 20%, non é exactamente eso, un 19 e pico, pero por redondealo, pendente de regularizar en términos absolutos. Eu podo quedarme con que temos regularizado un 80%. A oposición, o normal é que critique que falta por regularizar o restante. E eu creo que é un punto de encontro que poucas veces se produce. Fixo aquí alusión a cousas concretas, a Cea do Deporte do 2022, ao Festival Gómez do 23, a Tolbs e Reis do 23. Frente a todo iso, o que se fixo para dar a máxima cobertura legal é recurrir ao Consello Consultivo, igual que fan outras administracións, seguir un procedimento para que se faga unha revisión de oficio cada vez que hai calquera dúbida, unha actuación inscrita na normalidade, igual que hai convalidacións en Consello da Xunta de expedientes que non son tramitados axeitadamente, e en calquera caso, creo que estamos diante dunha preocupación que podemos compartir,
Creemos que hai que mellorar sempre a administración. Podo darlles un dato. Nos atopámonos con prestacións do ano 12 que van a ser regularizadas agora, xa se licitou o prego correspondente e que estuveron durante todo este tempo sin regularizar, e outras do ano 16, referido, por exemplo, ás conserxerías municipais. Vimos de unificar nun único prego cos diferentes lotes e había situacións que supoño que non lle parecerá ben a ninguén, onde persoas prestaban servicios en espacios municipais resíndose por 4 convenios diferentes. Hai que regularizalos, sí. Levounos un ano e pico un traballo bastante detallado, sí. Está licitado, sí. E como eso, moitísimas máis cousas, sin alcanzar, desde logo, a perfección, porque temos moitas imperfeccións, pero traballamos nese camiño. Solo aclararlle ao voceiro do Partido Popular que a eterna promesa no ciclismo español chamábase Julián Gorospe, non Rubén Gorospe. E con isto concluyo dicíndolle que votaremos a favor. Moitas grazas. Non hai enmendas a esta moción, polo tanto, procedemos á votación. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Segunda moción do Grupo Popular relativa ao barrio de Novo Mesoiro. Hai unha enmenda de engádega do BNG. Señora Catalán. Muchas gracias, señora alcaldesa, y buenos días a todos. Hoy traemos a pleno una moción relativa a otro barrio de nuestra ciudad que el Gobierno de Inés Rey parece haber metido en el cajón desastre. Novo Mesoiro, un barrio de generación Z que siempre miró hacia las familias más jóvenes, pero con casi 9.000 vecinos demandando mejoras desde hace años y sin éxito. Pero ¿qué podemos esperar de un Gobierno que deja de ejecutar más de 300 millones de euros y que prefiere regalar otros tantos, propiedad de todos los ciudadanos, a una empresa privada en aras de un coruñesismo casi tan falso como su feminismo? Lo esperable, nada. Entre las peticiones más demandadas por la asociación vecinal están la creación de una biblioteca municipal, cuyo proyecto siguen desconociendo, diversas mejoras en el CEIP de Novo Mesoiro, que atañen al equipamiento del centro o al refuerzo de la señalización viaria exterior, la creación de nuevas instalaciones deportivas, principalmente de fútbol, como la actividad más demandada por los jóvenes del barrio, además de, por supuesto, ese su gran caballo de batalla que sigue siendo la accesibilidad universal. Por otro lado, es necesaria una mayor presencia policial por la cantidad de actos vandálicos y robos de material público y privado, como ha ocurrido con el grifo del área de mantenimiento y lavado de bicicletas, que sigue sin reposición. Otra muestra más de que los problemas de inseguridad no son una prioridad para Inés Rey. Y, por supuesto, hablemos de esa movilidad sostenible que tanto defienden. Miren, los vecinos de Novo Mesoiro tienen solo la línea 21, que es totalmente insuficiente para cubrir los desplazamientos con problemas de accesibilidad y con la que los más jóvenes ni siquiera pueden llegar al campus universitario. Pero claro, a ver cómo les justifican a los vecinos su nefasta gestión de las concesiones municipales, que como esta del bus urbano también siguen caducadas y que obligan a las empresas a prestar su servicio en precario. Así es como funcionan sus políticas progresistas, pagadas por los impuestos de todos, mientras dejan a los ciudadanos aislados en los barrios y a los más jóvenes sin recursos. Pero, ¿qué hay del mantenimiento de zonas verdes, parques, áreas caninas, pistas deportivas? Menudo plan de barrios nos espera, señora Rey. Y fíjense, si están ustedes lejos de los barrios, que este año Novo Mesoiro optó por unas fiestas al más puro estilo Juan Palomo. Ni apoyo del Gobierno, ni una mala palabra, ni una buena acción. Y el BNG, pues en su línea, haciendo oposición a la Xunta de Galicia. No obstante, y muy a su pesar, aceptaremos la enmienda y presentamos la moción con la que pedimos, ante todo por transparencia y respeto, que se den respuesta a las peticiones de los ciudadanos. La nueva biblioteca municipal, los equipamientos deportivos para el barrio, las mejoras para el entorno educativo. Que se solucionen las deficiencias detectadas en el barrio por su falta de planificación. Para ello les instamos a crear un plan de mantenimiento integral para parques, jardines y demás entornos naturales. Que aporten una solución al despropósito del Gobierno con el bus urbano. Agilicen un nuevo contrato que permita el aumento de las líneas y una mejor prestación del servicio. Más presencia policial, señora Rey, se lo repetiremos hasta la saciedad. Y, por último, que el Gobierno revise el actual modelo de gestión de las fiestas de barrios, que de esa forma se elimine la transferencia de responsabilidad económica y legal sobre los vecinos. Como dice su asociación vecinal, en Novo Mesoiro hay vida, hay historias, hay personas que hacen barrio. En su caso, señora Rey, no puede decir lo mismo. Muchas gracias.
Moitas grazas, señora Catalán. Turno para o BNG. Quen vai? Señor Soto. Sí. Grazas, señora alcaldesa. Consideramos que é moi positivo que o PP se sume ás iniciativas que o BNG ven registrando recentemente sobre o barrio de Novo Mesoiro. Por iso xa lle adiantamos que votaremos para que a moción saia adiante. Nalgún caso, incluso, como na biblioteca, son propostas froito do pacto de investidura entre o Goberno e o BNG. Pero, como saben, estamos propoñendo unha emenda que recolle 8 propostas, algunhas sobre demandas históricas que se fan á Xunta, que a vostedes sempre se lles esquece, porque xa sabemos que para a Xunta a Coruña é unha cidade de Murcia. En fin, na nosa emenda, en primeiro lugar, pedimos que o Goberno local lle inste a Xunta de Galiza a dotar a Novo Mesoiro cun instituto de educación secundaria, tendo en conta que se trata dun barrio cun número moi importante de poboación en idade escolar que debe desplazarse ora a Alviña, ora a Sardiñeira, para poderen continuar os seus estudos en secundaria, o que a cotío ocasiona problemas burocráticos e de desplazamento que ocasionan, a súa vez, graves problemas á veciñanza do barrio. Quero poñer en valor, xa non como compañeiro de grupo, senón como veciño de Novo Mesoiro, todo o traballo que ten realizado Mercedes Queixas para que o CEIP de Novo Mesoiro teña a dobre adscripción aos institutos de Elviña e da Zapateira. Por certo, creo que é moi lamentable que o PP veña de vetar unha declaración institucional polo Día do Ensino. Unha declaración institucional que pedía máis investimento en atención á diversidade, máis protección para o profesorado, que se reduzan as ratios para que haxa menos estudantes por clase, que se lles poda atender mellor, que se elimine a censura ao profesorado e que se free o desmantelamento das escolas rurais. De todo isto, que é o que lles molesta? Xa llo digo eu. Todo porque o PP non cree nos servizos públicos. En segundo lugar, queremos instar a Xunta de Galiza que se amplíe o horario de atención da matrona do Centro de Saúde de Novo Mesoiro, xa que o Gano atende tan só 2 mañás a semana, repito, 2 mañás a semana, nun barrio en que se concentra unha gran cantidade de mulleres xestantes. En terceiro lugar, instamos a Xunta de Galiza a que o Centro de Saúde de Novo Mesoiro preste tamén atención en horario de tarde, permitindo así a asistencia sanitaria ás e os traballadores que non poden acudir ás citas médicas en horario de mañá. Nun barrio de clase traballadora como Novo Mesoiro non hai dereito á sanidade pública se só se atende de mañá. En terceiro lugar, chamamos a Xunta de Galiza a reparar dunha vez por todas as humidades que se producen nos predios 15 a 21 da Rúa Ribeira Sacra, de vivendas de protección autonómica, cuxa veciñanza leva anos denunciando graves problemas de infiltración de auga. Como é posible que os moradores destes edificios leven tantos anos aturando fervenzas nas súas propias casas? En cuarto lugar, exiximos ao Goberno local negociar coa Xunta de Galicia, a concesionaria de transporte urbano da Coruña, que as e os usuarios do bus interurbano podan utilizalo para trasladarse dentro do termo municipal da Coruña, pero tamén que existan mellores conexións, sobre todo con centros de traballos e hospitais. En quinto lugar, queremos instar ao Goberno local para que a Sociedade Estatal de Correos e Telégrafos amplíe o horario de apertura da súa oficina no barrio, de forma que se preste tamén servicio en horario de tarde, pois hoxe fai non só en horario de mañá. En sexto lugar, exiximos renovar a maior brevidade as varandas do Parque da Tirolina, que están nun estado avanzado de deterioro e xa teñen mesmo ocasionado accidentes a viandantes, e xa é a cuarta vez que o pedimos neste mandato. E, finalmente, lembramos a demanda da veciñanza de acondicionar e cambiar o uso do descampado da Rúa Ribeira Sacra que a veciñanza usa como aparcadoiro e presenta un estado lamentable a día de hoxe. Moitas grazas. Moitas grazas, o BNG. Grazas, señor Soto. Turno para o Grupo Socialista, señor Borrego. Moitas grazas, señora alcaldesa. Bos días a todos e a todas. Señora Catalán, creo que falou o señor Soto ben claro do que son precisamente as inquedanzas importantes nas que traballa tamén este goberno municipal. Eu non vou entrar na cantidade de adxetivos e descalificacións e historias raras que vostede intentou engadir para darlle contido unha moción da que, como sempre, que fan vostedes cando chegan a un barrio, non só non lle fai caso o seu portavoz cando fala das medias verdades, sino que van detrás, van tarde, non? Desde logo, non sei se coñecen que hai un plan de barrios 2025-2027, 330 actuacións a 125 millóns de euros, que xa avanzou a nivel xeral a nosa alcaldesa. En breve, en 2 semanas, está en Novo Mesoiro detallado precisamente o que se vai facer ali neste plan. Pero por centrarme exactamente nas cuestións que vostede conquería nesta moción,
poderlle falar, por exemplo, de que a biblioteca pública, que é unha necesidade que estará seguro prevista nesas actuacións que presentaron a alcaldesa, xa está no orzamento do ano 2025, que iso é importante, que se teña claro que se está xa traballando por unha realidade, non por un plan nin por unha idea vacía. 57 actuacións e 184 actuacións tamén nas zonas que merecen tratamento de parques e xardíns. Voulle explicar con colores. Zona vermella, actuacións intensas; zona verde, actuacións máis baixas; zona amarela, máis relajadas. Isto é un plan que está coordinado precisamente para que se manteñan estas zonas no tempo que se teñen que usar. Áreas infantiles, revisiones semanales, reposicións de elementos. O grifo, eu non sei se vostede pasa por Novo Mesoiro, pero o grifo colocouse o día 17, o día 21 deste mes. Claro, cuidado, se esos son os terribles efectos do vandalismo e de inseguridade que afronta o barrio de Novo Mesoiro, non se preocupe, que se fai falta en actuacións especiais, pois cumprirá con máis policía e máis tratamento sobre a seguridade. Mire, o modelo de cidade que vostedes plantexen non é un modelo de confrontación, é un modelo de solventar o noso, é un modelo de solventar os problemas dos veciños. Cando falan vostedes das demandas do CEIP, teñen o cuajo de facelo sabendo que as demandas do CEIP, da comunidade educativa, acabo de explicar o señor Soto, son precisamente competencias da Xunta de Galicia. Queren aulas máis grandes, queren un instituto, queren unha cociña. Bueno, eu non sei, nós tamén, por iso non podemos deixar de apoiar precisamente a emenda que presenta o BNG, porque cumpre con todos os factores que necesitan os veciños. Maior atención médica, maiores servizos, neste caso, de correos, e, por suposto, ter en conta as zonas que poden supoñer un certo perigo, neste caso, o tema das barandas, porque, efectivamente, estamos por solucionalo. Nin medias verdades, nin demacrar os barrios. Este goberno municipal como digo, o día 14 a nosa alcaldesa matizará exactamente o plan en Novo Mesoiro, que tamén é un plan participativo de escoita. Xa foi o dos autobuses. Ali os veciños pediron, plantexaron necesidades e posibilidades para ese novo contrato, nese proceso participativo, porque aquí sí que vamos, non só a facer fotos. Vamos, incluso, de forma discreta a ver como está o barrio. E o seguiremos facendo, así que, insisto, votaremos a favor da emenda, porque todo o que se faga en prol do que necesitan os barrios é o que vai facer este goberno municipal. Ben, moitas grazas, señora Catalán. Se non lle entendín mal, acepta a emenda do BNG, polo tanto, votaremos a moción coa emenda incorporada. Votos a favor. Grazas, queda aprobada por unanimidade. Terceira e última moción do Grupo Popular relativa ao mantemento dos centros educativos públicos. Había unha emenda do BNG e unha emenda do Grupo Socialista, transaccionadas entre sí as enmendas, pero xa o explican agora nas intervencións. Ten a palabra o señor Mora. Buenos días, muchas gracias. Mire, mi portavoz, el señor Lorenzo, de forma muy acertada, califica siempre el gobierno de Inés Rey como el del boyá. Es decir, palabras, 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 pero ningún hecho. Y esta semana, con el anuncio del próximo concierto en nuestra ciudad de unos artistas gallegos de más éxito en las últimas décadas, me ha venido a la cabeza una de sus canciones más famosas, pensando en la dejadez, en la falta de compromiso y en la irresponsabilidad del gobierno municipal de la señora Rey. Parte de la canción dice así: invento más de 1000 palabras y busco una verdad, y hago que suenen de forma genial. Prometo que no dicen nada. Nada siempre es toda la verdad, nada significa nada. Palabras que no dicen nada en estas 4 paredes. Promesas que no valen nada, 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 nada. Pues bien, aquí tiene su himno, señora Rey, el que mejor le retrata. Miren, creo que todos sabemos que en el año 2007 la Xunta de Galicia y la FEGAM suscribieron un acuerdo por el que los ayuntamientos son los responsables de las obras de reparación, conservación y mantenimiento de los centros educativos. Lo que seguro no saben los ciudadanos de nuestra ciudad es que el gobierno de Inés Rey presupuestó en 2004 1,7 millones de euros para la mejora de los centros educativos y dejó sin ejecutar 1,4 millones de euros. Es decir, más del 82% del presupuestado se quedó en su cajón. Lo que seguro no saben tampoco los ciudadanos, los padres de los alumnos, es que de manera recurrente se notifican incidencias desde los centros educativos y que estos tienen que esperar entre 6 meses o incluso un año para que se reparen.
Lo que no saben todavía en los centros educativos de nuestra ciudad es qué empresa se hará cargo este curso de las tareas de mantenimiento. Por el contrario, lo que sí saben los padres de los alumnos y los directores de los centros educativos es que su mantenimiento es insuficiente y es lento. Lo que sí saben los directores de los centros educativos es que las incidencias comunicadas carecen de un mecanismo de control y un seguimiento de las mismas. Lo que sí sabe, por ejemplo, la comunidad educativa del Colegio La Vaca es que comenzaron el curso con un grave problema en el suministro de agua. Lo que sí sabe en el Colegio de Curros Enríquez es que no pueden disponer de uno de sus aseos o usar varias persianas, por ejemplo. Lo que sí saben los del Colegio de San Pedro Bisma es que tienen serios problemas de acceso al mismo por el estado de la calzada y de sus aceras. Lo que sí saben los de Ciudad Bella es que tienen un informe de más de 30 hojas detallando sus necesidades. Lo que sí saben los del Centro Eduardo Pondal de la Sagrada Familia es que si no se les dota de un conserje, no pueden llevar a cabo su día a día con total normalidad. Y me temo que podría ser así, pero el tiempo es limitado y relatar las necesidades de mantenimiento de los centros educativos es incompatible con ello. Hace 8 meses, después de un largo retraso, se inició el proceso de adjudicación del servicio de mantenimiento. Y en estos momentos, la adjudicación definitiva está pendiente de un recurso, agravando aún más la situación. Miren, licitan tarde y sin éxito. Presupuestan y no ejecutan. Y lo que adjudican no lo controlan. ¿Es este su modelo? ¿Es este su compromiso? ¿Es esta su palabra, señora Rey? Hoy venimos a hablar de una de las competencias que tiene el Gobierno municipal. Competencias e incompetencias, me temo. Hoy vuelven a unirse para realizar, una vez más, un uso torticero del reglamento del funcionamiento de este Pleno, intentando desviar el bloque socialistas y nacionalistas. Hoy vuelve a quedar clara la coalición de gobierno. Y hoy queda claro que solo existe una alternativa, la de mi grupo, encabezada por el señor Lorenzo. Por todo ello, y aludiendo al rechazo que anunció el señor Jorquera anteriormente a unas de las enmiendas, rechazamos las enmiendas presentadas por carecer del sentido de la moción. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Mora. Turno para o BNG, señora Queixas. Grazas, alcaldesa. Ben, desde o grupo do BNG e no meu nome propio como profesora do ensino público da Coruña, saudamos que o Partido Popular comece a preocuparse pola desatención dos centros educativos da nosa cidade, aínda que tamén adiantamos que non sabemos se o fai por interese real ou por oportunismo político. Desde logo este tema e esta preocupación para o BNG non é nada novidoso e así está recollido como temos trasladado en diferentes iniciativas a este pleno. De feito, hoxe mesmo neste pleno imos preguntarlle agora nun momentiño ao Goberno de Inés precisamente pola falta de mantemento dos centros educativos da Coruña. E teño que dicir que esta é unha pregunta que registramos no BNG o 24 de setembro. É dicir, que o Partido Popular xa sabía perfectamente que íamos traer esta pregunta oral cando registrou esta moción. Por iso insisto, interese real ou oportunismo político. Desde logo é moi difícil comprender para a veciñanza da Coruña como este goberno local, que se gaba, ademais de gastar orzamentos millonarios en festas e de subvencionar empresas privadas non galegas para organizar sucesivos concertos na cidade, non sexa quen de acometer o mantemento ordinario dos colexios, ao que o obriga, rectifícolle a súa intervención, señor Mora, o artigo 25.2n da Lei de Bases de Réxime Local. De que estamos a falar? Pois de repoñer luces que se funden, de limpar cubertas e canalóns, de quitar humidades das paredes e pintar, de arranxar portas e ventás, de amañar enchufes, de desatascar baños, etc. etc. En definitiva, un bon exemplo da marca de goberno de Inés Rei, desatender o importante do día a día que afecta a vida das persoas para centrarse na propaganda de grandes eventos. Mas no caso da educación pública temos que dicir que os problemas se multiplican. Nin atende Xan, Goberno municipal, nin atende Pericán, a Xunta que se inhibe totalmente cando é a principal administración responsável da educación, con competencias en educación. E a verdade é que nos extraña moito que a bancada do Partido Popular teña esquecido na súa moción lembrarlle aos compañeiros do Partido Popular que de momento gobernan a Xunta as súas débedas cos colexios desta cidade. Por iso volvemos facernos a pregunta: interese real ou oportunismo político? A veciñanza da Coruña estou segura que hoxe tampouco vai ser capaz de entender por que o grupo do Partido Popular votou en contra dunha declaración institucional que propuxemos no BNG en apoio ás demandas sociais para garantir un ensino público de calidade desde a igualdade, a equidade
e que sexa verdadeiramente inclusivo. Os concelleiros e as concelleras do Partido Popular hoxe escolleron primar os intereses e defender os intereses e actuar ás ordes do Partido Popular e, por suposto, deixar nun segundo plano a atención ás demandas de pais, nais, profesorado, equipos directivos, orientación educativa, etc. Escolleron, pois, ser cómplices da indiferenza ante a situación da educación pública. Agardan por vostedes en moitos colexios da Coruña, por uns e por outros, para que tomen nota realmente das débedas que teñen tanto dende o Goberno municipal como dende a Xunta. Na Coruña, este curso é algo público e notorio, empezou peor que o anterior. Un novo recorte de profesorado que afecta, evidentemente, a calidade do ensino no seu conxunto, aínda que é certo que afecta moito máis o alumnado que precisa de máis apoio, de máis reforzo, para ser capaz de dar resposta ás discapacidades e ás diferentes necesidades educativas que ten, para de verdade non só predicar, sino dar exemplo cunha educación real e efectiva desde a perspectiva da inclusión. E é doloroso dicilo, mas teño que dicilo así. Hoxe, a esta hora, hai nenos e nenas en diferentes aulas dos colexios públicos da Coruña que non están debidamente atendidos. E iso por unha razón, por falta de profesorado, porque o Partido Popular volveu recortar o profesorado nos colexios da nosa cidade como no conxunto do país. E só hai unha responsabilidade que é o Partido O único responsável é o Partido Popular dende o Goberno da Xunta de Galiza. Pregúntenlle se non no Colexio Xavier da Guarda, no Ramón de la Sagra, no María Barbeito, no Concepción Arenal ou no Alborada e vayan ali comprobar as consecuencias dos recortes de profesorado patrocinados polo Partido Popular. Un goberno que se gaba de ter 13.000 millóns de euros de orzamento, desde logo debería dar para atender os colexios públicos da nosa cidade. De que lado están vostedes? Dun goberno do Partido Popular na Xunta que gasta 6 millóns de euros en publicidade só este ano? Ou que gastou 3 millóns e medio no patrocinio dos concertos do Son do Camiño? Ou por unha vez se van poñer vostedes, señorías do Partido Popular, no lado da veciñanza da Coruña, do investimento na educación pública para educar desde a diversidade cara a inclusión real e efectiva. Tomen dunha vez por todas unha decisión a favor da cidadanía e demostren que esta moción é un verdadeiro interese e non só oportunismo político. Acepten a emenda de engádega do BNG e así quedarán claras as demandas deste pleno ao Goberno local e á Xunta de Galiza. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Queixas. Ten a palabra o concelleiro de Educación, señor Borrego. Grazas, señora alcaldesa. Señor Mora, primeira foto. Esta foto ten 3 horas. Concepción Arenal. A comunidade educativa exixindo que non haxe recortes en audición e linguaxe en pedagogía terapéutica. Primeira foto. Segunda foto. Exixolle rigor. O rigor, señor Mora, di que o pacto local que se pretendeu firmar, que no seu momento a Xunta paralizou, dicía, por exemplo, que a Comunidade Autónoma Galega levará a cabo a asunción dos custos de mantemento dos centros de ensinanza primaria, despois de crear unha comisión que permita a Xunta asumir os custes que soportan os concellos derivados do mantemento dos centros de ensinanza primaria. Ou se desenvolven competencias e se levan a cabo e se asumen todas, ou se transfiren cartos para que os concellos deixemos de facer o esforzo brutal que, como fai por toda Galicia adiante, a Coruña, pois voulle dar datos. Máis de 24 millóns de euros que aportou este Concello entre os anos 22 e 25 para o mantemento dos centros educativos e a xestión das escolas infantís municipais. Non sei se sabe que temos unha rede de escolas infantís municipais que foi pioneira, ademais, no tema da gratuidade do ensino de 0 a 3. A tendencia do mantemento e dos cuidados dos colexios hai que diferenciar 3 cousas, por iso lle pido rigor. Investimentos, que xa non teríamos que facelos desde o Concello, fanse. Mantemento, faise en partidas diferentes, en capítulos distintos. Pero tamén se fai limpeza en outro lote específico tamén que aporta este Concello. E tamén se fan actividades de conciliación e actividades extraescolares por importe de 425.000 euros ao ano. O contrato de mantemento
e está o día, o que pasa que está pendente do recurso. Menos mal que en España as empresas poden recurrir a un concurso si pensan que teñen un pouco lesionados os seus intereses. O que pasa que non depende de nós, depende que a autoridade competente estableza se estaba ben adjudicado, se pon en marcha ou se lle dá a outra empresa. O que si di ese contrato é que se duplica o orzamento con respecto ao ano anterior, se duplica tamén o persoal de atención e se fai un mantemento preventivo. A aposta deste goberno municipal pola educación pública primeiro se está facendo co talonario, aportando unha inxente cantidade de cartos que debería aportar a comunidade correspondente, a competente. O noso son competencias impropias que estamos asumindo porque non queremos que os 9.200 alumnos desta cidade teñan humidades nas clases, non se lles limpen os canalóns ou teñan un colexio sucio, por non dicirlo, totalmente desatendido. E xa non quero nin falar do que son as necesidades de profesorado. O 25 deste mes, non sei se sabe que houve tamén unha folga nos centros educativos. Plantéxense moi ben precisamente o que lles decía a señora Queixas. Onde están vostedes? Están a roles ou están a setas? Porque aquí nin están nin se lles espera. O concepto de educación pública que temos neste Concello primeiro é non abandonar os nosos centros. Centros que necesitan moitísimo cuidado e moitísima atención precisamente pola desatención de moitísimos anos da Xunta de Galicia, porque a educación, xa non digo nin a pública, é que a educación non lles interesa para nada. Nós iso non o imos permitir. E despois, como teremos tempo de falar na pregunta do tema do mantemento, xa lle explicarei para que conteña un poquinho máis de rigor e de información o que supón o mantemento tamén para este Concello. Nada máis e moitas grazas. Por certo, efectivamente, transaccionamos o último párrafo da nosa emenda cos 2 párrafos da emenda do bloque e con iso pois aceptaríamos esa emenda. Ben, moitas grazas. Deben trasladar a presidencia para dar traslado á secretaría de como queda o... Sí, señor Jorquera. Micro, por favor. Pon polo despiste. Digo que a emenda transaccionada sería o primeiro punto e o segundo punto da emenda do BNG e o terceiro punto da emenda do Grupo Socialista. De acordo, moitas grazas. Aceptan a emenda que se propón? Non. Pois daquela se vota primeiro a emenda e despois a moción. Votos a favor da emenda. Grazas. Votos en contra. Ben, pois prospera así e decae a moción. Rematan aquí as mocións do Partido Popular e pasamos xa ás preguntas de resposta oral. Primeira pregunta... Perdón, es de adhesión. Perdón, pensei que era como de adhesión. Será ou de engádega ou... É de engádega. Pois queda aprobada a moción coa engádega... Perdón, error meu, perdón. Se aproba a moción coa engádega proposta. Daquela non hai que votar. A ver, con micro, porque senón non queda na acta. Sí, se trata de una moción integrada por la parte que el PP había propuesto, más la parte que le añadieron. Me he despistado también porque el PP votó en contra de ese añadido, supongo yo. En ese sentido, ¿no? Vale, vale. O sea, se aprueba enmendada en esos términos, con el voto en contra del grupo proponente. Vale. Daquela, o grupo propoñente vota en contra da moción que propoñen porque sae adiante unha engádega pactada entre BNG e PSOE, non? Non, votaron en contra da engádega. Sí. Vale, pero queda aprobada. A ver... Pero queda aprobada na totalidade. Queda aprobada. Claro. Se aproba o seu e o noso. Todo xunto. Ainda que vostedes non están de acordo, pero queda todo xunto. Sí, así. Vale. Está claro. Está claro. Bueno, está claro. Pero co voto en contra a engádega, non a moción. O conxunto. Bueno, que máis dá? De verdad. A ver. A ver que íbamos ben. Vamos a ver, se vota un texto integrado. Sí, pero está integrado por el original más la moción, la parte que se enmendó por los dos grupos que transaccionaron. Con lo cual, se aprueba la moción con eso. Y eso es lo que se vota. Vale, pero como hai maioría absoluta deste lado, pois xa queda así. Vale, xa está. Preguntas. A primeira, do BNG sobre instalación... Non, perdón. A xestión do servicio... Que pasou?
A ver. Perdón, que no lo vi de frente. La pregunta es, la moción que presentó el Partido Popular queda aprobada con la adenda que entera. Entera. Muy bien. Sí. Queda toda aprobada. Enriquecida. Nosotros votamos en contra la adenda, no la adición, no en contra la moción. Claro, sí. Vale. Vamos a ver, han votado en contra de la moción enmendada. Señor Lorenzo, micro, porfa. Claro. Es que solo se votó la enmienda. No, vamos a ver, cuando se enmienda un texto, lo que significa es que el texto que se vota es el texto enmendado completo. Como ha pasado siempre con todas las enmiendas a las mociones. Pero el texto completo no se votó, solo se votó la enmienda. No, se vota el texto No, porque enmendado. se vota el texto enmendado, es decir, a enmenda se incorpora ao texto e, polo tanto, como é de engádega, se vota todo xunto. Pero entiendo que primero, perdón, por favor, perdón, un a un, porque si no entiendo que la adenda se vota una vez que está admitida, hay que votarla entera. O se incorpora, pero la parte al menos que presentó el partido de nuestra enmienda, nuestra moción queda aprobada, la parte de nuestra moción, entiendo. Sí, queda aprobada con el voto en contra del PP. Pero co seu voto en contra. A la enmienda. No, al texto. Pues no, a la enmienda. Sí, a ver, un momento, orden. Bueno, a ver, Dios mío, que o dilema do pleno sea a moción esta, a ver, calma. Pediu a palabra o señor Jorquera, despois, señor Laje, apague o micro. Despois pidan máis palabras. A ver, señor Jorquera. Vamos a ver, procurando ser moi breve. Eu son moi malo para memorizar regulamentos, pero desde que son concelleiro, pasaron xa 6 anos, a mecánica sempre é a mesma. Se hai unha emenda, vótase primeiro a emenda. E se prospera a emenda, no caso de que sexa unha emenda de sustitución, sustitúe a proposta original. No caso, como é este caso, que sexa unha emenda de engádega, prospera o texto original, mas esa engádega. É que fixemos sempre así. Eu insisto, o BNG non ten ningún problema en que se reforme o RON e fixemos propostas a ese respecto. Pero esta é a práctica asentada desde sempre, co cal non estamos ante un suposto distinto do que se dá en todos os plenos ordinarios. Un momento, vai falar o señor secretario xeral, pero creo que aquí non se discute si se aprueba ou non. Aquí, ao PP, o que lle, a ver, si digo o verbo, o que lle molesta, por así decirlo, é que, claro, como votan en contra da engádega, queda na acta que votan en contra da moción que presentaron, e iso é o que eles non queren, pero claro, o regulamento é así. Entón, sí, señora López, pero como a min non me creen, vai non explicar o señor secretario. Vamos a ver, la cuestión está perfectamente regulada y ha sido práctica corporativa, por lo menos en todos los años que llevo aquí, bajo 3 mandatos de diferente sentido, que es la siguiente. Dice artículo 60. Cuando existan enmiendas o votos particulares, se someterán en primer lugar a votación, las enmiendas y votos particulares y en último las propuestas. Si el resultado de una votación es positivo, no habrá más debate ni votaciones sobre el mismo objeto concreto de la votación. Ben, está clarísimo. Eu sinto moito que incurran nesa contradición de non querer a engádega e querer a súa moción, pero a súa parte vai, aínda que votaran en contra da engádega. La contradicción es la no posibilidad de votar la que se adhiere con la otra. Porque una vez aprobada, yo no sé si van a aprobarlo o no. Claro, pero bueno, quede tranquilo que todos sabemos que vostedes querían votar a favor da súa moción, pero sin duda tiveron que votar en contra. E xa está. O caso é que hai acordo. Listo. Estamos. A prensa tamén? Sí, non se espelou aí o cable coa explicación. Vale, queda aprobada. Podes aí, señora Beira. Comezamos coas preguntas de resposta oral do BNG sobre as actividades deportivas. Podes aí, señor San Claudio. Adiante, señor Soto. Grazas, señora alcaldesa. Como valora o goberno local a súa xestión do servizo de escolas ou actividades deportivas? Gracias, señor Soto. Lo valoramos de forma positiva. Para nós a avaliación é máis ben de debe mellorar
porque deben mellorar as condicións laborais dos traballadores. En particular, debe mellorar o seu salario, que apenas supera en contía o salario mínimo interprofesional, nunha cidade onde o custo da vida non para de incrementarse. Tamén deben mellorar os contratos laborais, pois abundan os traballadores fixos discontinuos e fan nun servizo que funciona ao longo de todo o ano e, sobre todo, que ten demanda ao longo de todo o ano. Mais tamén deben mellorar outras condicións laborais, por exemplo, permitindo que as e os traballadoras poden exercitarse no gimnasio. Lembremos que son traballadores que sofren estrés físico por causa das súas obrigas laborais. Deben, por tanto, coidarse, contando con instalacións propiedades do Concello, non se lles deixa adestrar, como se facía antes e se deixou de permitirse en dar explicacións. Pero debe mellorar tamén a descripción das tarefas que se lles encomendan a estes traballadores e traballadoras, que fan moito máis que ocuparse das escolas deportivas, pois organizan numerosos eventos deportivos ao longo do ano, case todos eles fora do seu horario laboral. Teñamos en conta que as carreiras populares van da súa man, que a Coruña no mar vai da súa man, que a Coruña en forma vai da súa man. E tamén debe mellorar o estado das oficinas do servizo, que se achan nun estado de abandono, e onde nin sequera a sinaléctica é adecuada. E, por suposto, debe mellorar tamén esa práctica tan daniña ao interese público de dar por feito que o normal é que as concesións municipais caduquen e que se consuman as prórrogas legais, cando non se vaya durante anos as situacións de prestación en precario do servizo. Vémolo no transporte urbano, vémolo nas concesións dos polideportivos, vémolo nas bibliotecas, e se podería seguir durante minutos. Recordemos que esta concesión das escolas deportivas caduca no mes de novembro. E debe mellorar a xestión do servizo, convocando cada ano as inscripcións para as escolas e outorgando o dereito de matrícula de maneira que haxa rotación nas e nos usuarios e aumentando, claro, o número de prazas ofertadas. En fin, debe mellorar tamén o trato que o Goberno lle dá aos traballadores e traballadoras dos servizos municipais, que petan na porta para que se escoiten as súas demandas, pero que ven moitas veces como ninguén abre esa porta ou cando se abre non se lles dan solución aos seus problemas. Non son os únicos que se teñen queixado disto. Eu creo que escoitar forma parte do mínimo de funcións dun goberno. Escoitar, explicar e comprometerse. E isto non está sucedendo neste caso. En fin, temos unha xestión do servizo que debe mellorar moito. Tomen vostedes este asunto en serio, pois yo deben as usuarias e usuarios, pero tamén os traballadores. Grazas. Gracias, señor Soto. A ver, yo creo que hay dos partes aquí. Una es lo que es la gestión del servicio de escuelas deportivas municipales, que se realiza a través de un contrato con la empresa Serviplus Total SL, y donde hay una serie de programas de escuelas que van de octubre a junio y otros programas de verano, como Coruña en Forma o como Deporte en la Rúa o muchos más, ¿no? Yo creo que desde ese punto de vista, y estoy en un sitio, en un lugar donde están las escuelas allí y tengo contacto directo, bueno, pues con todos los usuarios, ¿no? Y me hacen llegar continuamente todos los días pues las mejoras que ellos creen. Por una parte, yo creo que es un éxito total lo de las escuelas, porque tenemos casi 4.000 plazas de gestión directa, más de 9.000 con las que son de gestión indirecta, con una ocupación del 94%, que es decir, yo creo que es bueno. Yo creo que lo podemos comprobar tanto el Día del Deporte en la calle como el Día de la Ciudad del Deporte, donde, bueno, yo creo que todos los grupos políticos que estamos allí podemos interactuar con los usuarios y ver que yo creo que estamos muy contentos hoy todos con ellos. Y sí que es verdad que, bueno, pues que todo es mejorable, porque en eso trabajamos cada día, en mejorar la calidad de las escuelas deportivas municipales. Y desde ese punto de vista, pues nada que objetar, pero yo creo que el resultado es muy positivo y la gente, bueno, yo le digo que me lo transmiten continuamente. Sí que es verdad que las mayores quejas, se lo comentaba un día, son las personas de 65 años que se cree que tienen 60 o 55 y dicen que por qué no pueden ir a otras escuelas, ¿no? Pero bueno, quiero decir, siempre estoy allí para que me hagan llegar cualquier sugerencia. En relación con el tema del pliego, que efectivamente termina el 15 de noviembre, quiero decirle que el pliego de las escuelas deportivas municipales se encuentra en su fase final de redacción y nuestra previsión es poder licitarlo antes de que finalice el presente año. En este proceso se van a valorar todas aquellas propuestas que supongan una mejora del servicio, que con el objetivo de ofrecer una oferta deportiva de mayor calidad y más adaptada a las necesidades de la ciudadanía.
Quiero subrayarle, señor Soto, que el Concello siempre incorpora cláusulas sociales en sus contratos y que además velamos por el respeto y la protección de los derechos laborales de las personas trabajadoras. Desde que Inés Rey asumió el gobierno municipal se han regularizado contratos que permanecían en situación de precariedad desde 2012 y 2016, avanzando en estabilidad y seguridad para los profesionales. En definitiva, nuestro compromiso es claro: mejorar el servicio público, garantizar condiciones laborales dignas y ofrecer a la ciudadanía unas escuelas deportivas municipales de gran calidad. Gracias. Moitas grazas. Segunda pregunta do BNG sobre o mantemento dos centros educativos. Aquí non hai que votar nada. Señora Queixas. Grazas, alcaldesa. Con que grau de celeridade considera o señor Borrego que a súa concellaría atende o mantemento dos colexios da Coruña? A Concellería de Educación atende con rapidez as necesidades de mantemento mediante un sistema informático que rexistra no momento a incidencia que lle plantexan desde os centros escolares. Realmente, señor Borrego, concordará comigo con este refrán popular que di que o tempo non pasa en balde. Sabémolo perfectamente os dous. E a falta de mantemento dos colexios da cidade, cronificada en moitos casos desde hai anos, non pasa en balde. É fácil de comprobar. E, ademais, o peor é que a sofren as comunidades educativas día tras día durante moitísimos meses ao longo do curso escolar. Se vostede visitase os colexios con regularidade, decataríase disto, de que efectivamente o paso do tempo pasa a factura. Por iso eu lle pregunto, señor concelleiro de Educación, cando visita os colexios públicos da cidade da Coruña, que sente? Porque eu o que sinto e o que sentimos no BNG cando os visitamos é tristeza. Mesmo ás veces teño que dicir vergoña allea ao ver o deterioro cronificado, ao ver a desatención deste goberno local, en moitos casos, insisto, desde hai anos, porque para nós, para o BNG, a escola debe ter unha atención prioritaria e estratéxica, un eixo estratéxico en calquera acción de goberno municipal. Mais o certo, insisto, é que o que comprobamos nas visitas é que isto non é así. Mesmo chegamos a dubidar en algún momento se vostede dimitiu das súas funcións ao non ter convocado de forma ordinaria unha ferramenta de participación tan importante neste ámbito como é o Consello Escolar Municipal. No curso pasado só a convocou unha vez, cando debería ter sido un mínimo de 3 ou incluso 4 para ir valorando e acompañando a marcha do curso académico. Evidentemente, somos conscientes no BNG de que o goberno de Inés Rei coñece perfectamente as súas competencias á hora de responsabilizarse do mantemento ordinario dos colexios públicos da cidade. Por iso non se entende que as familias do Colexio Cidade Bella teñan que poñer miles de euros do seu peto para pintar espazos comuns, deteriorados e aulas do centro. Ou amañar coas súas mans a perigosa rampa de acceso ao colexio, facer limpeza de zonas totalmente insalubres ou mesmo chegar a encargar un informe de cal é o estado do colexio para valorar a necesidade de afrontar unha reforma integral. Tampouco se entende que o alumnado do CEI Prácticas conviva continuamente este curso tamén con humidades nas súas aulas, que cada vez van a máis, cunha instalación eléctrica defectuosa, cun baño próximo ao comedor que está inutilizado desde o curso pasado, coas árbores en podar ou co enreixado do patio cheo de ferruxe. Despois deste titular que nos deu este verán o concelleiro de Cultura de quen queira grupos de nivel que os pague, non queremos pensar que o obxectivo deste goberno municipal sexa quen queira escola pública de nivel que a pague. Para alén do que é competencia do goberno de Inés Rei, hai outras deficiencias que efectivamente son da súa incumbencia e que, polo tanto, lle corresponde a este goberno local ser moi exixente coa Xunta de Galiza como administración responsável de velar pola educación pública de calidade en Galiza e, por suposto, tamén na Coruña. Por iso non podemos entender o silencio do goberno de Inés Rei ante un novo curso que comeza, como dixen antes, con menos profesorado que o anterior, cando hai máis alumnado e, sobre todo, máis necesidades educativas que atender. Unha marca do estilo Rueda, do goberno do Partido Popular na Xunta, cargado de falta de humanidade que deixa nenos e nenas con discapacidade e con necesidades educativas varias completamente desatendidos nos colexios públicos da Coruña. E isto, como dixen antes, está a acontecer en diferentes centros da Coruña, agora mesmo, neste momento, en diferentes aulas dos colexios públicos da nosa cidade.
Convido os dous grupos municipais, o Popular e o Socialista, a que os visiten. Poden comezar polo Colexio Concepción Arenal, que esta mesma mañá se concentraba en demanda do profesorado que precisan e que recortou o Partido Popular dende a Xunta para atender a totalidade do alumnado que teñen con discapacidades e con necesidades educativas diferentes, para que garantan, volvo a insistir, o dereito á educación en equidade e igualdade. Non están pedindo privilexios, están pedindo que se garanta un dereito fundamental como é a educación desde a escola pública. Explíquenlles, señorías do Partido Popular, ás familias por que este curso os seus fillos e fillas teñen menos atención educativa do que tiñan o curso pasado. Explíquenlles por que o profesorado se ve obrigado a priorizar a atención dunha parte do alumnado e ter que excluir a outros, con profunda dor de corazón. Ou mellor que explicárllelo, recuperen un mínimo de sensibilidade, de empatía, de humanidade e de dignidade, actúen e demostren que o ensino público é competencia duns e responsabilidade de todos. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, a ver, por partes, non? Primeiro, a resposta ante as incidencias nos traballámola desde o Servicio Municipal de Educación en contacto directo, primeiro, co responsable do centro, que é o director. Pero eso non quita que non falemos tamén directamente moitas veces coas AMPAs. Segundo, as AMPAs, que traballan moitísimo máis do que deberan precisamente en competencias que non terían que asumir, moitas veces tamén colaboran pola súa conta precisamente na mellora de espacios ou en cuestións incluso decorativas motu propio, sin sequera tampouco contar con nós, o que nós tamén agradecemos, aínda que non sexa a súa labor. Terceiro, non é unha visita anual, nin é, vamos, o contacto cos colexios é diario non só pola recepción de incidencias, senón tamén polas visitas. Hai cuestións que son bastante complexas. Por exemplo, desde o ano 2022 estamos a falar de 8.000 incidencias. Incidencias que son de todo tipo, desde arranxar unha villa ou reventar un muro porque hai unha filtración a un aula. Evidentemente, non todas se poden facer coa mesma celeridade. Só neste curso pasado fixéronse 2.300 actuacións nos 28 CEIPs, unha escola de educación especial e 8 escolas infantís. Repito, 28 máis 1 máis 8, o que reflicte o esforzo que fai este concello. Por certo, un esforzo que igual agora tamén está ben que anunciemos, porque xa que se está falando de orzamentos, pois igual aí tamén hai que conquerir algo máis claro, evidentemente tendo claras as competencias, porque o que non é lóxico é que o Concello faga, por exemplo, o que fixo no Víctor López Seoane, que o fixo con moito cariño, pero foi cambiar completamente, construir unha nova pista, un patio, unha pista polideportiva e arranxar un muro perimetral, bueno, pois cando non sería competencia nosa. Ou montar a instalación eléctrica dos centros que estamos montando, o último, o Curros Enrique, 150.000 euros, porque asunto que non para é de meter cortadoras láser, impresoras 3D, puntos de desenvolvemento creativo, que está moi ben, pero sin ter en conta nin sequera as instalacións, os condicionantes de potencia, etcétera, o cual leva despois o colapso das instalacións. Ou, por exemplo, reformas que estamos facendo xa, ultimando terceiras fases de envolventes en colexios, porque durante anos a Xunta non fixo o que tiña que facer e foi este Concello que non é mantemento, eso construir un envolvente nun colexio. Bueno, por suposto, a parte de apoio á comunidade educativa é total neste Concello. Non hai que recordar que, por exemplo, na última cuestión referida á folga das escolas infantís, fomos quen de establecer uns servicios mínimos desde este Concello precisamente nada restrictivos comparados cos que plantexaba a Xunta de Galicia. Se fora da nosa competencia apoiar determinadas accións como as que se están facendo agora, pois tamén o faríamos como o facemos regularmente. De aí tamén quero matizar, agradecerlle a señora López, que antes non lle dixen, que apoiara precisamente as reivindicacións do Concepción Arenal, porque nas redes sociales sí lle deu a me gusta precisamente os actos que facía a comunidade educativa. Benvida tamén para o que é a reclamación á Xunta de Galicia dunha mellora educacional.
Termino. O novo contrato vai cambiar, xa unha tendencia que venía mellorando, vai cambiar completamente o concepto de reparación e mantemento, posto que duplica, como digo, inversión, o sea, o orzamento, duplica o orzamento e prácticamente duplica tamén as obrigas de persoal precisamente para resolver canto máis rápido posible esas incidencias. Moitas delas a veces imprevisibles, como é ter que arranxar un tellado de unha forma rarísima porque no seu momento, cando a Xunta de Galicia hai 2 anos o fixo nun pabellón, por exemplo, interior do Eusebio da Guarda, non lle puxo liña de vida, o sea, nin sequera cumprimos cos mínimos posibles para poder facer ben a nosa labor. Pero está claro que o esforzo de mantemento é grande neste Concello, seguirá a facerse como está demostrado no orzamento, e esperemos, pedíndolle disculpas tamén á comunidade educativa e aos directores, porque igual vai un pouco lenta a cousa, pero vai un día e a noite o que suporá o novo contrato de mantemento. Perdón en moitas gracias. Moitas grazas. Terceira e última pregunta do BNG sobre o Mundial de Fútbol. Señor Soto. Ten o Goberno local algunha novidade para contarlle ás e os coruñeses en relación ao Mundial 2030? Señor Soto, como lle terá escoitado a nosa alcaldesa nas últimas horas, cando haxa novidades, daránse conta delas. Quer dizer, o que se traballa, como se traballou previamente, é para intentar que esta cidade poida cumprir cos seus obxectivos. Quero destacar, ademais, por comenzar por algo, que o primeiro paso non foi menor. Situar a cidade entre aquelas que foron seleccionadas para poder ser sede do Mundial, creo que é un traballo e unha tarefa feita que, desde logo, ten a súa relevancia. Estamos a falar de 2030, todos queremos ter certidume, e o que lle podo decir é que cando haxa cousas que anunciar, supoño que imagina que non lle vou a contar eu hoxe, non? Supoño que o entende. Dicía onte a alcaldesa que lle gustaría que todas e todos remásemos xuntos na candidatura do Mundial 2030. Nós, señora Rei, non teríamos problema en facelo. O noso problema é que non sabemos se nos toca remar nunha traiñeira que compite para gañar unha bandeira ou se estamos alxemados na cuberta dunha galera. O que sei que é peor é que nin tan sequera sabemos cara onde estaríamos remando. Hai apenas 4 meses nos trouxemos o estado desta candidatura a este pleno e denunciamos o oscurantismo do proceso. E fixemos fincapé en que o goberno local tiña que dialogar co resto de grupos municipais, coas entidades deportivas da cidade, co Deportivo como concesionario do estadio, con outras administracións públicas, pero sobre todo dialogar coa veciñanza coruñesa. É certo, e é de agradecer, que por unha vez a Xunta se vai a comprometer, entendemos que financeiramente, co proxecto, como ben indicou no vídeo de onte o señor García. Por certo, creo que a veciñanza da Coruña gustaría moito que o Grupo Municipal do PP indicase hoxe canto diñeiro vai poñer, ou que porcentaxe, ou en que se materializará esa colaboración anunciada. En calquera caso, nestes 4 meses non houve ningunha noticia e os interrogantes seguen crecendo. En que vai consistir a reforma? Cando se vai licitar? Como se van executar as obras? Canto diñeiro vai aportar o Concello? Canto a Xunta? O certo é que non sabemos nada. E as comparacións son odiosas. Onte declaraba o señor Castro que nas Palmas de Gran Canaria o proxecto vai máis atrasado. E é falso. Nas Palmas as obras van comezar este mes de outubro e sábese exactamente en que van consistir. E sábese xa dende mediados de xullo, e así foi publicado pola prensa local da cidade. Se miramos para Zaragoza, dende comezos de setembro, sábese perfectamente en que van consistir as obras, cal é o prezo da execución e ata onde vai a xogar o equipo local durante as obras. Se imos ata Donosti, tamén saben xa en que van consistir as obras, canto tempo van durar e canto van custar. E sábeno dende o mes pasado. En Sevilla xa saben tamén en que van consistir as obras e mesmo o calendario de execución dende o mes pasado. É necesario que siga con Madrid e con Barcelona? Eu xa sei que o que me contestaría o señor Castro, que normalmente é quen atende estas preguntas, diríame que o BNG está contra o Mundial, que o PP e o PSOE están a favor, igual que a imensa maioría da cidade, etcétera, etcétera, etcétera. Señor Castro, permítame dicirlle que no BNG estamos simplemente pola información. Perdón.
Sí, por a información de que se pretende facer, en que prazos e como se vai financiar. Vostedes dan por feito un apoio cego desta cidade á súa acción de goberno. Nos preferimos máis cautela e humildade, unha cautela e humildade que pasa por pedir información para poder entender e valorar o proxecto sen caer en posicionamentos precipitados, que non teñan en conta as vantaxes e desvantaxes do proxecto. Que teñan en conta, perdón, as vantaxes e desvantaxes do proxecto, pero unha cautela e humildade que nos leva tamén a apostar por escoitarmos a veciñanza para coñecer as súas preferencias, é dicir, se queren reformar o estadio e o ven como prioritario, en que sentido lles gustaría que fose, de que usos novos quererían dotalo ou quen quererían que se ocupase da xestión e a cambio de que. Vostedes, como digo, dan todo por iso feito, dan por feito o apoio a cegas da veciñanza, e iso levaos a actuar con arrogancia con que nos responderon a nosa pregunta de hai 4 meses. Nós non imos responder con arrogancia, nin con acusacións veladas, da mesma maneira que non contestamos as descualificacións do Partido Popular, porque nós preferimos manter o respeto institucional que este Concello merece, iso sí, exiximos información, transparencia e diálogo, nada máis. Exíxelos tamén, e isto é o máis importante, a veciñanza da Coruña. Señor Soto, creo que sempre tivo respostas respetuosas. Creo que o que eu lle trasado pode non darlle satisfacción, pero desde logo en ningún caso amosa ningún tipo de prepotencia. Creo que estamos diante dun asunto que é relevante. Vostede dixo que o seu posicionamento, que alguén lle iba a facer unha acusación. Vostede está facendo unha pregunta, se poderían facer outras. É certo que non se están facendo. Ninguén lle preguntou se estaba a favor ou en contra. Vostede tivo a oportunidade de decir se estaba a favor de que a Coruña fora sede do Mundial, non se pronunciou. Eso non prexuzga nada. Pero tamén é certo, que deixa aí un pouco unha certa incógnita no aire, non? Fixo unha reflexión sobre o que din os demais, pero como responsable político tampouco se posicionou. En calquera caso, primeiro, creo que con datos obxectivos, hai un estudio feito, hai unha primeira fase que foi presentada ás autoridades que son as que decidiron as sedes do Mundial, creo que é a Federación Internacional, e aí se presenta un proxecto. Ese proxecto é coñecido e é público. As institucións que participaron da presentación penso que o coñecen. Básicamente porque supoño que todos os que participan de algo terán a documentación disponible. E eu creo que se vostede non ten esa documentación, creo que non debería de haber ningún problema en facilitarlo. Só faltaría. Ben, creo que hai unha segunda fase. E esa segunda fase, que ten que darlle viabilidade a un primeiro logro, que eu creo que non é menor, cando a alcaldesa dice que cree que todo o mundo debe de remar na mesma dirección, o que está facendo unha apelación é o entendemento. O entendemento sobre a base dun proxecto xa presentado, non sobre algo etéreo. Quero dicir, non estamos discutindo a día de hoxe se a FIFA decideu que a Coruña poidera ser sede do Mundial. Eso non está en discusión. Eso discuteuse aquí no Pleno. Se iba a conseguirse ou non. Non o discutiron vostedes, pero houve quen discuteu se a FIFA iba a seleccionar a Coruña. Despois, a partir de aí, claro, a reflexión que vostede traslada sobre as palabras da alcaldesa, eu non lle podo poñer unha soa coma. Quen non está de acordo en que vayamos todos a unha? Vostede quédase solo en que pide información ou tamén está disposto a que conxuntamente se faga ese trasecto? Eu entendo que sí. Creo que non se trata de falar en nome da maioría de nada. É certo que hai diferentes datos que se fixeron públicos ao respecto de que se consideraba unha oportunidade para a cidade. E en calquera caso, a millora dun recinto deportivo que hoxe non está só concebido como un recinto deportivo, senón como unha oportunidade que vai máis alá do propio espacio deportivo, creo que antes ou despois deberá de abordarse. Remato, señora alcaldesa, porque o que é absurdo é acabar facendo regates cortos ou posicións encontradas que desde logo non teñen un beneficio para a ciudadanía. A posición do goberno municipal é a que fixou a alcaldesa e é intentar que todo o mundo este na mesma dirección. Se alguén non quere participar diso, pois evidentemente
creo que debe de coñecerse. E despois, con respecto á información que require, eu que creo que hai que facilitarlle se non a ten. Creo que iso é o mellor. Desde o respeto e desde a humildade, que eu creo que é como se construye mellor a acción política tamén no diálogo e no acordo. Moitas grazas. Rematan aquí as preguntas do Bloque Nacionalista Galego e pasamos xa ás do Partido Popular. A primeira delas tamén sobre o Mundial. Señor García. Gracias, señora alcaldesa. ¿Cuándo tiene previsto el Gobierno municipal licitar el proyecto de reforma del Estadio Riazor para su adecuación para el Mundial 2030? Sí, señor García, como lle decía o señor Soto, creo que hai que diferenciar as diferentes fases. Cando se entre nesa fase, darase conta da mesma, non se só en facer, polo menos pola miña parte, anuncios sin que haxa un calendario ou unha planificación. Eu non lle vou a dar hoxe un calendario, basicamente porque estamos, como comentaba co señor Soto, nunha fase na que hai moitos elementos a coordinar e a poñer en común. Penso que hai unha reflexión colectiva de posta en común e, polo tanto, nese sentido, creo que hai que tamén que determinar si esa apelación a que se traballe conxuntamente se vai a producir ou non. Eu creo que ese é o primeiro escenario a clarificar e que eu creo que debe de clarificarse o antes posible. Gracias, señor Laje. Bueno, en el 2024 la alcaldesa anunciaba que La Coruña sería sede del Mundial. Creo que una noticia esperada y, por supuesto, acogida con mucha ilusión y por este grupo también. Todos pensábamos que algún día este Gobierno podría planificar alguna acción de una manera adecuada. Y es lo que venimos hoy aquí, a que nos den información, porque las últimas desinformaciones que nos salen, de hecho, algún miembro de su grupo de gobierno dice que hay que redactar otro proyecto. Por eso pedimos explicaciones, no a nosotros, sino a los coruñeses, para que no haya ese apagón informativo. Entonces, son preguntas claras y sencillas. ¿Me pueden contestar qué proyecto será el definitivo para la reforma de Riazor? A día de hoy, los coruñeses no saben con certeza qué es lo que se va a modificar y cuál será el aforo. Después de 2 años existen serias dudas de lo que se quiere hacer. Entregan un documento que es un cronograma en donde, fíjese, iban a licitar el proyecto en el 2023 y el comienzo de las obras en el 2024. Sobran palabras, ¿verdad? Este plan que anunciaron ustedes en el 2022 encara, después de 3 años, una nueva redacción de proyecto careciendo de aforo exacto y de financiación. Segunda pregunta, ¿me pueden contestar cómo será la financiación de la reforma? Desde febrero del 2024 no sabemos cuál será el coste oficial. Nosotros nos preguntamos, ¿qué tipo de plan estratégico están dirigiendo, además teniendo un concejal dedicado a esta misión? ¿Se pueden organizar y planificar una actuación tan importante como un mundial sin tener conocimiento de lo que es lo que se quiere hacer a día de hoy? De cómo se quiere hacer, de cuándo se quiere hacer y de cuánto dinero estamos hablando. Aquí lo único que sí que se sabe es el compromiso de la Xunta para el Mundial 2030. Queremos saber, el pueblo quiere saber, los ciudadanos quieren saber qué es lo que va a poner, o si hay compromiso de la Diputación de La Coruña, o si del Gobierno del Estado, del señor Pedro Sánchez. Es fácil de contestar. Aparte, fíjese, en contraposición, esta semana hemos asistido a la inauguración en el Deportivo de La Coruña de su ciudad deportiva. Han planificado, estamos hablando de planificación deportiva, han planificado una ciudad deportiva espectacular, con unos plazos concretos de financiación, con un coste concreto. Y yo me pregunto, ¿es que la administración pública no puede realizar lo mismo que una entidad privada? Entendemos que este proyecto tiene un marco complejo, lo entendemos, ya que se requiere una coordinación entre administraciones, pero también tenemos un inquilino, que es el buque insignia de esta ciudad, del que todos estamos orgullosos. Y la relación, nos preocupa esta relación de estos últimos tiempos del Gobierno municipal con esta entidad deportiva, porque no es la más fluida y hay que dejarse de egos personales. Por cierto, quería que constase que hemos solicitado el expediente a esas comisiones de seguimiento entre el Real Club Deportivo de La Coruña y el Ayuntamiento, esas que le exigen ustedes al club y nada se sabe. Espero que tampoco haya apagón informativo. Esta situación es un claro ejemplo de la gestión municipal del proyecto, de que el proyecto es deficiente. Desde nuestro punto de vista se debería de proteger también los intereses del club, pero sobre todo los de la afición también. ¿Cuándo van a licitar este proyecto? ¿Cómo se van a iniciar las obras? ¿Nos puede adelantar también quién serán los inversores privados? Es que no lo tenemos claro. ¿Cuál será la participación?
Lo que sí que tenemos claro, este grupo, es que es un evento, efectivamente, es una oportunidad para nuestra ciudad y para Galicia. Pero ojo, ya lo decía Arsenio Iglesias, cuidado con la fiesta, que no nos la quiten de los fuciños. Porque en materia de deportes ustedes aventajan, no tienen una sola instalación nueva en estos 6 años de gobierno. Pero está claro que hay dos maneras. Una es la de dar información a los grupos y otra es la de no tenerla. Para nosotros es la primera. Es necesario tener enfrente a un gobierno que quiera liderar un proyecto, un cambio, pero no un gobierno que administre inercias, nada más, como hacen ustedes. Creemos que hay otra manera de gestionar ante un gobierno fracasado e inoperante. Es fácil, las preguntas se las hemos realizado, es contestar esas preguntas. Tienen una oportunidad única para dejar claro a los coruñeses que son capaces de liderar este proyecto. De lo contrario, si su respuesta es negativa o huidiza, será un claro síntoma de incompetencia en su gestión deportiva. Muchas gracias, señor alcalde. Gracias, señor García. Mire, por ir por partes, con máximo rigor posible, podríalle quitar non 300 anuncios que teñan feitos, incluídos onde vostede ten responsabilidades como xefe territorial. Decía antes, e eu creo que o entendeu todo o mundo, porque o meu compañeiro, o señor Vázquez, fala linguaxe do povo e o máster ao que aludeu sobre as obras del Viña, creo que retratan un pouquiño que vir a dar leccións pola súa parte sobre plazos. A verdade é que é un pouco sorprendente e incluso podría ser sonrojante. Pero mire, eu teño aquí só 3 exemplos de moitos anuncios que se teñen feito con obras emblemáticas desta cidade e non é que non resistan o retraso de 1 ano ou de 2. Vostede dou datos aí, non? Mire, voulle narrar en moi pouco tempo. O 23 de agosto do ano 2000, o goberno do Partido Popular anunciou la reforma del Juan Canalejo comenzará en el año 2001. Ainda era en pesetas. 6.000 millones. E resulta que despois veu Feijóo no 22 e dixo que o 80% estaría no 25. Año 2000. 25 anos. Siguiente. O único alcalde que tuvo o PP nesta cidade, que aínda que non o defenden, pero eso xa é problema seu. Negreira afirma que habrá obras en Alfonso Molina en el 2014. La Virgen, 2013. La ampliación de Alfonso Molina non se iniciará antes del 2015. Eso foi unha verdade. Tuvo que chegar Inerrei para conseguir que se licitara o proxecto e se adjudicara. Non falamos de anos, falamos de décadas. Décadas. É dicir, aínda se contabilizaba en pesetas. Señor García, solo para que valore tal. A mí non me gustan nada, xa yo digo ahora, os anuncios que moitas veces fan os responsables políticos e van detrás do anuncio. Ten sentido. Eu dixenlle ao señor Lorenzo, non se preocupe que o Centro de Saúde de Santa Lucía, Centro Cívico e Mercado, estará no ano 2027. Claro, para que este no 2027 hai que licitalo antes. E cando veo o presidente Rueda a facer a presentación aquí, preguntou cando se licitaba. Tuvo contestación, fai 15 días, xa antes de que o presentaras. Claro. Señor García, vostede falou de todos. Postos a falar, podría falar da posición que teñen vostedes como Xunta de Galicia. Pero podríamos enfrascar en algo que non leva a ningún sitio. Neste salón de plenos, o seu portavoz dixo que non creía que se fora a conseguir ser sede do Mundial antes de que a FIFA se pronunciara. Por certo, eu nunca dou un dato que non se poida corroborar. Poden ir ao vídeo e ver como o señor Lorenzo, que é certo que falou dos fouciños, eran o dos fuciños, que hoxe vostede o dixo ben, o cal é un avance. En calquera caso, primeiro era que Inerrei non tiña liderazgo. A ESIA, reforma Alfonso Molina, intermodal, etc. etc. Ahora é o seguinte paso. A cuestión é, están todos pola labor de que este proxecto vai adiante? É unha boa pregunta. E terceiro e remato, señor García. Vostede aludiu, deixou caer
algún tipo de dúbida con respecto ao que significa o Real Club Deportivo da Coruña. O Real Club Deportivo da Coruña, ademais de ser un club, sociedade anónima, é un sentimento. É algo que levamos, imagino, non vou a preguntar aquí se hai alguén do Celta, que sería respetable, ollo, levámoslo todos no corazón. Polo tanto, a mellor receta é entendemento entre Concello e Deportivo, e esa é a liña que leva marcando a nosa alcaldesa dende o ano 2019. Entendemento, diálogo e saber todos e todas que o que fai sempre o goberno municipal é defender o interese xeral, como non pode ser doutra maneira. Estamos de acordo todos en que haxa entendemento, diálogo e que ninguén asoballe a ninguén. Pois, se iso é así, eu creo que ese é o camiño. E, polo tanto, cando hai defensa do interese público e sentimento de defensa do clube que é o noso clube, o de todos e de todas os coruñeses, creo que aí debemos de estar todos para entendernos. Polo tanto, señor García, faga todo o que considere para que traballemos todos na mesma dirección. O goberno municipal xa o fai. Creo que o éxito será colectivo e se alguén persegue o fracaso, que ninguén pense que deso se quita algo en positivo. De intentar que as cousas non funcionen, nunca hai éxito. Polo tanto, traballemos todos porque vai a ben e non porque haxa problemas. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas. Segunda pregunta do Partido Popular sobre benestar social, señora López. Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Antes da pregunta, un brevísimo apuntamento. Señor Laje, o pasado 29 de setembro, luns, eu estiven aquí presente no acto de entrega dos restos mortais de don Francisco de Miguel. E non acudín ao cementerio de San Amaro por razóns máis que obvias para unha persoa medianamente intelixente, claro. Mire, o que non lle vou tolerar é que vostede afirme tan ricamente que o meu grupo municipal, eu concretamente, non respetamos as vítimas da ditadura franquista. Nin de broma lle vou tolerar semellante mentira e falla de respeto. Así que, unha vez que recolla vostede a súa faciana do chan, agardo as súas disculpas máis pronto que tarde. Ben, e agora imos ca pregunta. Que balance realiza o Goberno Municipal da xestión da Concellería de Benestar Social no ano 2024? Grazas, señora alcaldesa. Bo día a todos e a todas. Señora López, a área de benestar xestionou máis de 31 millóns de euros no ano 2024, o que se traduce en máis prestacións, máis equipos, máis convenios, máis recursos abertos, en definitiva, unha mellora da calidade de vida e das situacións máis vulnerables dos coruñeses e das coruñesas. Os datos amosan, polo tanto, un balance positivo. Grazas, señora Canosa. Mire, vou tentar facer ou debuxar un mapa o máis realista posible sobre as necesidades sociais da nosa cidade no ano 2024. O 20% da poboación coruñesa en risco de pobreza e de exclusión social. O 11% das familias coruñesas con serias dificultades para chegaren a final de mes. Un incremento do 5% das persoas sen fogar. 2.500 persoas atendidas na cociña económica. E, ademais, a comenzos do 25, máis de 100 persoas dormindo nas rúas da nosa cidade. Todo isto agravado por unha inflación desbocada, pola enorme carga fiscal a que están sometidos os nosos cidadáns e que vostedes van a empeorar cun incremento do 43% do recibo do lixo e co dificilísimo acceso á vivenda, empeorado pola Lei de Vivenda Estatal e pola declaración de zona tensionada da nosa cidade, que a que máis vai prexudicar é as persoas máis vulnerables. Miren, ante semellante situación o que cabería sinalar sería a creación de programas municipais públicos, o incremento de programas de orzamento para programas sociais e tentar acadar o máximo grau de execución de dito orzamento. Pero no canto de faceren isto, que fixeron vostedes? A creación de ningunha sola praza de escola municipal infantil. Non crearon ningunha sola praza de centro de día, ningunha sola praza de comedor social. É dicir, e máis, vostedes reduciron en 10.000 euros o orzamento destinado ao comedor social do Centro Cívico Novo Boa Andanza en Monte Alto. Reduciron en 400.000 euros o Fondo para Emerxencia Social.
Reducir en 800.000 euros o Fondo para a Renda Social Municipal e en 312.000 euros os fondos para bolsas comedor. Deixaron a 650 nenos e nenas sen este recurso, pese a cumprir os requisitos establecidos. Sabendo, como saben vostedes e como sabemos todos, que as bolsas comedor son un recurso fundamental para combater a malnutrición infantil, posto que a obesidade infantil é moito máis prevalente en familias con baixos ingresos. E que dicir de execución dos fondos? Miren, segundo a liquidación de 2024, en partidas como pode ser emerxencia social e a renda social municipal, deixaron vostedes sen executar un de cada 2 euros. É dicir, deixaron sen executar 1 millón de euros. E vou ser máis específica. Quedou o 27% do orzamento para programas sociais sen executar, o 25% do orzamento para actividades sociais sen executar, o 24% para emerxencia social sen executar. Non se executou o 62% do orzamento para a renda social, nin o 43% do orzamento para bonotaxi. É dicir, deixaron sen executar o 33% dos recursos para servizos sociais, un de cada 3 euros. E a todo isto hai que engadir 1.105 persoas en lista de agarda para o servizo de axuda no fogar, 132 persoas en lista de agarda para a teleasistencia e 76 persoas en lista de agarda para o servizo de comida a domicilio. Convenios e subvencións a entidades sociais concedidos e pegados tarde mal arrastro, e plans e programas como Plan de Saúde Mental ou Programa para Atención a Persoas en Soidade non desexada, con partidas orzamentadas dos que nada se sabe e que siguen encerrados nun queixón. Miren, e conclúo, ante semellante situación, creo que non fai falla ser un lince para darse conta de que é preocupante a situación dos servizos sociais desta cidade. E señora Rei, e señora Canosa, cando vostedes non executan a servizos sociais, estanlle fallar ás persoas máis vulnerables desta cidade. E non é un fallo técnico, é un fallo político, é falla de sensibilidade, é falla de responsabilidade. Estamos fartos xa de propaganda social, os coruñeses e as coruñesas. Queremos acción real, acción social real. Remato. Queremos tamén que as partidas orzamentadas se convirtan en políticas concretas, en programas sociais activos, en axudas que ao final cheguen a tempo. E dende o Grupo Municipal, dende o Partido Popular, exiximos, como non podería ser de outra maneira, un uso útil e responsable dos recursos públicos máxime dos destinados aos servizos sociais. Mais nada pola miña banda, moitas grazas. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, a verdade é que é un pouco o que esperaba. Falar de recortes de forma descontextualizada e reclamar algunhas competencias que ten que reclamar a Xunta de Galicia. Señora López, eso non é facer política, é demagoxia, a verdade. Mire, o que entendo, o fondo do que vostede está a expoñer, o que mostra realmente é que temos maneiras totalmente opostas de xestionar. Fíxese, vostede está falando de todo iso, saben o que pasa na Xunta de Galicia? Que as persoas en situación de dependencia tardan 18 meses, e vostede o debería saber moi ben, en ser avaliadas. Sabe tamén o que pasa? Que nenos e nenas con trastorno do espectro do autismo teñen que acudir a entidades privadas, non sei se poden escoitar, teñen que acudir a entidades privadas para ter un diagnóstico, porque as unidades de atención temperá non poden dar soporte das enormes listas de espera que hai. Falan vostedes das listas de espera daqui? Por favor, vergonza, totalmente. Dixeron no pasado pleno, o señor Lorenzo falou de que saen á rúa a contar cantas persoas hai sen fogar. Bueno, certamente o que mostra é unha diferencia moi grande de entender, de xestionar e de gobernar, porque a nosa forma non é estigmatizar, a nosa forma é crear unha rede sólida para mellorar a vida de todas as persoas, de acompañar as persoas e os seus procesos vitais e persoais, non desta concelleira, senón de todas as concelleiras que me precederon socialistas neste cargo. Mire,
datos independentes deste goberno. A Asociación Estatal de Directoras e Xerentes de Servicios Sociais di que a Coruña é líder en Galicia en gasto social. Non o dicimos nós, o di a Asociación Estatal de Directoras e Xerentes de Servicios Sociais. Por riba da media, 102,12 euros por habitante a nivel estatal é o que se dedica, 125,95 o que dedica a nosa cidade. Falaron aquí de becas comedor. Mire, cando gobernaba, cando o señor Lorenzo era concelleiro, vostedes tiñan un orzamento para as becas comedor de 400.000 euros. Nós o multiplicamos por 5. Concedían 742 axudas, nós 2.465. E non, señora López, as becas comedor foron revisadas as bases, o fixo a señora Neira moi ben, para mellorar a conciliación. Eso non significa que as persoas non teñan axudas, que esas familias que quedan sen beca comedor non teñen moitísimas outras axudas sociais. Polo tanto, non se vulneran eses dereitos en absoluto, se complementan. Dixo 3 ou 4 veces, falou 3 ou 4 veces da renta social e de emerxencia social. Claro, é importante reorganizar os recursos. Foi importante facelo, por eso se reduciu, porque hai un ingreso mínimo vital, porque hai unha risga e, polo tanto, se complementan as axudas. Podo dar montóns de exemplos. Fala vostede, xa falamos no pleno pasado, 1,7 millóns de euros é o que se destina nesta cidade á inclusión social. Existen equipos de inclusión, existen equipos de rúa, existen plazas propias de un centro municipal de atención social continuada. Non é caridade, señora López, non son axudas puntuais, eses modelos xa pasaron. Estamos noutro modelo de servicios sociais, nunha práctica centrada na persoa, nunha práctica centrada nos contextos. Evolucionen. Convenios, falan vostede de convenios? Mire, 99 convenios, 3,6 millóns de euros a convenios a dano cerebral, a Parkinson, a discapacidade intelectual, a migración, etc. Podo darlle montóns de datos específicos reais. E remato, señora alcaldesa, o balance do 2024 o que mostra é que temos que estar orgullosos, que temos un escudo social fortísimo, con máis dispositivos cada vez, con mellor coordinación cada vez e con máis recursos. Non o dicimos nós, o din entidades independentes. Datos, dereitos e dignidade. Ese é o compromiso deste goberno. E reorganizar recursos é saber gobernar, non é recortar. Moitas grazas. Moitas grazas, señora López, señora Canosa. Hoxe se escoitou neste pleno, non sei quen o dixo, se media verdade non era unha verdade ou unha verdade a medias. Mire, o que dixo o señor Laje na súa intervención foi exactamente que non había ningún representante do Partido Popular en San Amaro. Eso é así e foi o que dixo, non no salón de plenos. Vostede, efectivamente, señora López, veu o acto do Salón de Plenos. Dende o Servizo de Protocolo, me consta que cando confirmou a súa asistencia, se lle explicou en que consistía o acto, que non era únicamente estar no Salón de Plenos, senón que había despois unha comitiva no cemiterio de Santo Amaro, polo cal, repito, o Servizo de Protocolo contactou co Grupo Popular para explicar que si acudía vostede únicamente en representación do grupo, é evidente que o paseillo que se fixo baixando as escaleras, pois non se podería facer, pero había un itinerario accesible. Dende o grupo o que se comentou e se trasladou ao Servizo de Protocolo é que únicamente se asistiría ao Salón de Plenos. Tendo en conta que son vostedes 12 concelleiros, se a vostede, polos motivos que sexan, non podía acudir ao cementerio, podería ter ido algún dos outros 11 compañeiros que ten. Simplemente o que se dixo é que non había representación do Grupo Popular en San Amaro, nada máis. Eso é verdade porque non a había. Punto. Simplemente quería aclarar eso. Efectivamente, non hai réplica, non hai réplica. Efectivamente, non hai réplica, señora López. Señora López, mire, sabe que pasa? Que o señor Laje, pode pasar, señor Jorquera, o señor, eu non quero discutir, hoxe que estábamos moi ben. Pase, pase. O señor Laje dixo, non había ningún concelleiro do PP en San Amaro.
Isto é verdad? Sí, non había ningún concelleiro do PP en San Amaro. Non nos referimos ao salón de plenos. No salón de plenos, efectivamente, mire, estaba sentada, se non recordo mal, no sitio no que está o señor Castro agora mesmo, sentada. Se non recordo mal, efectivamente. Despois deste acto, desplazámonos todos nun acto que non era privado, por certo, era aberto á ciudadanía, foi moitísima xente a ese acto, non? Simplemente se sinalou que non estaban en San Amaro. Eu sei que o tema da memoria democrática non é o seu favorito, pero é o que hai. Non foron. Podían ter ido calquera dos 11 restantes. Non foron, nada máis. Non hai nada máis discutible. Entón, como o señor Laje resulta que dixo eso, agarde un momento, que non ten a palabra. Agarde un momento. Agarde un momento, señora López. Como o señor Laje fixo esa intervención e vostede lle replicou, eu simplemente quería aclarar, sin ánimo de polemizar, que se refería ao cementerio de Santo Amaro. E non se trata de que sexa vostede sustituíble ou non. Se trata de que son 12 os concelleiros e se tiveran vontade de asistir, poderían ter asistido. Non unha concelleira, senón os 12. Nada máis, non ten a palabra. Continuamos coa terceira pregunta. Non, é que non sei para que digo nada. Se total despois se enfadan e todo así. Veña, liquidación do orzamento, veña. Liquidación do orzamento, terceira pregunta. Disculpe, estaba pensando y no quería pensar en alto. Bueno, la pregunta es la siguiente. ¿Qué balance realiza el Gobierno municipal de los datos contenidos en la liquidación del presupuesto del año 2024? Pois, señor Lorenzo, facemos un balance da xestión económica positivo, pero millorable. Positivo, pero millorable. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, ya veo cierto avance, ¿no? Al menos decir que se puede mejorar. Sobre todo en este pleno donde se habló mucho de anuncios y se habló mucho de incumplimientos. Yo cuando estaba hablando de los incumplimientos me vino a la cabeza cuando Abel Caballero, creo que en el año 88, había dicho que el AVE estaría en Galicia en el año 93. Abel Caballero, hijo predilecto, bueno, hijo adoptivo de esta ciudad. Pero vamos a hablar de algo más cercano, de los cumplimientos del año pasado, ¿no? de lo que fue el presupuesto del año 2024, y también nos vamos a remitir un poco a la hemeroteca. Cuando ustedes presentaron el presupuesto, me acuerdo que decían ustedes en el año 2024 que en el presupuesto que su gran preocupación eran los barrios. Bien, inversiones presupuestadas, 110 millones de euros para los barrios. Cantidad sin ejecutar, 80 millones de euros sin ejecutar en los barrios. Y desde que ustedes están en el gobierno podemos hablar de más de 300 millones sin ejecutar en los barrios. Aceras y calzadas, presupuestados, 10,6 millones de euros. Sin ejecutar, 3 millones de euros. Mobiliario urbano, presupuestado, 5 millones de euros. Sin ejecutar, 4,9 millones de euros. Comprendo que su balance sea positivo, mejorable siempre, porque me remito a los datos. Y luego hablan ustedes ahora del tema de que las inversiones en los barrios, el plan de los barrios. Mire, decía usted en su anterior intervención, cuando usted y yo dialogábamos, que lo suyo era planificación, no estrategia electoral. Mire, este plan de barrios, después de 6 años gobernando, después de tantos millones de euros sin ejecutar, no es una planificación, es realmente una estrategia electoral. Lo que pasa es que ya no son creíbles. De todas formas, cuando vayan a los barrios, en esa humildad que hoy demostró, diciendo que era mejorable la ejecución, lo primero que tenían que hacer es pedirle perdón a los ciudadanos por todas las inversiones que no han hecho y a las cuales se han comprometido. No voy a hablar ya de los servicios sociales, que habló antes mi compañera Rosalía. Solo voy a decir una cosa al respecto. Cuando yo fui concejal de servicios sociales, ningún niño con derecho a beca comedor se quedó sin ella. Ningún niño. Ahí lo dejo. Esta es la realidad. Cuando hablaban ustedes de vivienda, que es una de las políticas que más preocupa a la alcaldesa y al gobierno municipal, decían ustedes, las políticas de vivienda constituyen una prioridad no orzamento. Rehabilitación, 4,1 millón de euros presupuestados. ¿Cuánto sin ejecutar?
3 millones de euros. Esto, ya digo, es su gran preocupación por la política de vivienda. 2 de cada 3 euros sin gastar. Afirmaban ustedes cuando presentaron el presupuesto: establécese como prioridade o fomento da cultura, do deporte, e seguirá a facer un esforzo moi notable ao dedicar unha actuación importante de orzamento para o mantemento dos centros educativos. Hoy hemos hablado de los centros educativos. Hoy hemos hablado de esa partida presupuestaria de 1,7 millones de euros, de los cuales se quedaron sin ejecutar 1,4 millones de euros. Instalaciones deportivas, que también hoy hablamos en este pleno, de los 2,3 millones presupuestados, se quedaron sin ejecutar 1,7 millones de euros. Recintos culturales, de los 1,8 euros presupuestados, se quedaron sin ejecutar 1,5 millones de euros. Estos son sus datos, señor Laje. Estos son sus vergüenzas, las vergüenzas de su gobierno. Todo lo comprometido que no han ejecutado. Claro que se puede mejorar, pero para mejorar para ustedes es ir no del 5 al 10, sino del 0 al 10, porque realmente de todo comprometido, nada. También nos denunciábamos, ¿se acuerdan? Nosotros decíamos, ustedes que habían inflado el presupuesto. Al final teníamos razón. Solo recaudaron un 89,4%. De lo que pretenden recaudar. El peor dato desde el año 2015. Pero aún así no paran de subir impuestos. Hoy lo vimos, el impuesto del agua, que lo van a subir, la de la basura, que lo van a subir, mejor dicho. Pues bien, el año pasado subieron los impuestos un 3% y dejaron sin gastar el 26% del gasto previsto. Ya no digamos de la deuda municipal, que queda cuantificada, según dice el interventor, una deuda total de 149 millones de euros. No sé qué hacen ustedes con el dinero. Bueno, ahora están en negociaciones. Hablan de remar juntos. Pues remar juntos es, por supuesto, atender siempre las peticiones que hace el Partido Popular, que, como le dije un día, cuando nosotros alegamos al presupuesto, llevamos propuestas que nos hacen los vecinos, que se comunican con nosotros, propuestas para los barrios. Ustedes nunca nos hicieron caso, ni siquiera nos invitaron a negociar. Desde luego, este año hay una buena noticia en esa negociación. Por fin, el bloque vuelve a la senda de la democracia, a la senda de la transparencia, y va a exigir ese cambio de las bases que el año pasado ustedes sometieron un golpe a la escuadra cuando se aprobaron los presupuestos, cuando no hubo la moción. Me alegro, señores del bloque, que por fin rectifiquen, porque eso da más soberanía a este pleno. Por supuesto, esto da más democracia. Por supuesto, esto da más transparencia, que ustedes, como socios útiles, la habían abandonado. Muchísimas gracias por su atención. Gracias pola súa atención, señor Lorenzo. Reitérolle, non se fará unha suba global de impostos en 2026. Non se fará unha subida global de impostos en 2026. Podría darlle datos de obrigas recoñecidas, de como se lee a liquidación do ano 24 e todas as liquidacións. En obrigas recoñecidas, no capítulo 6, hai 55.560.297. E en capítulo 7, nas transferencias de capital, 14.491.607 euros. Total, 70.051.904. Gasto comprometido total, 365.728. Son as mellores cifras de investimentos acadadas nunca na historia deste concello. Podría dicirlle cando vostedes gobernaron, aínda que, en fin, pero para qué? Podemos coñer calquera outro ano. Incluso, vostede falaba da hemeroteca, a veces gustame así ver as cousas que contan de antes. El Ayuntamiento dobló la inversión en obras públicas en el último año, no seu último ano, non sei se é electoral ou non, pero en calquera caso as eleccións son cada 4 anos e soe pasar que se fan. Entonces, claro, é que doblou a inversión, sí, é verdade. A 16 millóns de euros en 33 obras. Isto eran as súas inversións. O millor ano, en términos de execución, xa o contei neste pleno, foi o ano anterior, con 49 millóns de euros de investimentos.
E vostede dixo algo que non é menor, Xa vamos a obviar que tiñamos 8 millóns para facer transferencia para o investimento do Choa, que non se pudo facer, porque non certificaron obras por 8 millóns. Vostede dixo que había 110 millóns para inversións e que no momento en que vostede leu o documento só se invertiran 30. A ver, como funciona un orzamento? Aceras e calzadas tenían 10 millóns, pero non ejecutaron 3. Mire, señor Lorenzo, cando nos chegamos ao goberno municipal, se dedicaban a aceras e calzadas 6 millóns entre zonas norte e sur, entre calzadas e aceras. Vale? Efectivamente, incrementouse fruto dos acordos orzamentarios esta partida e pasa a 10. Pero isto ten un proceso e ata que entra o novo contrato en vigor non se amplía a partida, é dicir, non se pode dispoñer desos 10 millóns. Por eso, no ano en que se licita, como pasou nese ano, non se pudo executar o total do que estaba previsto. A previsión de gastos e a previsión de ingresos ten, pois, en fin, ten unha forma de funcionar. Se vostede quere gastar 10, pero non o ten licitado e non ten en orzamento, non o pode gastar. Vale? O que o gasta é no ano seguinte, cando está finalizado ese proceso. Eu non sei se me explico ben ou non. Vostede empeñase moito en decir ningún niño sin derecho a beca comedor quedou sin beca. Claro, o conto, señor Lorenzo, é cantos tiñan dereito. Porque a ver se ora resulta que nós somos parvos e vostede é listo. Porque resulta que nós quintuplicamos o número de becas e en vez de gastar 400.000 euros gastamos máis de 2 millóns de euros e vostede é listo e nós tontos. O sea que vostede non deixou a ningún neno sin beca que tuviera derecho. Claro, derecho. Pasa que o dereito puñou vostede. Amigo, derecho. Pois aquí derecho e izquierdo. Donde había 700, hai 5 veces máis. Entonces, que será millor? Os nenos que vostede lle daba a beca porque tenían derecho ou aqueles que non tiñan dereito con vostede gobernando, pero agora reciben a beca comedor? Por favor, que isto é de Barrio Sésamo. É fácil de ver, Outra cosa, plan de barrios. É o primeiro plan de barrios que hai na historia desta cidade. Estruturado. Claro, claro que se traballa con planificación. Hai diferentes áreas sectoriais, pero despois se planifica. Señor Lorenzo, 125 millóns. E dice, é unha estrategia electoral. Home, señor Lorenzo, a ver, dos coches apartámonos, É para facer no 25, no 26 e no 27, claro. É que non se executa nunca 125 millóns de euros en 3 meses nin nun ano. E iso é traballar con planificación, porque para poder ter recursos e pagar actuacións do ano 26 e 27, preveuse no ano 25. Claro que sí. Cal é a crítica? Cal é a crítica? Non me quedou moi claro. Máis investimento, casi 50 millóns de euros, 49 e pico, no pasado exercicio. Casi 3 veces máis que o millor ano no que vostedes fixeron xestión. Cal é a crítica? Ainda non sabemos cal é a crítica. Becas comedor, 5 veces máis. Débeda. Débeda a metade da que tiñan vostedes cando gobernaban, que chegaron a ter 100 millóns de euros, tamén de Barrio Sésamo. 100 millóns de deuda sobre un presupuesto de 200, quanto é? É igual 100 millóns de 400 que 100 de 200? Señor Lorenzo, a ver, pois deso se trata. En términos económicos, non só é todo moi millorable, sino que estamos dispostos a facer un esforzo para millorar. Ahora, se me pregunta que balance facemos, positivo, millorable, por suposto, e por certo, o dixo vostede, coa máxima humildade, porque sabemos que nos equivocamos como o que máis, porque somos humanos, aquí non hai iluminados. É así, señor Lorenzo. Negociación co BNG, nos temos a man tendida. Hai que rematar, señor Laje. Estamos nun proceso de diálogo e, por certo, se o Partido Popular ten aportacións que facer, nos estamos abertos a escoitalos. Ahora,
De momento, o único que sabemos é que cada vez que falan é para decir cuanto peor, mejor. Nada máis. Moitas grazas. Grazas ao Partido Popular. Pasamos aos rogos. As preguntas de resposta escritas serán enviadas antes do vindeiro pleno. Comenzamos cos rogos do BNG. Grazas. Nos plenos dos pasados meses de xuño e xullo, o Grupo Municipal do BNG formulou rogos orais para que o Goberno Municipal fixese as xestións pertinentes para resolver a habitual existencia de verteduras de granéis na calzada da Estrada do Porto e na AC10, por representar un perigo para a seguridade das persoas que por ali transitan, en particular ciclistas e motoristas. Nese rogo solicitábamos tamén que con tal fin o Goberno Municipal fixese as xestións oportunas coas outras administracións competentes, isto é, a Autoridade Portuaria da Coruña e o Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostíbel titular da AC10. Porén, seguen sendo continuos os episodios de verteduras nestas estradas, como se ilustran as fotos que acompañan este rogo, tomadas os pasados día 30 de xullo, 9 de setembro e 22 de setembro. Polas razóns devanditas, o Grupo Municipal do BNG reitera o seguinte rogo: que o Goberno Municipal faga xestións pertinentes para resolver a habitual existencia de verteduras de granéis na calzada da Estrada do Porto e da AC10, e que con tal fin o Goberno Municipal faga xestións oportunas que as outras administracións competentes, isto é, a Autoridade Portuaria da Coruña e o Ministerio de Transporte e Mobilidade Sostíbel. Rogo oral a respecto das moi urxentes reparacións que precisa o Colexio de Prácticas. Comezou un novo curso escolar e en non poucos centros da nosa rede pública é un novo curso con vellos problemas. Tal é o caso do CEIP de Prácticas na cidade escolar. Situado nun conxunto de edificacións de innegável valor histórico e artístico, o paso do tempo é quen con máis forza motiva a necesidade de constantes traballos de supervisión, conservación e modernización, adaptando tanto o interior como o exterior dos espazos con uso escolar ás necesidades diarias da comunidade educativa que este edificio acolle en orde a garantir a máxima calidade e tamén comodidade, seguridade e hixiene da comunidade educativa. Esta insuficiente supervisión e aínda máis insuficiente mantemento non é a primeira vez que ven a este pleno municipal a través de iniciativas do BNG. E o curso pasado, as familias do alumnado do CEIP de Prácticas tiveron que chegar ao extremo da denuncia pública e mesmo da mobilización social para que as distintas administracións públicas implicadas escoitasen e se activasen. Reunións e promesas á marxe, os problemas persisten este novo curso escolar. E un exemplo ben gráfico é o caso dun baño que permanece avariado e clausurado desde o curso pasado sen que o comezo do novo curso teña servido para lle dar unha rápida solución. A consecuencia, 155 nenos e nenas que só poden usar un único baño na zona do comedor con máis que evidentes problemas de aseo e hixiene. Por iso, desde o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal actúe a máxima urxencia dentro das competencias que lle son propias no referido aos centros de infantil e primaria para resolver sen máis demora os problemas de mantemento máis urxentes que presenta o CEIP de Prácticas, todo sen prexuízo dunha actuación máis global que o centro necesita. Rogo oral a respecto das necesidades de mantemento e limpeza sen atender no CEIP da Cidade Vella. O inicio deste novo curso escolar chegou con múltiplas necesidades básicas de limpeza e conservación sen atender debidamente en espazos e equipamentos de moitos centros educativos da nosa cidade. A través desta iniciativa traemos o caso do centro escolar público ben próximo a este Palacio Municipal, tan próximo que é o centro público de referencia nas etapas de educación infantil e primaria para a veciñanza que nos rodea. Falamos, pois, do CEIP da Cidade Vella. As familias do alumnado deste colexio foron noticia nos últimos días por unha decisión colectiva tan digna de louvanza como impropia das funcións dunha AMPA e da sempre limitada capacidade económica destas. Como ben sabemos, todas as persoas que algunha vez fixemos parte dunha delas e como ben saben tamén as persoas que integran a AMPA en cuestión. Falamos, pois, da decisión destas familias de faceren coas súas propias mans e cos seus propios medios aquelas tarefas que comprobaron que a poucas semanas e días mesmo de comezar o novo curso ningunha administración pública estaba a facer. De limpeza básica do patio e dos espazos interiores do colexio, do encargo dun informe técnico independente sobre o estado do centro ou do pintado de diferentes espazos interiores especialmente afectados pola humidade nun edificio que pola súa antigüidade e o lugar onde se sitúa precisaría de cuidados e dunha supervisión constantes.
coidados e supervisión que non está a recibir como merece unha das xoias da historia da educación da nosa cidade. Por iso, en consecuencia, desde o BNG realizamos o seguinte rogo: que o Goberno municipal estableza unha canle de comunicación adecuada, seria e continuada coa comunidade educativa do CEIP da Cidade Vella, nomeadamente coa súa AMPA, e elabore coa máxima celeridade e dentro das súas competencias un cronograma de actuacións sobre as necesidades detectadas máis urxentes, sinaladamente no que se refire á rampa de acceso ao centro pola súa entrada principal, a eliminación da ferruxe que afecta a varios dos piares sobre os que se asenta a coberta do patio, a eliminación de humidades que presentan varios dos espazos do edificio ou o tratamento da couza presente en moitos dos elementos de madeira que mesmo impiden a normal apertura de portas ou contras de fiestras. Rogo oral a respecto da necesidade urxente de mellorar a seguridade viaria nas proximidades do CEIP de Novo Mesoiro. É necesario sinalar, por ser o dato de sobra coñecido, que o barrio de Novo Mesoiro non é só un dos máis recentes da nosa cidade, senón tamén o que foi acollendo logo destes anos un tramo de poboación con baixa media de idade, o que significa tamén, lóxicamente, unha gran presenza de familias con nenas e nenos en idade escolar. A creación dun CEIP propio para o barrio foi, dende o inicio, unha demanda histórica da veciñanza de Novo Mesoiro e tamén unha das súas grandes conquistas, e aínda así con moitas cousas por mellorar. Un que preocupa a comunidade educativa do centro, singularmente as familias do alumnado, é a inseguridade viaria que se vive a diario no acceso ao centro, sendo necesario articular sen máis demoras medidas que ofrezan as condicións de seguridade viarias propias de calquera centro educativo. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal, de acordo coa comunidade escolar do CEIP e coa veciñanza do barrio, analice o comportamento da circulación viaria na contorna do colexio e a partir de aí sexan implementadas as medidas necesarias no acceso á entrada principal do centro, tales como o reforzo da sinalización vertical, instalación de sinalización lumínica para os movementos da xornada con pouca luz ou, se fose a opción máis operativa, a elevación do paso peonil ali situado, todo no sentido de afondar na filosofía dos camiños escolares seguros que funcionan normalmente noutros barrios da cidade, que favoreza, ademais, os desplazamentos a pé. Rogo oral a respecto da necesaria reparación dos elementos de mobiliario público na contorna da praza elíptica no barrio das Roseiras. O corazón que move, dinamiza e fai vivir a Coruña é cada un dos barrios que o compoñen e a veciñanza que cada día percorre e vive as súas rúas, os seus negocios, os seus equipamentos culturais, sociais ou deportivos e os seus espazos públicos. Dentro da dispar configuración urbana que caracteriza a nosa cidade, cuns barrios nacidos nunhas etapas da nosa historia e outros noutras, hai veciñanza como a da Agra do Orzán que aínda loita cada día por ter eses espazos públicos para habitar, facer vida e favorecer o encontro e a convivencia, e hai outra que aínda xa tendo eses espazos ten que loitar para que a súa conservación, mantemento e limpeza sexan os correctos, evitar que se deterioren e lograr así que sigan sendo lugar que mellore a súa calidade de vida. O barrio dos Rosais, ou máis precisamente na súa parte alta de Fontán, están nesta segunda situación que acabamos de describir, tanto no que atinxe o interior de algúns dos seus equipamentos públicos, como no referido a elementos deteriorados do mobiliario público en espazos tan frecuentados do barrio como da praza elíptica, tal e como se pode ver nas imaxes que acompañaban esta iniciativa. En consecuencia, o Grupo Municipal do BNG realiza o seguinte rogo: que o Goberno Municipal dé as instruccións oportunas para a limpeza e reposición onde xa se perciba deterioro dos bancos da praza elíptica, sinaladamente dos situados diante dos portais 11 e 12 da rúa Alfredo Suárez Ferrín, das baldosas rotas na vía pública a altura do número 46 da rúa Emilio González López, e así mesmo que comprobe o estado de conservación e deterioro da fonte ornamental da propia praza elíptica e leve a cabo as reparacións oportunas. Grazas. Remataron. Ben, un apunte, señor Soto, os dous bancos eses os que se refiren ao rogo que ven a foto están xa cambiados, as baldosas están arranxadas, foise revisar a fonte que se fai unha limpeza de sólidos cada mes, estaba funcionando. Pasaremos de todos os xeitos a revisar se hai máis bancos que estean no mesmo estado para reparalos. Moitas grazas. Pasamos xa aos rogos do Partido Popular. Perdón, grazas, señora alcaldesa.
Rogo oral relativo á accesibilidade do bloque 20 da Rúa Hortensias no barrio das Flores. No bloque 20 da Rúa Hortensias no barrio das Flores vive un home de 92 anos chamado Emilio. Emilio coida da súa dona enferma de Alzheimer dende hai tempo. Antes, ela camiñaba un pouco, era quen de baixar a infinidade de escaleiras que rodean a súa casa para poder asistir diariamente ao centro de día de Afaco, que se atopa ali ao lado. Mas na actualidade, ela xa non pode camiñar e precisa dunha cadeira de rodas para desplazarse. Emilio non pode baixala polas escaleiras. Deste xeito, ela vese na obriga de quedar na casa sen poder asistir ás terapias e recursos que se lle ofrecían no centro de día. E Emilio non dispón de tempo para el e o seu autocuidado. Levan nesta situación 2 anos. 2 anos nos que Emilio non deixou de solicitar alternativas ao Concello a través de distintos medios, sen ter recibido resposta algunha. Tendo en conta a situación narrada, dende este grupo municipal solicitamos que se lle dé a Emilio unha alternativa con prontitude, como a construción dunha rampla no lateral do terreo da súa casa, como así se fixo na casa do lado que se atopaba en idéntica situación. Rogo oral relativo á accesibilidade do transporte Novo Mesoiro. Dende a Asociación Veciñal de Novo Mesoiro expoñen ao noso grupo a seguinte situación. Ricardo, un mozo que usa cadeira de rodas para desplazarse, debe coller a liña 21 para poder ir ao instituto. Mais habitualmente a rampla dos coches desta liña non funciona, facendo que para el chegar ou non a tempo ao instituto sexa unha cuestión de sorte e non de dereitos. Tras 6 meses así, e tendo presentado reclamacións por rexistro na propia Concellería de Mobilidade e mesmo directamente á propia alcaldesa, non ten recibido aínda resposta algunha por parte de ninguén deste goberno municipal. Tendo en conta o exposto, dende o noso grupo municipal solicitamos a este goberno, como responsable último do transporte público desta cidade, a garantía de que todas as liñas de bus que chegan a Novo Mesoiro e máis concretamente a liña 21 aseguren o transporte digno, seguro e, por suposto, accesible para todos. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Inclusión Social. Pedimos que se convoque canto antes ao Consello de Inclusión Social para coñecer de primeira man as necesidades das entidades e procurar solucións no curto, no medio e no longo prazo. Rogo oral relativo á convocatoria do Consello de Saúde. Na actualidade, na nosa cidade, o índice de ETS é alarmante. Atopámonos ante un verdadeiro problema de saúde pública. O Goberno municipal non pode vivir dándolle as costas a esta realidade. Por iso solicitamos ao Goberno municipal convocar canto antes ao Consello de Saúde para coñecer de primeira man a realidade que nos atopamos na actualidade e procurar medidas preventivas no curto, no medio e no longo prazo dende o eido municipal. Rogo oral relativo á necesidade dunha memoria específica do Servizo de Igualdade e Benestar Social. Pedimos que o Goberno municipal realice as xestións oportunas para formular a memoria específica correspondente ao Servizo de Igualdade e Benestar Social que permita entender con claridade as prioridades e distribución dos recursos nesta área. E, por último, rogo oral relativo á accesibilidade no Concello. Solicitamos o cambio do elevador na entrada que non permite o acceso a moitos usuarios de cadeira de rodas automáticas debido ao seu tamaño, instalando un máis moderno que permita unha maior autonomía. A instalación dun timbre na entrada accesible para usuarios en cadeira de rodas que permita avisar ao persoal correspondente. Facilitar a orientación nas salas e no edificio a través de pictogramas ás persoas con discapacidade cognitiva. Facilitar os desplazamentos dentro do recinto, así como os contidos e información usando braille, audioguías e vídeos audiodescritos a aquelas persoas con discapacidade visual. E instalar un sistema de bucle magnético no salón de plenos, así como dispor de equipos de frecuencia modulada para persoas con discapacidade auditiva. Grazas. Gracias. El tramo de la calle Juan Flórez, comprendido los números 113 y 129, es considerablemente estrecho para el tráfico. Tiene numerosos locales ocupados, una parada de autobús y correspondientes acceso a las viviendas. En varios momentos del día, especialmente a la hora de la tarde, la presencia de menores es muy numerosa, suponiendo un riesgo. En consecuencia, el Grupo Municipal del Partido Popular realiza el siguiente ruego: instalar una valla peatonal permanente a la altura del número 119-121, ocupando el ancho aproximado de ese edificio.
Siguiente ruego. El Comité de Coordinación Aeroportuaria de Galicia, constituido por el Ministerio de Fomento en el año 2014 y presidido por el Ministerio, tiene entre sus competencias velar por la adecuada calidad y actividad de los servicios aeroportuarios, colaborar con AENA en la definición de la estrategia y de las líneas estratégicas y, en particular, el seguimiento de los planes directores, así como promover acciones para fortalecer la conectividad de las líneas aéreas y promover nuevas rutas aéreas. A la vista de esto y en la próxima reunión que se dará mañana, el Grupo Municipal del Partido Popular realiza el siguiente ruego: que el Gobierno municipal inste en dicha reunión al Ministerio de Transporte y Movilidad Sostenible a ejercer sus competencias y no derivarlas a otras administraciones, que el Gobierno municipal exija el cumplimiento y ejecución del plan director del aeropuerto de Alvedro y que el Gobierno municipal solicite la concreción de la partida presupuestaria destinada al aeropuerto de Alvedro a través del plan de inversiones previsto para el periodo 2027-2031. Muchas gracias. El Grupo Municipal del Partido Popular efectúa el siguiente ruego oral relativo a la limpieza de las aceras de la calle de la Torre. Ruego a la alcaldesa Inés Rey o concejal competente de mantenimiento de la zona que revise las aceras de esa calle y proceda a su limpieza, sobre todo delante de edificios abandonados o establecimientos comerciales que están cerrados, donde además anidan aves. Todo esto genera resbalones, aparte del feísmo estético y la mala imagen que da al barrio. El Grupo Municipal del Partido Popular formula el siguiente ruego oral relativo a la iluminación del Campo de Marte. Ruego a la alcaldesa Inés Rey o al concejal competente del barrio que revisen el estado de la iluminación del Campo de Marte. Cuando comienza a anochecer, hay determinadas zonas en las que la luz de las farolas es escasa o es inexistente. Esto genera inseguridad a las personas que tienen que cruzar el parque para ir a sus domicilios. Así que tomen nota para solucionarlo sin demora por el bien del barrio. Muchas gracias. Ruego oral relativo al mantenimiento del barrio de la Gaiteira. Ruego al Gobierno municipal realice las labores de mantenimiento o sustitución de 2 elementos, un volardo y una señal que se han caído en la esquina de la calle La Merced con Pintor Seijo Rubio. Ambos suponen un riesgo para peatones y vehículos. Mientras no se realicen estas obras, se señalice de forma adecuada para evitar estos incidentes. Ruego oral relativo al barrio del Castrillón. Ruego que el Gobierno municipal dé las órdenes oportunas para que se poden las ramas que están secas en la plaza de Pablo Iglesias. Muchas gracias. Ruego oral relativo a las escaleras del Mercado de San Agustín. El Grupo Municipal del Partido Popular ruega a la alcaldesa solicite a los correspondientes servicios municipales la reparación de manera inmediata y urgente de las escaleras mecánicas que unen la calle Pío XII y Plaza, que se encuentran averiadas reiteradamente. Ben, pois rematan aquí os rogos. Moitísimas grazas a todos os concelleiros e concelleiras. Que teñan boa tarde. Remata o pleno.